Bos días a todos e a todas. Comezamos o pleno ordinario de maio. Temos como primeiro punto na orde do día a aprobación se procede ás actas de sesións anteriores. Antes interveu un momento a secretaria. Hai un erro, supoño que vos daríades conta en dúas das actas que está o nome da concelleira Vanessa Fontán Rico en lugar de Eleuterio Martínez Rei, que xa se corrixira de oficio. Non habendo máis, non sei se alguén ten algo que intervir e se non procedemos a votación. Nada. Procedemos, polo tanto, a votación. Votos a favor? Por unanimidade, pois queda aprobadas as actas anteriores, o primeiro punto. E, polo tanto, pasamos ao segundo, que sería a ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servizo de estacionamento no aparcadoiro municipal da Praia Magdalena. Informa, secretaria. A Comisión Informativa Especial de Contas, en sesión ordinaria, celebrado o día 23 de maio de 2025, no punto da orde do día referente á ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servicio de estacionamento no aparcadoiro municipal da Praia da Magdalena, ditaminou favorablemente con 3 votos a favor dos representantes do Partido Popular, 2 abstencións dos representantes do PSDG-PSOE e 1 voto en contra do representante do BNG, o ditame que se transcribe literalmente. Vista a memoria económica elaborada pola empresa Into Consulting sobre o establecemento do prezo público pola prestación do servizo de estacionamento no aparcadoiro municipal da Praia da Magdalena, de data 20 de maio de 2025, na que se argumenta a necesidade de establecer e ordenar un prezo público para a prestación do dito servizo, visto que con data 20 de maio incouse pola Alcaldía o procedimento para o establecemento e ordenación de prezos públicos, con mesma data emitiuse informe xurídico comprobándose a viabilidade e legalidade do proxecto proposto de acordo coa normativa que resulta de aplicación, así como coas regras internas que no seu caso teña aprobadas a entidade nos seus regulamentos orgánicos, así como informe de intervención no que se avaliou o impacto económico financiero da proposta do servizo, así como o cumprimento da normativa aplicable e, en particular, os principios de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financeira. E, polo que propoño o Pleno da Corporación, órgano competente, de conformidade co previsto no artigo 22.2q da Lei 785, de 2 de abril, reguladora das bases de réxime fiscal, adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o acordo regulador para o establecemento e ordenación do prezo público pola prestación do servizo de estacionamento no aparcadoiro municipal da Praia da Magdalena. Segundo, expoñer o público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios da sede electrónica municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar dende o día seguinte da publicación do devandito anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e efectos informativos. Ben, este foi xa tratado na comisión para establecer o prezo público do aparcadoiro do pago das obras do pós da Deputación do 2022. Está, como falamos, pois un precio máximo o día de 5 euros, un custe de 1,20 € a hora ata acadar como máximo, evidentemente, os 5 euros. E a primeira hora, se está unha hora no aparcadoiro, é totalmente gratuita para favorecer o establecemento na zona para calquer tipo de recado, vida social, hostelería, etcétera, pois que poidan seguir indo ali a facer os recados e comercios que teñan que facelo. Se está máis dunha hora, evidentemente, pois ten xa o custo ata acadar o máximo de 5 euros e é gratuito, evidentemente, para residentes. Pois, como falamos na comisión, non sei se alguén ten algo que intervir. Señor Ladra. Buenos días. Desde el Partido Socialista, pues nos vamos a oponer a este reglamento de precio público, porque este proyecto ya viene siendo de nuestro gobierno, del gobierno anterior. Un proyecto que vemos muy necesario para esa zona, para poder mantener de manera correcta pues todo lo que tenga que ver con la playa, Pinar, inmediaciones y toda la zona costera de Cabanas, que al final de año pues son muchos miles de euros los que hay que invertir en esa zona, ¿no? Nosotros el reglamento lo vemos bien, aunque es bastante escueto y para nosotros tiene bastantes carencias, ¿no? No vamos a votar en contra de él porque, bueno, consideramos de que sí se puede poner en marcha y irlo mejorando poco a poco, pero sí que echamos en falta pues algún tipo de bonificación o estudiar algún tipo de bonificación para si se consume en locales de hostelería o en negocios, aunque eches más tiempo, pues algún tipo de bonificación gratuita por si consumes X euros en la zona, pues que salga pues más económico el parking, ¿no? Es decir, es algo a estudiar. Nosotros no lo pudimos comentar en la comisión porque
no tuvimos acceso a la documentación, por lo cual no sabíamos de lo que podíamos estar hablando. Pero una vez vista la documentación, sí, en nuestras ideas de reglamento para el precio público del parking, sí estaba pensado un poquito, pues si vienes y consumes, bueno, pues el parking te puede salir un poquito más económico, ¿vale? Lo que hay que evitar es que la gente venga y no consuma nada en nuestro municipio y se vayan como de balde y nos dejen solamente las pérdidas, como quien dice, ¿no? Está bien que venga la gente, pero bueno, algo hay que dejar aquí. Por el resto, nada, lo vemos bien, 5 euros máximo al día, creemos que no es un precio para nada descabellado, lo vemos bien, es decir, nosotros también teníamos pensado pues, un precio similar, con una hora gratuita, así que bueno, por esa parte lo vemos bien, pero a estudiar pues, ese tipo de bonificaciones para el consumo y así también favorecer pues, que la gente que venga pues, que también invierta pues, en comercios y negocios de la zona. Señor Varela. Moitas grazas, bo día a todas e todos. Penso que todas aquí somos conscientes dos problemas de aparcadoiro, non, que se dan cada verán no entorno da Praia da Madalena. Persoas de fora do municipio ocupan prazas reservadas para residentes que deberían de estar disponibles para a veciñanza. E tamén é unha realidade que Cabana soporta uns custos moi elevados pola masificación estival. Falo de lixo, de limpeza, de seguridade, servizos saturados e, ademais, sen ningún tipo de compensación por parte da Xunta de Galiza, por certo. E nese contexto recoñecemos que a idea dun aparcadoiro regulado para a non veciñanza ten todo o sentido do mundo. Así o manifestamos no seu momento, así apoiamos, pero unha cousa é a idea e outra cousa moi diferente é a súa execución, non? E o que hoxe nos trae aquí, para non variar, pensamos que non hai por onde collelo, non? En termos moi simples, o estudo económico no que basean esta ordenanza, e con todos os respetos para quen o redactou, parece un informe feito ad hoc, non? Feito para xustificar unha decisión política que xa estaba tomada, máis que para analizar obxectivamente a viabilidade da medida de implantación deste aparcadoiro. Os cálculos dese informe, xa dixemos na comisión, presentan unhas porcentaxes de ocupación bastante discutibles, con gastos estranos, cuxa inclusión non se explica, e cuns ingresos que semellan artificialmente conservadores, probablemente tamén co obxectivo de evitar que o resultado dea un superávit moi chamativo. É dicir, manipúlase unha previsión para encaixar un resultado que xa estaba pensado no canto de tentar facer unha previsión realista. Pero non só isto, o informe é un informe necesariamente incompleto, porque nada di, nin nada contempla sobre os efectos secundarios que a implantación dun sistema de pago vai ter no entorno, non? Que vai pasar coas rúas e camiños do entorno do areal, donde non hai agora mesmo regulación algunha. A xente, pois, ainda que se pague pouco, vai intentar non pagar. Implantar un sistema de pago sen ter previsto cales son as consecuencias pode acabar, e así o pensamos que vai pasar, trasladando o problema a outros espazos, saturando pois zonas que agora mesmo son residenciais que non teñen esos problemas e complicando aínda máis a mobilidade, a convivencia e, hai que dicilo tamén, a atención a situacións de emerxencia que se poden dar no entorno, que xa de por sí son complicadas de atender. Se non se analiza o impacto global da medida, o que se está a facer aí é un urbanismo ao chou, unha xestión a salto de mata. E se non se garante o dereito das persoas residentes da zona a aparcar, e polo que vimos no informe de Secretaría, ni sequera queda clara que a gratuidade que se propón para a veciñanza sexa algo legal, esta proposta non ten sentido algún. Ao final, ni resolvemos o problema e xa que non nos beneficiamos, nin quen vive aquí todo o ano, pois, ainda por riba, ben empeorada a súa situación. En todo caso, se os datos dese informe son certos e a ocupación vai ser tan baixa, entón quizáis o que non ten sentido é a obra. Se co informe que vostedes os achegan non se demostra nin a viabilidade económica da proposta, nin se analiza que non teña efectos perniciosos sobre a contorna ou que non empeora as condicións da aparcadoiro para a veciñanza, o mellor é deixar o espazo como estaba, sinceramente. Como aparcadoiro libre, sen ordenación, pero tamén sen custes innecesarios para o Concello. Nos, desde o BNG, non cremos nun modelo de pago
cando non se justifica a súa necesidade, cando non se analizan os seus efectos secundarios e non se garante o beneficio para a veciñanza de Cabanas. E creemos que para resolver o problema do aparcadoiro é máis importante comezar por garantir o cumprimento das normas, plantexarse comprar ou alugar unha grúa, ainda que sexa mancomunada, para evitar o estacionamento irregular nas zonas de residentes, garantir os problemas que se dan tamén cando hai obstruccións, non? Cando non pode pasar un vehículo de emerxencias porque hai outro vehículo mal aparcado. Podemos tamén incrementar as sancións a quen aparca mal, porque agora hai moita xente, como xa comentaba na comisión, que prefire pagar unha sanción polo baixo custe que ten que andar dando voltas para aparcar nun día que ven de ocio a Cabanas. Podemos tamén pelexar por uns servicios públicos, podemos recuperar tamén esa proposta dunha línea de transporte circular que empezamos a traballar a finais da legislatura, que vostedes deixaron aparcada nun caixón, como outras tantas cousas. E así poderíamos empezar a avanzar cara a un modelo máis racional da mobilidade. E por todo isto que estuven explicando, o noso voto, o voto do BNG, vai ser en contra. Non por capricho, nin tampouco por non querer, sino por responsabilidade, porque en Cabanas non pode seguir improvisando políticas públicas sen estudo, sen planificación e sen pensar na veciñanza. Señor Pérez Sardiña. Bos días a todos e a todas. Ben, como xa adiantamos na comisión e na que non podemos quedar a votación por motivos laborais, porque neste concello a puntualidade astronómica pois compróbase que nada máis cando empeza o pleno, 7 minutos despois de cando somos convocados, como tamén pasou ese día coa comisión, pois non podíamos exercer o noso dereito ao voto pero en calquera caso sí que lles explicamos, os concelleiros que estaban nesa comisión, cal era a nosa visión sobre esta proposta. Unha visión que, como en todo o que pasa neste concello, pasa por analizar que o que fan ou como trilean coa información dentro dos gobernos locais, do goberno local neste caso, que está aí que é do Partido Popular, como se oculta a información incluso nos propios expedientes para establecer unha ordenanza de prezo público que depende directamente, ademais, tal e como podemos comprobar na documentación a que podemos acceder con posterioridade despois de solicitala, por escrito con anterioridade, que, bueno, pois hai unha autorización de costas, efectivamente, pero costas ten a última palabra sobre este prezo público. Non vimos en todos os expedientes que podemos consultar ningún bustebo de costas a esta ordenanza de imposición dun prezo público e, polo tanto, descoñecemos se isto é viable tal como está así ou non, porque costas a que ten que sancionar se o prezo público é viable, non é recadatorio, ou se ese prezo público podese aplicar así tal e como está. Primeiro, debe estar, polo menos, por xerarquía. Eu, ata agora, entendía que nos concellos, pois, entendo, quero que se aplique, que nos concellos haxa unhas normas básicas que compramos todos, ainda que neste concello é bastante complicado que se cumpran determinadas normas. E atopámonos con que en todo expediente non fai mención a esa imposición de condicións da Dirección Xeral de Costas porque este aparcadoiro está en dominio público marítimo terrestre. E así o establece Costas, é dicir, además digo moi claro que non pode ser unha ordenanza recadatoria. 150.000 euros para vostedes non é unha ordenanza recadatoria? Bueno, que me estiño escoitando, 150.000 euros para nós sí que é unha ordenanza recadatoria. Primeiro punto. Segundo cuestión. Importante. Bastante importante. Vostedes, cando vemos un expediente, non aparecen as cousas nel e todo iso, as pedimos, vostedes son conscientes de que pode ser motivo de nulidade de todo expediente simplemente porque falten documentos esenciais? E que non aparecen nin no texto do estudo económico, o que acabo de dicir. Non ao de que sexa recadatorio de SSL, pero sí que o que se está facendo está en dominio público marítimo terrestre.
non aparece ningunha referencia a esa imposición de condicións de costas en ningún sitio e por escrito, ni sequera na memoria de alcaldía, é dicir, por alcalde costas non existe. Que a mí é que me sorprende, e que tampouco existe o dominio público marítimo terrestre, que non é municipal. Estamos nos impoñendo unha taxa sobre uns terreos que non nos temos en propiedade. Por lo tanto, polo menos haberá que facer mención a quen supostamente autoriza con unhas condicións que non sabemos se se cumpren ou non, e imos aprobar un documento neste pleno sen coñecer se cumprimos esas condicións. Porque non hai ningún informe que non lo diga. Tería que haber un informe urbanístico a maiores, aparte do tema da execución, que foi todo iso, pero aquí estamos aplicando algo máis, estamos indo máis adiante. Entón, gustaríanos que estuvese a documentación como ten que estar. Os concelleiros temos dereito ao estudo desa documentación co tempo suficiente. Na comisión non había esa información. No pleno haina. Eu soliciteina por escrito. Eu accedín a unha parte e vexo que hai dúbidas xurídicas, efectivamente, fundadas. Non entendemos por que se nos ten que ocultar esa información fundamental para entender o expediente no seu conxunto. É dicir, non hai referencia e análise da legislación sectorial de aplicación nin das condicións de costas no expediente. Porque estamos actuando en dominio público marítimo terrestre. Non sabemos cales son as súas limitacións, non sabemos cal é a súa duración, os usos permitidos, superficie autorizada, contraprestacións, etc. É dicir, bueno, hai unha obra aí, e supostamente é iso, pero non temos claro se se cumpre ou non, porque non temos tampouco un informe do técnico do área de urbanismo que non lo explique. E se iso que está aplicando se corresponde co que iban a facer. Non temos nada diso. Entón, vostedes poñen un prezo público ali na Madalena, como se aparcan dentro do Pinar. É dicir, ao final, esa ordenanza vale tanto para aparcar no Pinar como para aparcar por fora. Cobren vostedes despois, porque iso intento poñer o persoal. Se non pertencen esta ordenanza que estamos aplicando, se non pertencen os terreos ao patrimonio municipal, podemos decir, se non nos pasamos, se facemos unha cousa que non debemos, pode ser nulo de pleno dereito, como xa lles comentei, non? A maiores, xa a nivel xurídico, que podemos ver o informe xurídico aquí tamén, xa vimos na comisión, non fixemos máis mención porque, evidentemente, se empezamos por arriba xa falla, abaixo xa non sabemos como é. O informe xurídico abre un debate sobre a inserción de pagamento para persoas empadroadas, que di claramente que é ilegal o que están poñendo nese prezo público. Eu creo que vostedes o que se dedican ao hotelerismo, entonces vamos a ver, vamos poñer isto ilegal, a ver se alguén non lo recorre, a ver se alguén nos di algo na comisión, no pleno, pues vamos a ver se alguén non lo bloquea e se temos a quen botarlle a culpa. Miren, fan o que queiran, eu sinceramente vou votar en contra, si que isto vai sair para adiante, porque xa anunciou o PSOE, pero con esta situación de ilegalidade manifesta dun artigo, eu non sei, poidose ler tamén o informe de Secretaría, porque era importante ler o tema legal. Era importante ler o tema legal. O informe de Secretaría di literalmente que é ilegal, ao contrario, ao principio de igualdade, a non imposición do prezo público aos veciños e veciñas de Cabanas. Os veciños e veciñas de Cabanas teñen que pagar exactamente igual que a todos os demais que veñan para aí. A non ser que se poña un texto diferente, pero que non é o caso. É dicir, o texto tal e como está literalmente é ilegal. Pero, bueno, aquí acordos ilegais xa sabemos que con informes en contra tamén xa sabemos que van para adiante e sin ningún tipo de problema. Hasta que chega o xulgado e lle lo bota abaixo. Memoria económica. Xustificación económica. Claro, faltanos o titular do chan, como se presta o servizo, no expediente, refírome, despois eu teño coñecemento porque pedín unha información complementaria. Pero a compatibilidade da actividade co plan de ordenación do litoral está dirimida. Eu ainda non lo ven iso, en ningún lado. Plan de ordenación do litoral. Cumpre o plan de ordenación do litoral? Que é da Xunta de Galicia, un documento público urbanístico. Está avaliado todo iso? Non sei. Existencia de outros modelos menos restrictivos?
hai unha ponderación no estudo económico de outros modelos menos restrictivos de uso do dominio público marítimo terrestre para a regulación temporal do tráfico, rotación, por exemplo, gratuita ou reserva de espazos. Hai algo estudado noutra vía? Eu non vi nada. Sempre hai que buscar alternativas. Entón, non habéndoas, pois, sinceramente, non sei, dedícanse a facer cousas apurados, pero despois a súa viabilidade é cuestionable, non? E tamén preguntei por que era prezo público e non tasa, porque de feito é unha das limitacións que nos establece Costas. Eu sen sabelo, non sabía, pero despois cando vin o documento de Costas de limitacións, de condicións, de condicionantes, un deles é precisamente prezo público ou tasa. Non, Costas fala de tasa. Costas fala de tasa. Que quere dicir tasa? Que os gastos e os ingresos teñen que ser exactamente iguais. Entón, non o sei. Prezo público é para unha prestación, é dicir, que tivese outras alternativas privadas. Eu non vexo outra alternativa privada en dominio público marítimo terrestre para aparcar. É como se o fixéramos un prezo público tamén para os viais municipais e para as rúas municipais, non? En principio, as tasas o habitual é con a tasa de aparcamento se aplica unha tasa, non un prezo público. Iso é habitual. Estamos actuando en terreo público, neste caso de titularidade de Costas, pois non sei, non entendo como pode ser un prezo público. Eu preguntei xurídicamente, evidentemente, pero tampouco teño que disculpar que tiña deberes inexcusables neste caso. Noutro sitio, non podía faltar, evidentemente. Eran probas establecidas desde fai máis de 3 meses. Evidentemente non vou andar xogando con esas cousas porque se acordou convocar unha comisión para aprobar algo a que está nestas condicións, non? Pero aquí no pleno sí que teño que dicir. Estimación de afluencia de público. Fíxense vostedes que a min que me sorprendeume cando leo o estudo económico que ven resultando que establecen que 525 prazas de aparcamento en 13.500 metros cadrados, unha con 3 hectáreas, non? 525 plazas de aparcamento. Iso que é un aparcamento a granel? A granel? Que regulación de tráfico é esta? Isto non é unha regulación de tráfico. Isto é un sálvese quen poida. Vostedes son conscientes de que con todas as limitacións que pode haber nesa zona, que as hai, que non se teñen en conta no estudo económico, resulta que, no mellor dos casos, poderíanse aparcar 300 vehículos. Porque unha, ten que haber sitio para pasar. Non uns coches da cábalo dos outros. Dúas, aí hai árbores que as van cortar, ou están cortando xa. Eu, sinceramente, hai zonas que son inhábiles para o aparcamento. Ou seja, un 13.500 metros cadrados e resulta que os coches van aparcar da Cabalo dos Pinos. Van facer así, non? Van poñer así en vertical. É tamén outra alternativa de aparcamento moi innovadora neste concello, non? Moi innovadora. Porque, a ver, o que nos están dicindo aquí é unha barbaridade. Onde está aquí a protección do entorno? Onde está a protección do entorno? Neste estudo económico, eu xa non vou máis alá. Xa non sei se, bueno, xa o de Costas vamos deixar que é unha cousa que sacou agora a Sardiña que é moi importante. Pero o de aparcar 525 coches realmente vanos poñer así vertical. Que chucen contra o pino e que agachen para arriba e que se poñan así. E así collen os 125 coches, ou os 525 coches. Como non van coller? Iso veo calquera, Vamos, é que son uns visionarios, non. Son máis que visionarios, ven máis alá. Van poñer unha especie de cousa para que os coches non fastidien as defensas e van a facer así, non? É que, a ver, é que é absurdo, de verdade.
E que non se rían, porque a realidade é que é. Vostedes prevén e planifican un aparcamento nunha zona que non ten as condicións para tal. Se sean os anteriores, se señan vostedes, dame igual. Estamos todos contentísimos e encantadísimos de conocernos. Pero estes son os absurdos deste Concello, E para nós, evidentemente, isto non é justificable. Nos imos votar en contra, nin imos pedir que quede sobre a mesa. Miren, estámpense, que nos dá igual. Nin eso políticamente podemos facer. Porque isto é, vamos, unha vergonza. É unha vergonza que nos veñan a tomar o pelo así, desta maneira, o pleno. Informe xurídico en contra, falta o informe de condicións de costas, non sabemos o plan de ordenación de litoral, informe xurídico. Bueno, que máis queren? Que 525 prazas cando hai pinos e non hai sitio para facer viais, porque aí hai que facer viais, hai que facer moitas cousas. Se queren meter, non 525, 300. Mira o que te estou dicindo. Non hai ese sitio. E, sinceramente, iso xa invalida o propio estudo económico. E os gastos que están previstos o que nos levan é a un déficit. Unha previsión que pode ser incluso deficitaria. Porque se non se cumpren estas previsións que están optimistas, evidentemente, o Concello imos ter que pagar en vez de ingresar, que é o que pretenden vostedes. Ese é o problema. Que a ordenanza que, bueno, que non se cobra a primeira hora, que a segunda, que non sei que é unha medida de fomento do comercio. Pero vamos a ver, que comercios hai na banda da lada da vía do tren? A ver, que comercios hai? Hai os pinos que van ir, bueno, hai os pinos e despois hai estas cousas que poñen ali pola beira do paseo. O resto nada, ou seja, para comprar un xeado e marchar. Vostedes saben o problema que xera iso, de entrada e saída de vehículos. Esa praia ten un grave problema de tráfico. E xa non é aí concordamos co BNG, efectivamente, a nosa análise, bueno, se os veciños non van aí, bueno, os veciños van ir aí supostamente, e bueno, é que non queden atascados. Pero se van aí os veciños, ocupan os veciños máis de 500 prazas, ou 300, ou as 300 esas que poden ser en realidade, é dicir, 150 xa poden aparcar os veciños, que nos quedan outras 150, entón, ao final, iso é unha ruína económica. Vostedes queren aprobar unha ruína económica? Adiante, fágano. Encantados de que o fagan. Pero non queden que... Nós non vamos quedar sen dicírllelo, E tamén lle vamos votar en contra, evidentemente, porque non podemos permitir que en Cabanas se gaste ou se pague por un aparcamento. E que os veciños da volta, que tamén están moi enfadados, tamén teñen que pagar. Veciños de Limodre, veciños de Fene, veciños de Pontedeume, veciños da Capela, veciños das Pontes, é dicir, que tamén están moi enfadados porque sempre vamos a ver, é porque nós temos que pagar, e non van pagar os veciños de Cabanas. Con toda a lógica, porque teñen además un informe xurídico que os apoia, que poden reclamar e poden dicir, mire, a mí non me dá gana de pagar, este Concello está fora da lei. Como se é. Bótenlle todo abaixo. Pénseno. Moitas gracias, señor Sardiña. Vou comenzar por vostede, xa que foi o último. Comezando pola impuntualidade, debo apuntarlle que se este pleno comeza normalmente 4 ou 5 minutos tarde porque temos que facer a publicación en redes sociais da emisión en directo do pleno. E, polo tanto, lévame un par de minutiños facelo. O único tempo que me leva a facelo é baixar nada máis. Ese é o motivo. Non é porque eu estea arriba de brazos cruzados, nin moito menos. De acordo? En tanto a capacidade de vehículos, mire, eu celebro que vostede, según veña, pois, gustalle máis os informes ou os documentos según para qué, evidentemente. Aquí hai un documento, neste caso dunha empresa que traballa para o Concello, traballou, neste caso, facendo pregos, documentos de licitacións, etc. Traballa nesta legislatura, traballou na anterior legislatura, traballou na anterior máis, se non lembro mal, é dicir, unha empresa que leva moitos anos traballando no Concello de Cabanas. E fai un documento conforme pois a capacidade da zona do aparcadoiro para estes vehículos é de tanto.
E o fai unha xente que é entendedora da materia. Eu non teño nada que decir. Eu non sei se foron ali co lápiz, se dibuixaron as plazas no chan, se poñen os coches un en riba de outro, se os pon, como vostede di, en vertical aparcando os coches un diante do outro, non o sei. Pero sei que o estudo ese é o estudo dos técnicos aos que se lles encarga este documento. E di eso. E eu, polo tanto, acepto o documento porque entendo que son os que saben da materia e para eso son contratados e para eso son os que teñen este encargo. E se eles din eso, pois eu o acepto e xa está. Respecto á demarcación de costas, o principal e evidente requisito que solicita é que o obtido neste aparcadoiro, a recaudación obtida neste aparcadoiro, sexa investida novamente no mantemento da zona. Iso é o que a demarcación de costas lle interesa, lle preocupa e quere. E, polo tanto, se por poñer un exemplo, recaudamos 100 e gastamos 100 na zona, xa estamos gastando, evidentemente, todo o recaudado no mantemento da zona. E se recaudamos 120 e gastamos 120 na zona, estamos gastando o recaudado na zona. E se recaudamos 90 e os investimos na zona, tamén. De tal forma que gastando todo o que recaudamos no mantemento deste área, dos seus arredores, mobiliario urbano, etc., con eso estamos cumplindo o que a demarcación de costas, pois neste caso o requisito que nos está poñendo. Pero non nos pon un límite nin para arriba nin para baixo, únicamente nos pide que enviemos que lle notifiquemos que gastamos os cartos obtidos neste aparcadoiro na zona. É o principal, é o que realmente eles lles interesan, o requisito que puxeron, eu creo que ademais o puxeron xa dende o principio cando se concebiu a obra dende o primeiro momento, o reiteraron agora, é o que lles preocupa. Evidentemente, se tiveran algo máis que decir, xa o dicían. E por último, para finalizar con vostede, o expediente non está incompleto. O expediente ten o que ten que traer para traelo aquí. Porque senón, vostede, que tanto leu todos estes informes, pois tamén o vería notificado por algún sitio. E non aparece que falten documentos de costas, non aparece que falten documentos de urbanismo. Senón, o expediente xa estaría incompleto e habería alguén que o puxese de manifesto neste informe como puxo de manifesto outras cousas. E non o pon porque o expediente non é necesario os seus documentos. Entón, non é necesario. E por contestarlle ao señor Varela, que fala vostede de improvisación de política pública, oiga, que xa non sei que lle dicirle. Esta obra é certo que a executamos nós, pero tamén é certo que partiu da anterior legislatura. E nós principalmente non nos agochamos, estamos completamente de acordo nesta obra e parecenos unha magnífica idea. Vostede que estaba como concelleiro de Urbanismo e de Medio Ambiente na anterior legislatura, entendo que foi partícipe de realizar esta obra. E, polo tanto, calquera improvisación da que nos poida acusar a nós, a comenzou a facer vostede cando empezou por definir esta actuación. Cando se solicita unha obra, neste caso polo POS da Deputación da Coruña, do ano 2022, con esta obra, entendo que antes de destinar ou solicitar unha subvención para realizar esta obra, vostede facería todos estes cálculos, informes, números, pensamentos que a día de hoxe está poñendo en riba da mesa, porque senón é que o que non traballou foi vostede en 2022. Porque nós o único que estamos é executando unha obra. Repito, porque a nós tamén nos parece ben, como ao anterior goberno. É unha obra que naceu do anterior goberno, levas nesta legislatura, pero a nós nos parece ben. E nos gusta a obra. Está ben. Pero todas estas cousas das que vostede adolece o informe, por que non as fixo vostede xa antes? Non pensou vostede nas rúas da Avenida dos Llanos, da Rúa de Santa Marta, nas urbanizacións que temos por ali? Porque agora veselle moi preocupado, pero cando diseñou a obra non. Ese é o problema. Evidentemente, nesas rúas tampouco impera, vamos a decir, o sálvese quen poida. Esas rúas teñen pintados
de liñas amarelas, de liñas blancas, está delimitado onde se pode aparcar, onde non se pode aparcar. E, lóxicamente, persoas incívicas que non respetan a legalidade, neste caso do tráfico urbano, e que aparcan en calquera lado, pois desgraciadamente as temos por aí, as temos tamén aquí e as sufrimos en verán. Pero cando é así, a Policía Local actúa. E cando a Policía Local actúa, pon as multas que ten que poñer aos vehículos que están mal estacionados. Se o vehículo está mal estacionado, recibe unha multa. E se está ben estacionado, non recibe, evidentemente, ningunha multa. E iso leva sendo así moitos anos nestas rúas e seguirá sendo así. E eu non dubido de que a lo mellor veña alguén á praia dende puntos diversos e teña que, ou queira, ou pretenda primeiro realizar o estacionamento do seu vehículo na algunha rúa por ali intentando, pois, evitar o aparcadoiro de pago. Pode ser. E se aparca o vehículo ben, non vai haber problema. E se aparca o vehículo mal, vai ter unha sanción por parte do corpo da Policía Local, como non podería ser de outra maneira. Iso ven ocorrendo así durante os últimos anos, e vai seguir sendo, pero que ninguén pense que por aparcar por ali vai se librar do aparcadoiro e que pode aparcar encima da liña amarela sen ningún tipo de consecuencia, porque non é certo. E o sabemos, quero dicir. É coñecido que neste caso a Policía Local actúa e as sancións que se poñen aquí en verano as coñecemos todos, co cal non temos que facer máis reseña deste punto. Tamén falaba vostede da grúa mancomunada. Esa foi unha cuestión que, bueno, eu non sei se vostedes a lo mellor tamén a miraron no seu momento, nós tamén no seu momento tamén a miramos. A cuestión que temos que falar é que evidentemente non é tan sinxelo. Primeiro, se fora tan sinxelo xa estaba feito, evidentemente. Non é tan sinxelo porque os vehículos hai que leválos a algún punto. Un punto que ten que cumplir cunhas características. Normalmente un terreo pechado, na cal mentre os vehículos están dentro é o Concello de Cabanas o responsable dos mesmos, ten que haber un servicio de recollida de vehículos, e logo, evidentemente, no Concello de Cabanas agora mesmo non dispoñemos dese terreo ou desa infraestructura para facelo. Poderíamos, como vostede ben di, mancomunar non só a grúa, senón tamén o depósito de vehículos, e levar os vehículos a un depósito con outros concellos. E vostede, por exemplo, faga o cálculo do que suporía ter unha grúa mancomunada con distintos concellos, aquí de arredor, por exemplo, o máis potente por as razóns de peso que ten, evidentemente, sería o Concello de Ferrol. Vostede imagino que sería ter que levar un vehículo a depositalo a Ferrol e volta por outro. É dicir, a grúa é avisada 20 minutos que ven para aquí, 20 minutos no que recolle o vehículo, o ata a grúa, o leva, e outros 20 minutos para ir a depositar o vehículo, neste caso, pois podría ser ao Concello de Ferrol. Estamos falando de retirar un vehículo por hora, co cal, ao longo da tarde, retiramos un total de 4. Os números aí, pois non dan. Pero eu, evidentemente, tamén intereseime polo servizo da grúa municipal, e por agora está así por estas causas que lle digo. Eu non estou en contra de ter unha grúa. Só digo que, evidentemente, hai que pensar ben como facelo, porque nestes momentos e pola vía da grúa mancomunada vexo certas dúbidas da realización do mesmo. En resposta ao señor Ladra, eu tamén estou de acordo en seguir aumentando e mellorando este servizo. De feito, xa o dixen na comisión. Eu penso que este é un servizo que pode sair pa diante de moitas máis maneiras. Pode crecer de diversas maneiras, ben sexa con bonos para o comercio, ben sexa pois podendo sabendo a taxa de ocupación ou o número de plazas que quedan libres, podendo intentar comprar ou reservar a plaza dende fora antes de vir para aquí. Bueno, ten moitas saídas posibles. É certo que é traballo, neste caso, do Concello de tal, leválo para diante e continuar mellorando. Penso tamén que o máis importante é, como todo, comenzar, porque unha vez se comence, vaise ver como vai, vanse saber un pouquiño os datos reais pois, da afluencia de público,
como todo, unha vez que unha cousa está funcionando, pois sempre ves algunha carencia, porque a lo mellor no principio nunca se pensou, ou por outro lado ves algunha cousa que pensabas que non ia funcionar e que resulta que todo o mundo pois lle gusta ou está encantado. Eu creo que o importante é que comece a funcionar, que o faga xa, que aprendamos deste primeiro ano e que continuemos mellorando no segundo anos e sucesivos anos. Segunda quenda, señor Varela. Fala vostede de condutas incívicas nos vehículos. Pode mirar para o seu goberno. Podemos falar de vehículos, incluso municipais, mal aparcados diante de locais comerciais. Podemos falar de condutas incívicas, xa denunciamos neste pleno, en proximidades con vehículos, en proximidades de locais vinculados a membros do seu goberno. Pero mire, unha cousa. Vostede non entendeu nada da nosa intervención inicial, porque o que dixemos nesa intervención inicial é que nós, recoñecendo que a idea dun aparcadoiro regulado para a non veciñanza pode ter sentido, e como xa dixen, así o manifestamos no seu momento, así o apoiamos no seu momento e así o valoramos no seu momento, unha cousa é a idea, unha cousa é a obra e outra cousa é a execución que é súa, única. Agora mesmo, o responsable único é vostede. Unha cousa é a obra do aparcadoiro e outra cousa é a normativa que ten que regular ese aparcadoiro. E aí non lle bote culpas aos demais, non bote culpas para o pasado, mírese a vostede, porque é vostede o único responsable, e digo único porque o resto do seu goberno está para levantar o brazo nos plenos, é vostede o único responsable desa ordenanza, da que hoxe estamos discutindo neste pleno. E pode tapar a súa intervención cunha verborrea aquí de 20 minutos, xa lle digo, cando non ten argumentos, vostede dedícase a falar por falar como a parvada que acaba de decir da grúa. Hai un POS. O POS permite mercar vehículos para a seguridade cidadá. Pode mercar unha grúa co POS. Pode usar unha parcela municipal, a decentala e usala como almacén de vehículos. Pode estudar ese custo de servicios. Non me corresponde a min, corresponde a vostede. Use esta empresa tan maravillosa que fai uns informes ad hoc tan maravillosos, pues úsea para iso, para facer os cálculos, faga números, a ver se compensa ou non compensa ter a grúa. Non diga parvadas como de Ferrol, 20 minutos para arriba, para baixo, que está contando aquí? Que está contando aquí? Entón, repítolle, a execución da ordenanza que regula ese aparcadoiro é súa, única responsabilidade súa, e polo tanto, aquí creo que se lle deron argumentos pola nosa parte, tamén pola parte do portavoz de Somos Cabanas, bastante potentes para facer reconsiderar esta ordenanza. E creo que o noso voto en contra e o voto en contra de Somos Cabanas é unha mostra importante con datos e fundada de que esta ordenanza non pode aprobarse. Señor Pérez Sardiña. Ben, sí, estou de acordo co que está comentando o portavoz do BNG, evidentemente. Pero digo máis, señor alcalde, deixe de tomarnos o pelo porque ven aquí tomarnos o pelo todas as horas. Di, es que llego tarde porque tengo que publicar el pleno nas redes sociales. Mire, chegou tarde a comisión e a comisión non hai que publicar en ningún lado. Entendio. Agora, a comisión foi a semana pasada, pois tardou aínda máis que hoxe. Eu non sei o que están facendo, terá moito traballo, non entendo. Pero vostedes, alá vostedes, a súa puntualidade astronómica é igual de cando chegan aos órganos colexiados. Esa é a puntualidade astronómica do seu goberno. Vale? Repetida unha e mil veces en todo o demais. E dá igual o que diga, porque xa sabemos o que di. Unha cousa por outra, empeza a trilear e que es que tenemos que publicar non sei que. Mire, déjese de cuentos. A semana pasada unha comisión non hai que publicar en ningún lado e vostede tamén chegou tarde mesmo. E outras comisións chega tarde igual, e os plenos chega tarde igual, e xa está. Iso é unha falta de programación en canto ao seu tempo. Pero bueno, é unha cuestión súa que nos afecta aos demais. Que é o que lle quería decir e que quede claro. Xa contamos con iso. Ten que decir. Eu non lle escoitei nada, decir, na súa intervención foi oca. Pasou por riba de todo o que lle dixe.
Con decirme que os coches poden aparcarse tamén en vertical, que foi o que acabou dicindo no fondo, porque como lo dicen los técnicos, pues vamos a aparcar os coches en vertical. Es un experimento estupendo. Iso é o que acaba de decir. O resumo da súa intervención é ese. E a min que me conta? Decir, os técnicos diñen que se tira ao río, e vostede vai e tiras ao río, claro. Para que nos entenda todo o mundo. Que é o que lle acabo de explicar antes. E vostede, claro, retorce e di, no, é que como vostede non é un técnico, entón vostede non ten sentido da razón, nin está dicindo cousas razoables. Claro que estou dicindo cousas razoables, porque eu antes de decir o que lle estou dicindo, fixen as contas, señor alcalde. Fixen as contas. En 300 coches, claro, 300 coches. A ver, que quere? Dicir, é que non lle quedan 24 metros cadrados a cada coche, segundo a súa proposta. Non lle quedan 24 metros. O mínimo para un coche son 25 metros, e xa lle dixo, e así teñen que estar uns da cabala dos outros. E sen pinos, nin árbores. Pero vamos a ver. Vostede que pensa? Que eu non me leo as cousas e non sei? Acábame de recriminar que leo. Jová, claro, Sardiña lee. Ostras, que descubrimiento. Cantas máis burradas vai ter que dicirnos aquí no pleno? Sigo. Con todo o que dixo palabras socas, absolutamente. A xente importalles que Sardiña lea? No. A xente que lle importa? É deficitario ou non é deficitario? Estou explicando que sí. Porque 140.000 euros, 150.000 euros, total de costes, 145.000, son 150.000 euros, onde os vai recadar? Cando xa falla a previsión do estudo económico en que quere que 525 plazas e non se cumpre o mínimo de 24 metros cadrados por coche. Claro, cando Sardiña lle pide, lle di que ten que haber un informe dos servizos urbanísticos, un dos motivos é este. Como imos valorar que se cumpre os mínimos urbanísticos para aparcar coches? Por iso lle digo, el oeste, poñanos en vertical e acaban antes. Dase de conta do absurdo que están cometendo? Eu creo que non. Eu creo que non. E bueno, xa o de... É que claro, eso é que los informes ponen. Acábolle de explicar que no expediente non está o permiso de costas. Se lle digo que o permiso de costas di cousas que non sabemos se se cumpren ou non, será que esa parte non se analizou. E por que non se analizou? Porque non está no expediente. Ninguén se lle acordou que iso é dominio público marítimo terrestre, non é propiedade municipal. E iso é relevante e determinante a hora de facer todo o posterior. Non estamos actuando sobre un terreo municipal. Teremos unha concesión, que sexa, pero nin nese caso, porque nese caso hai unha autorización especial e cunhas condicións que rematan en 2027. Certo? Entón, que pensa? Que chegar aí e, ala, Gadis, firmoche un papel e xa está. Como fai vostede, claro. Ah, no, pero aquí está Costas, bueno, pero Costas lo ocultamos e ya, esto es nuestro. É que o terrorífico é que non poñen en ningún lado que os terreos señan municipais. Non lo poden poñer. Pero tampouco poñen que sexan doutro. Entón, que estamos aprobando? Sobre que terreos estamos poñendo iso? Dominio público marítimo terrestre. Aparece esa frase en algún sitio do expediente? En ningún. O sea, tantos problemas para certificar se aquí hai camiños ou deixa de habelos, e despois non somos capaces de ver se é un terreo de dominio público marítimo terrestre ou non é, e poñelo nun informe. E que é o que nos autoriza ou legitima para impoñer aí un prezo público? É que ver, é que iso é de ABC, é comprensión lectora básica. Eu a vostede non lle pido, Mire que lle digo, é que o que me parece que se omita iso, para min é dunha gravidade especialmente importante. Que parece mentira. Claro, así lle leva, que cerran os camiños en Cabanas para estudialo, fan falta 4 anos e a ver se dentro de 8, a ver se chegan alá.
como lle pasou o camiño da Prevejiza e como lle pasa a outros camiños por aí que están feitos un desastre porque nunca se acaban de facer os estudos ou se fan os estudos de revés ou como seña. 24 metros cadrados por vehículo, señor alcalde. Iso non está en ninguna normativa. Que estaba esperando? A que eu lle dixera, que é moi malo. No, dato. Dígame o contrario. É imposible. Gastos, di, que vai reinvestido na zona, non sei que. Home, ou sexa, eu se me poño a analizar isto é que de verdade, é que lle fan unha festa aquí que non sai nin vivo. Non sai vivo de min, que yo digo de verdade, dialécticamente. Resulta que os costes de adecuación e embellecimiento das instalaciones, adecuación, señor alcalde, acordas a diferencia que as obras que fixo ali no 8? Acórdase? Eu sí, O mesmo que fixo ali no 8, pero con obras, 7.891,80 euros en 1,2 hectáreas. Sabe cantos metros cadrados ten o terreo do 8? 800 metros. Sabe canto gastou ali? 6.000 euros. De verdade, estános tomando o pelo. Estános tomando o pelo. Estou poñendo datos enriba da mesa. Ou seja, 1,2 hectáreas son 7.800 euros de adecuación e embellecimiento, que debe ser cortar os pinos e facer outras cousas. Isto debe ser para a corta, seguramente. E resulta que para un terreno de 800 metros cuadrados, para adecuación, simplemente para adecuación e embellecimiento, ponerle el cartel de la publicidad del Gadis, 6.000 pavos. Falando mal e rápido. A quen está tomando pelo vostede? Non me saen as contas por metro cadrado, de ninguna das maneiras, nin urbanísticamente, nin... É que non o entendo, de verdade, isto non o entendo. Isto pon un estudo económico que vostede acaba de justificar aquí que é lo más. Eu estou poñendo en tea de xuicio, pero claramente, ademais, porque non é coherente o que fai nun lado e o que está facendo no outro. É moi fácil pillalos. Segundo, coste de mantemento anual do terreo. Custo de mantemento anual do terreo. Mantemento, o que falaba vostede do entorno. Vai dar a risa. 28.500 euros. 28.500 euros de mantemento. Miren os grandes inversións que nos traen este prezo público. Son barbarísimos. Persoal, encargado da xestión, que en principio parece ser que é de vigilancia e cobro, non? 57.600 euros, ou sea, baixe todo en persoal. Hai que pagar persoal. É moita extensión, evidentemente. Costes indirectos da xestión por parte do Concello. Costes indirectos, que isto non se sabe nin o que é, que aí apuntado bastante ben o BNG, que estes 33.000 euros, de que son? De xestión indirectos. Para que? Se non se explica en ningún lado. Xestións indirectos. Non para mantemento do entorno. Isto para quen vai, señor alcalde? Para unha empresa privada? Cando Costas lle está dicindo que a explotación ten que ser 100% pública. 100% pública. Outro condicionante que nós non sabemos se se cumple, e por iso lle digo que aquí ninguén, nin xurídicamente, nin técnicamente, nin nada nos está dicindo que estamos cumplindo os requisitos de Costas. Ninguén. E vostedes van e aproban, non é verdade? Con toda a cara. Incumplindo a Constitución tamén. Ademais, xo di tamén o informe xurídico. Pero que isto é que non o entendemos. E por último, outros costes operativos, uniformidade, material, sistema de gestión, 18.000 euros. Ou seja, en outros gastos, vaise prácticamente, pois, outros gastos, se xa no persoal, é dicir, aí vaise o 80% dos gastos que hai, máis incluso o 80%. Son porcentaxes altísimas. Aquí non hai nada destinado. Entón, isto cumple as condicións de Costas? Alguén fixo esa análise? Eu estou esperando por un técnico que a faga. Por iso lle digo que vou votar en contra. Estou esperando por un técnico que a faga. Vostede non mandou pedir... Claro, a diferencia entre vostede e os demais é que os demais lemos, claro. E vostede, lo que diga alguén a burros. Pareceme ben, pero se non se goberna un concello, Como se goberna é mirando as cousas, estudándoas en profundidade e tomando decisións acertadas.
que para nós non o van ser, evidentemente, que coincidimos. O problema do aparcamento, cando non hai aparcamento na zona da praia, trasládase a Nacional 651, trasládase a Lamelas, trasládase ás zonas residenciais da parte de atrás da praia, como ustedes saben, a San Martiño do Porto, que iso xa o vivimos. E non son conscientes que están esperando a que cheguen os coches a Laraxe. Que é unha das opcións, E además moi viable. Que van poñer autobuses lanzadera. Sí. Non ten seriedade todo isto. Non, ningunha. Ningunha. Non podemos aprobarlo por iso, nada máis. Moitas gracias, señor Sardiña. A verdade é que simplificando todo ao mínimo, evidentemente, pois calquera cifra pode resultar chocante. Logo, evidentemente, se un mira a realidade completa e ve a situación dun lado e do outro, pois neste caso falo do terreo do aparcadoiro no campo do Oito e deste terreo, claro, se o simplifica desa maneira, pois ata pode resultar raro. Cabe destacar que, evidentemente, hai un terreo que xa leva moitos anos sendo usado como aparcadoiro, polo tanto, a adecuación, aínda que sexa unha hectárea e pico, terá que ser dun tipo, e o terreo de 800 metros cuadrados do campo do Oito, no que nunca un vehículo entrou, polo menos nos últimos anos, ata que se abriu o aparcadoiro. Evidentemente, a adecuación dese terreo é maior. Os metros cadrados do terreo son menores, lóxicamente, 800 metros, unha hectárea. Pero non ten nada que ver a adecuación dun e do outro. Porque un leva, por exemplo, grava no chan para poder circular os vehículos e no aparcadoiro no que estamos a falar hoxe do prezo público non leva grava no chan. Por lo tanto, hai diferencias entre ambos que explican esa diferencia de 7.800 euros e de 6.000 no outro caso. Non é capricho. É pola adecuación do terreo, dun terreo que nunca se usou para aparcadoiro de vehículos e de outro que leva anos e anos e anos usándose. E con mantemento anual, pois pasa un pouco mesmo, 28.500 euros. Ese é o mantemento anual dese aparcadoiro, desa zona, da senda peonil, do caixeiro, tamén de papeleiras, bancos, é dicir, é o entorno, é o mantemento do entorno. E aí podes imputar diversos gastos. Gastos de peonís, incluso de traxectos peonís para ir e vir do aparcadoiro. Gastos de mobiliario urbano. Ten distintos gastos e aí podes imputar de distinta maneira. Por tanto, non é para nada descabellado. E eu reiterolle novamente na miña segunda intervención o que expuxen na primeira. Cando está ben, o informe técnico está ben e ben, porque botamos de menos un informe técnico de urbanismo ou do que fora. E se temos outro informe pois dun técnico que di que caben non sei cantos vehículos, pois non, porque me tiro pola ponta abaixo se o creo cegamente sen poñelo en duda. Os informes técnicos ou se creen ou non se creen, pero se só vamos a creer os que nos interesan e deixar os que non nos interesan a marxe, así xogamos todos, evidentemente. Eu creo nos informes. Eu non poño en tela de xuízo ningún informe, nin deste Concello nin de outra administración. Pero o que non vou facer é cando me interese, sí, boto de menos un informe ou sigo a pés xuntillas o que di o guión do informe, e noutro caso, noutro informe no que non me convén, pois digo que aquí falta documentación e o expediente está incompleto, sen que aparezca reflejado en ningún lado, evidentemente. Hai que escoller. Ou vamos con todo cos informes ou desconfiamos de todos os informes. En relación ao señor Varela, eu os números da grúa xa os fixen. Precisamente por iso eu digo que non é tan doado nin é tan sinxelo. Posiblemente ter unha grúa tamén sea unha boa idea. O que pasa é que a grúa evidentemente ia se usar principalmente, non digo exclusivamente, pero principalmente nunha época moi concreta do ano. E tamén hai que facer unha valoración de se eses cartos que costa esa grúa, pois igual están mellor empleados noutras cousas. A día de hoxe, eu penso que temos máis necesidades nos camiños e certos aglomerados que urxen bastante antes que isto.
haberá que estudialo, é todo cuestión de propoñelo, evidentemente. De todas formas, eu que non entendín moi ben a súa segunda intervención, teño aquí anotado que vostede non está de acordo coa obra, ou polo menos eso foi o que dixo na primeira intervención. E teño aquí anotado que... Non entendeu nin a primeira nin a segunda, polo que vexo, porque Bueno. reiterei o tema, o sea que non sei. Presta atención cando se lle fala. Moi ben. En calquera caso, é unha obra na que nós estamos de acordo, na que, evidentemente, coas rúas de ali atrás, pois que vai haber problemas de aparcadoiro os mesmos cos dos anos pasado. E haberá que solucionalos coa Policía Local e coas sancións que correspondan neste momento. De acordo? Sen máis, procedemos á votación do primeiro punto da orde do día. Polo tanto, votos a favor da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servizo de estacionamento no parqueador municipal da Praia Madalena. Votos en contra e abstencións. Ben, listo este punto, pasamos ao terceiro da orde do día, que sería o expediente de contratación da obra da mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena do seu entorno. Informa a secretaria. A Comisión de Urbanismo, Obras e Servizos en sesión ordinaria celebrado o día 23 de maio de 2025 no punto da orde do día referente a expediente de contratación da obra mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno ditaminou favorablemente con 5 votos a favor dos representantes do Partido Popular e PSDG-PSOE e 2 abstencións dos representantes do BNG e Grupo Mixto e ningún voto en contra o ditame que a continuación se lee. Voy a dar a proposta da alcaldía. Examinada a documentación que se acompaña, visto o informe de Secretaría de conformidade co establecido na disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público pola que se transpoñen o ordenamento xurídico español as directivas do Parlamento Europeo 23/2014, 24/2014 e 26 de febreiro de 2014, propoño o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o proxecto técnico Mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno, redactado por Cerna Arquitectos cun orzamento de 412.291,09 euros e 86.581,13 euros de IBE, o que importa un total de 498.872,22 euros. Segundo, aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto simplificado para a licitación da obra Mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares que rexerán o contrato. Cuarto, aprobar o gasto correspondente por importe de 498.872,22 euros con cargo a partida 170.609,00 do vixente orzamento de gastos. Quinto, dar conta da presente resolución a intervención e a tesourería os efectos de practicar as anotacións contables que procedan. Sexto, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Sétimo, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación. Oitavo, designar os membros da mesa de contratación e publicar a súa composición no perfil do contratante. Manuel González López, que actuará como presidente da mesa, Irene Suárez López, secretaria interventora da corporación, Juan Carlos Anca Santos, funcionario de carreira do Concello de Cabanas, María Elisa Bamón de Reigosa, persoal laboral fixo do Concello de Cabanas, Susana Fernández Muiño, funcionaria de carreira do Concello de Cabanas, que actuará como secretaria da mesa de contratación. Ben, esta obra tamén xa foi tratada na comisión do pasado venres, evidentemente a mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena do seu entorno. Estamos un pouco, pois, nun caso parecido xa caso a obra o punto anterior, foi unha obra pois xa comezada na anterior legislatura que ven hoxe por fin a licitación e que permitirá pois acadar melloras importantes no Piñeiral da Madalena do seu entorno. Este, en caso de sair adiante o punto, é o acto de licitación e polo tanto, unha obra que nós tamén pois vemos necesaria, que trará importantes melloras á zona, especialmente pois na gesta de socorrismo, nas luces das pasarelas peonís, etcétera, e que suporá un investimento importante dun total con IVA incluído de 498.000, que non é menor, e no que evidentemente pois estamos desexando que se leve a cabo, evidentemente. Quen da intervención, señora Rodríguez. Bo día a todos e a todas.
Como vostede ben dixo, hoxe vimos aquí a aprobar unha gran inversión de fondos acadados polo anterior goberno, de fondos europeos, de melloras medioambientais no Piñeiral. Como ben dixo, entre outras cousas, vaise facer unha reforestación no Piñeiral, pois con sobreiras e carballos, que se deberán facer nos meses da parada biolóxica entre novembro e marzo. Vanse facer unhas podas, acotarase o sistema dunar delimitado con postes de madeira e se colocarán pois cartéis informativos. Tamén se porán cubrir contenedores, repararase a caseta de socorrismo e, bueno, se lle dará tamén accesibilidade á mesma. Tamén se acondicionarán as sendas interiores do Piñeiral e se dotará de iluminación. É unha inversión de casi 500.000 euros, das maiores inversións nas últimas décadas que se van a facer no Piñeiral e acadadas polo noso goberno. Agora ben, polo que estamos a ver estes días, vai haber que reformular o proxecto. Vamos ter que plantar palmeiras do deserto. Eso é o que estamos a ver. Xa en anteriores comisións lle preguntamos se existía un proxecto ou un informe por parte de Augas de Galicia que está facendo esta actuación, que a complicidade de demarcación de costas, e que avalen esta actuación. Vostede di que sí. Vostede di que sí porque sí a todo. Pero nós non vimos nada. Preguntamos si tuvera en conta esta obra que se vai aprobar hoxe antes de cubrir o Piñeiral con unha capa de case 1 metro de area. E vostede dixo que sí. Sin embargo, nós non vimos nada. Pensamos que ímos ter un problema serio. Hai un estudio de impacto medioambiental? Existe? Non o sabe. Dixo en comisión que a área que non se ia votar que estaba moi ben, que é unha área que cumpría todos os requisitos de salubridade, e que, bueno, que non a iban a votar no areal porque, bueno, a leva ao mar. Se verá usted con as preamares, baixamares que hai cada día na playa, estaríamos sin área ninguna, estaríamos con un graniño. Pensamos que isto é unha barbaridade o que están a facer no Piñeiral. Nós non queremos ser cómplices do que a noso parecer roza o delito medioambiental. O Concello de Cabanas, como tamén lle recordei na comisión, ten a concesión e o mantemento do Piñeiral pois, unha serie de anos. E é deber do goberno de turno velar polo que o seu mantemento sea óptimo. Quichen as administracións e, polo que parece, non lle que rendir contas. Pleitesía. Listo, que fagan o que queiran. Dá todo igual, pero non é así. Non é así. Como lle dixen tamén na comisión, o que están a facer pois, é unha pista de patinaxe ben compactada. E o que queren? Adiante, adiante, según vostedes. O Piñeiral é un entorno natural e o están a desfacer, sen máis. Sen máis. De momento, nada máis. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señor Varela. Moitas grazas de novo. Ben, nós neste punto, así agora presta atención e non lle hai que repetir as cousas, imos dividir a nosa intervención en dúas partes. Non? Por unha banda, como tamén fixo a portavoz do PSOE, falaremos deste proxecto en concreto, de mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena, e por outra, da situación actual que está a vivir o famoso Piñeiral. En primeiro lugar, tamén temos que presumir deste proxecto, porque é un proxecto impulsado polo goberno anterior. Un goberno que sí tiña unha política medioambiental clara e activa. Un goberno que saía a buscar financiamento, que petaba en todas as portas e aproveitaba todas as convocatorias posibles para mellorar os espazos naturais e os espazos públicos de Cabanas. Este proxecto non caeu do ceo. A vostedes sí. Pero este proxecto non caeu do ceo. É froito dese traballo do goberno anterior, como coworking, como área de autocaravanas e todas as accións que están desenvolvéndose no plan de sostenibilidade das Fragas do Eume, como a sinalización turística, como os proxectos de compostaxe e moitos outros que aínda están por executar. Proxectos que deixaron preto de 2 millóns de euros en subvencións xa conseguidas ao seguinte goberno que, polos prazos de convocatorias e das resolucións, quedaron pendentes de execución para este mandato 23-27.
E vostedes só teñen que facer a parte máis fácil, executar. Vale? Pero aquí estamos. Dixo vostede moi ben. 2 anos. 2 anos para traer este expediente de contratación a pleno. 2 anos para sacar adiante algo que xa estaba feito. 2 anos. En todo caso, falamos dun proxecto que é ambicioso e un proxecto que é necesario, non? E que contempla actuacións clave, non? Como comentaba a portavoz do PSOE. Regeneración ambiental do Piñeiral e das zonas verdes, incluindo o Parque do Areal, medidas para protexer os ecosistemas dunares e accións de reforestación, dotación de recursos tecnolóxicos para controlar o volumen de usuarias, identificación de zonas sensibles e medir a calidade da auga, melloras na caseta de socorrismo, instalación de paneis solares, sistemas de megafonía, pantallas informativas, un proxecto que afecta a 17 hectáreas dun espazo natural e turístico de primeira orde no noso concello que pode ser clave para a súa preservación e uso sostible e que agora por fin pois se comeza a tramitar 2 anos despois. Pero temos que falar tamén da realidade actual do Piñeiral da Madalena e dicilo alto e claro, porque en 2 anos o Piñeiral da Madalena sufreu máis agresións que nos últimos 40 anos. E non o decimos nós, non o decimos as concelleiras do BNG, o di a veciñanza. Todo o mundo que pasa polo Piñeiral o di. Menos vostede, señor alcalde. A responsabilidade disto recae principalmente o gran peso na Xunta de Galiza, camuflada a través de Augas de Galiza. Pero é a Xunta. É a Xunta quen está a facer esas actuacións continuas e agresivas que están a degradar este espazo único. Pero non o fai sola. O fai coa complicidade de costas do Estado e coa complicidade súa, dun alcalde totalmente pasivo que sempre se coloca do lado da Xunta, nunca do lado da veciñanza, nin, por suposto, nunca do lado do medio ambiente. Lembramos que nos 2 anos que levan de mandato vivimos inundacións recorrentes, sen medidas de prevención, vivimos verteduras incontroladas de fecais, vivimos verteduras de auga que asolagaron ese espazo creando unha lagoa, como xa dixen outro día tamén na comisión, na que chegou a haber parrulos, e isto non é unha anécdota, é unha realidade. Durante semanas houbo, nalgúns lugares, máis de medio metro de auga. Que parece que xa se nos olvidan as cousas. E agora, para completar as agresións ao Piñeiral, temos esa vertedura de toneladas de area mesturada con residuos sen tratar, porque esa area está sen tratar sobre o solo do Piñeiral. E isto que temos aí abaixo non é unha regeneración ambiental, é un atentado ecolóxico sen precedentes no Piñeiral da Madalena. Un Piñeiral donde medran especies únicas de cogomelos que son moi valoradas na comunidade e que agora teñen tapadas con medio metro de area. Donde tamén hai outra flora de interese especial e biodiversidade propia dun ecosistema litoral que está sendo atacada. E todo isto está sendo eliminado sen control ambiental algún, nin de costas, nin de Augas de Galiza, nin, por suposto, de vostede. Isto, dicía, mentres vostede presume na prensa de ter informes favorables. Informes que, por certo, non aporta nin a este pleno, nin a ninguén. Mente vostede, e digo así, con todas as letras, mente vostede na prensa cando fala maravillas, e vou citar literalmente as súas declaracións, de la arena con conchas. La arena con conchas coa que se está tapando a flora única do Piñeiral, coa que se están eliminando os cogomelos, e falando de que existe un acordo plenario unánime que avala esas actuacións. Mentira, señor alcalde, mentira. O que se acordou en pleno foi a solicitude a Augas de Galiza e a costas do deseño e execución dun plan de regeneración da zona da Madalena, non que permitan este atentado ecolóxico que temos agora aí. Minte vostede na prensa, unha e outra vez, cando di que hai un acordo unánime do pleno que acepta iso. Resumindo, nós hoxe imos apoiar este expediente de contratación. O expediente de contratación, sí, porque é necesario e porque é responsable facelo avanzar, pero non imos calar, nin nos vai vostede calar,
ante esta agresión ambiental e a falta de transparencia que se está producindo no Pineral da Madalena coa súa complicidade. Apoiámolo porque precisamente este proxecto é un plan serio que amosa como se debería actuar nun espazo natural. Un informe e un traballo totalmente contradictorio coas burradas que están a facer agora mesmo. Respalde a administración que a respalde. E ollo, porque é unha subvención europea. E non sei se o saben, pero Europa non se anda a medias tintas cos cartos que veñen da Comisión Europea. E apoiámolo porque, aínda que non teñamos ningunha confianza en que sexan capaces de leválo adiante, pensamos que o futuro do Piñeral da Madalena non pasa pola improvisación nin pola destrucción, senón pola protección, a rexeneración ambiental e unha xestión responsable. E pedimos o voto a favor deste proxecto e que cesen de inmediato as actuacións en control, que se publiquen e que nos acheguen esos informes que vostede di que ve e di que ten, pero outro día na comisión dixo o contrario, dixo que non o tiña. Pedimos eses informes e que se poñan as pilas e que o goberno local, é dicir, que vostede deixe de mirar para outro lado mentre está a destruir un espazo natural único no noso concello e na nosa comarca. Señor Pérez Sardiña. Perdón, un segundiño. Discúlpame que teño unha cita médica. Teño que sair. Sí. Ben. Intervención socas. Outra vez do señor alcalde. Intervención socas do señor alcalde. Vamos a ver. Temos un proxecto para a rexeneración do Piñeiral, fundamentalmente do Piñeiral da zona, do que é a zona dunha arborada da Madalena. Dunha arborada da Madalena. A nos, bueno, este proxecto non imos apoialo, non apoiamos xa na comisión, estivémonos, porque non confiamos. Moi sinxelo. Estamos no noso dereito. Porque a vostede, se os informes lle gustan, dalles a razón. Se non lle gustan, intenta modificalos. Iso xa non lo demostrou con algún que imos tratar despois. Porque iso hoxe non se vai daqui con vivo dialécticamente, xa lle digo, non. Non lle vou permitir ao tipo de faltas de respeto que está mostrando cando manifestamos a ausencia de documentación fundamental nun expediente, porque é unha falta de respeto pola súa parte. Estean ou non estean nos informes, cando estamos manifestando cousas realistas, vostede o que trata é de descalificar. Entón, iso non lle vamos permitir. Porque vostede sí que vai sair daqui queimado por un informe que intentou modificar. Vostede sí que intentou. Eu non dixen que aquí modificaran, eu dixen, bueno, paren, se queren, e se non estámpense. A mí dame igual. Iso foi o que dixen, non? Non cuestionei, a ver, digo, falta isto, e por iso non podemos votalo. Eu non dixen que modificaran nada, nin fixeran nada, nin... Non. Ao seu criterio, que son moi listos, e son capaces de defenderse e aparcar os coches en vertical, que iso é moi interesante. Xa queremos ver o estudo e queremos ver todo máis. Pero con este proxecto, evidentemente, tampouco nos fiamos. Estamos no noso dereito, verdade? Totalmente. Por que nos fiamos? Porque un dos fundamentos dese informe é o estudo visual para cortar 166 árbores no Piñeral da Madalena. É un dos piares deste informe. É un exercicio de responsabilidade non darlles apoio, porque xa está ben. Poñelle nas más a un señor como a este, un proxecto deste calibre, o que pode facer aí cunha moción que se presentou nun sentido, que lle cambiou o sentido, que empezou a publicar nas redes sociais e despois na prensa, que estaba dicindo outra cousa que non dicía, un señor que é así, non quereu saber o que fai con todos estes cartos. É o que pode facer, Porque non hai que no controle.
Aquí no pleno moito que fai mal, pero despois fai o que lle dá a gana. Estou falando do señor alcalde, E claro, se o pilar son os 166 árbores, 166 pinos que se prevían cortar no estudo visual aquel, é que lle están dando carta branca. Inda que despois no texto do proxecto non fala especificamente de talar, eu non o vexo. Pero cuidado, que, joder, que Sardiña ten unha manía, claro, lee os informes. Sí, pois que desgracia, non? Pero que resulta que a demarcación de costas, na súa autorización, recordo, pídolles que a lean, resolve autorizar o Concello de Cabanas, di literalmente, dentro da concesión otorgada a este ayuntamiento, las actuaciones solicitadas de mejora ambiental del Pinar da Madalena, consistentes en, 2 puntos. Costas está autorizando talar exemplares enfermos podo saneamento e clareo. Reforestación con especies autóctonas, que é unha das cousas que está proposta no proxecto. Pero cuidado, é dicir, Costas autoriza a algo que o proxecto explícitamente, polo menos, non di. Dio implícitamente cando incorpora o piar ese do estudo visual que prevé a corta de 166 árbores, que non é ninguna broma. E aquí ábrese a porta do inferno. A ver, botan area, cortan árbores, poden cortar árbores, ainda que non estiña especificamente previsto no tal. Aí o que din, bueno, pues que hai que reequilibrar algunhas. A ver, era o que un pouco lle dixemos cando cortou as árbores, as 3 árbores que dixo o alcalde, que despois non lle gustou o informe que lle fixeron que dicía 7, e despois quería dicir, no, es que son 6. Es que no, es que son as que me parezcan a mí, señor alcalde. Esa é a manipulación de informes que fai vostede, que é moito peor que advertir de que lles faltan documentos aos informes. Moito peor, porque que falten documentos, pois mire, é un respeto, dicir, eu non estou faltándolle o respeto aos informes dicindo, mira, que falta isto, que non botón falta isto. Por que? Por isto, por isto, por isto. Eu dou razóns. Vostede, cando fixo iso, non dou razóns. Aquí chegou e son 6, porque lo digo yo. Despois de publicar que eran 3 na prensa. Verdade? Mentíndolle a todo o mundo. Que é o seu mentir. Con esta autorización de costas que vemos aquí, que acabamos de ler no expediente, evidentemente, non podemos votar a favor. Astémonos, tema, bueno, pues que hai unha delimitación da duna, vale. Pero isto botanos para atrás. Dicía vostede, no, es que tengo autorización de costas para cortar. Sí, claro. Que é isto? Pero isto non aparece no expediente que fixo vostede, por certo, un documento da Policía Local que a día de hoxe ainda sigue sen asinar, Que fixo vostede para que non poida asinar a Policía Local o seu informe? Ocultando un dictame dunha comisión, vostede pensa que vai tapar as cousas que está facendo mal? Un dictame que tiña que vir para este pleno, informado, polo menos, da acción de conta, que se pideu. Aprobou a Comisión de Asuntos de Pleno un informe, un informe, e ditaminou que había que informar ou dar de conta do seu traballo, en 2 puntos determinados, dese tema. E vostede non o trouxo, tampouco. Vostede non é de fiar. Evidentemente que non lle gustan os informes cando o contradín. E que fai? Non di, no, mire, falta isto, falta outro, no, mira, penso que isto non está así ou que isto non é así. Bueno, iso é unha maneira de expresar unha discrepancia política. A violencia institucional é anular a dación de conta dun informe da Comisión de Asuntos de Pleno que non ven a este pleno. Iso é violencia institucional, é violencia do alcalde que utiliza todos os medios e mecanismos posibles para censurar a oposición. Que é bastante máis grave, que simplemente andar tratando de a ver os informes, isto non está bien, isto non sei que. Aí xa vostede está escalando. Con decir que está el tema zanjado non se soluciona. Porque lo diga vostede, aquí o tema tampouco está zanjado o tema da tala. Porque a nosos, pois, que legítimamente podemos decir non estamos de acordo con isto que está autorizando Costas,
Verdade? Por moito que sexa unha autorización. Políticamente estamos nos dereitos, estamos legitimados como políticos a dar esa opinión. E as razóns están expostas en distintos plenos, non temos que reiterarnos. Pero isto nas súas mans é un arma de destrucción masiva. E nós non lle podemos dar ese visto bon. Porque aquí non hai que no controle. Nós controlámoslo, decimos o que hai, o máis podemos facer. Evidentemente. Xa o último que nos quedaba era que non poidáramos ler os informes, como vostede xa suxeriu antes, que lle molesta. Pero mire, os demás temos dereito a traballar, porque somos representantes dos veciños e veciñas. E vostede é un representante máis, nin máis nin menos que os demais. De acordo? Crese máis, pero está moi equivocado con esa visión. Por iso está tan só. E intenta acordar con outros grupos políticos. Con nós non, é que xa o intentou, pero non. É complicado. Iso é moi complicado. Vendo o que fai, xa sabíamos que iba a facer, máis ou menos. Xa nos estimábamos que tiña que resolver as súas cousas, non? E como o tema de opinar, pois outra agresión máis, sí, outra agresión máis, dentro das moitas que está facendo. Onde van os castaños que cortaron ali na zona da zona da fosa séptica? Onde van os castaños? Estaban unhas castañazas impresionantes. Cortaron todo. Era necesario cortar os castaños que estaban alá no fondo da vía? Eu non entendo por que cortaron os castaños, non estorbaron para nada. Cortáronos tamén. Ainda me dixeron isto outro día os veciños. Quen autorizou iso? Nós? Nin están aquí no estudo de visual, nin están en nada. Non son árbores perigosas. E resulta que tamén nos cortaron igual. Pero como llevamos dar nós visto bon a isto? Imposible. Se está nos facendo a todas as horas, en todos os momentos, en todos os segundos. Iso é así. Vale, para un momento, porque senón... Despois continuo. Podo continuar? Sí. É a última que vexo, pero bueno, cada un fai as que sabe. É máis importante un café que estar aquí no pleno da corporación. Aí xa se dá a entender o respeto institucional que hai neste pleno. Ningún, ou menos de ningún. Pero bueno, cada un asuma os seus actos. O alcalde por permitilos, e os demais por facer o que lles dá a gana. É a primeira que vexo, É a primeira que vexo. E vou facer protesta formal, onde teño que facela. Isto non o permito. Non se pode permitir ninguna interrupción ás intervencións. Ningunha. Por lo tanto, a miña protesta formal quero que conste en acta por que tiven que interromper a miña intervención sin ningún tipo de autorización para que persoas que teñen que estar aquí pois saian e volvan a entrar como perico por su casa e aquí non pasou nada. A miña protesta formal. E levarei onde corresponde tamén. Por iso hai recesos, solicítanse, autorízanse. Mira, que hai que facer tal, bueno, pues, xa está. Pero sí. Respeto ningún, verdade? Bueno, pois o mesmo. Exactamente o mesmo. Tratamento. Que tiñamos que decir sobre isto? Pois o noso voto vai ser claramente unha abstención polos motivos que acabamos de expoñer. E, ademais, teño claro que nos razóns que din non podemos apoiálo así como está.
Que o paxaro e as dunas merecen protección? Sí, por iso nos abstemos, pero o resto, como non o temos claro, non podemos apoiar. Non temos garantía, evidentemente, de que vostede vai facer unha actuación conveniente e menos cando cortaron os castaños que están no fondo da vía que resulta que pois non lle importaron a ninguén. Pero non sei. E os veciños que sabían que estaban esos castaños aí tamén lles importaron e así nos manifestaron e protestaron, e dixéronos que os pusáramos aquí no pleno a pesar das interrupcións injustificadas que se fan ás nosas intervencións. Sen ningún tipo de autorización de presidencia, é como se aquí non houvese nin presidente do pleno, nin hai nada. Aquí non hai nada. Entón, se é a casa de Tócame Roque, pois vamos facer a casa de Tócame Roque, non se preocupe. Nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Permítame dicirlle que, bueno, vostede detivo a intervención porque así o considerou, pero que por esa regla de tres, brevemente, cando algunha persoa vai ao baño ou vai a buscar un vaso de auga, non supón unha intervención do pleno. Neste caso, ademais, estaba dirixindo no seu turno de palabra, na súa réplica a min, e eu non o considero unha detención. Vostede decidiu parar o turno de palabra, pero evidentemente aquí a xente no pleno, os restos que nos sentamos nesta mesa, tamén temos dereito a ir ao baño, tamén temos dereito a ir a buscar un vaso de auga e demais. Eu non o adoito facer, pero, bueno, hai máis xente nas dúas bancadas que o adoita facer e non creo que supoña un problema. Se vostede ve agora un problema, pero ata agora non vio un problema. Eu lamento a súa abstención, porque evidentemente é un proxecto moi importante, con diversas actuacións, como falei eu antes, e os diversos grupos expuxeron aquí tamén anteriormente. É unha obra de case €500.000 co IBI incluído, supón unha actuación importante, e que precisamente por unha actuación que ven aí recollida pois no proxecto e que plantexa as necesidades de facelo, neste caso destas árbores, vostede xa lle vexa que non tal, pois eu son o primeiro que o lamento, porque non creo que sexa así. Ao final é un proxecto ben feito, é un proxecto que recolle ben os gastos, as partidas, dunha empresa que non é sospeitosa para nada de facer malos proxectos, co cal se fixo pois, polo menos a confianza para intentar facelo. Logo, se sae mal, pois eu recollo o guante, veña vostede aquí e diga que eu fixen o que non estaba e que evidentemente isto non viña no proxecto. Pero que de antemán, aínda sen licitar a obra, que precisamente estamos agora neso, vostede xa desconfíe deso, pois mire, que quere que lle diga? Pois eu o lamento. O lamento porque é unha mágoa, sobre todo en proxectos tan importantes como este. Logo, en relación ás intervencións do Piñeral da Area, do Piñeral da Madalena, que neste caso pois xa lle respondo a señora Rodríguez e a señor Varela á vez, xa vamos comenzar polo evidente. Máis alá dos informes. Augas de Galicia, que depende da Xunta de Galicia. Demarcación de costas, que ata 1 de xullo depende do Goberno central. Aínda que só sexa polo non argumento, pero aínda que só sexa pola idea de dous gobernos distintos, de distinta cor, sospeitas de que estiveran a facer algunha actuación que non cumplise todo o que teñen que cumplir, eles non teñen ningunha necesidade. Pero que ningunha. Un, de non denuncialo, e outro, de facelo. E que non teñen ningunha necesidade de xogarse o tipo facendo unha actuación que non teñen os informes, os papeles, os impactos medioambientais, o que sexa necesario e preceptivo, non teñen ningunha necesidade de xogarse. A eles, se lles falta un informe, lles dá igual parar, vir aquí dentro de 6 meses e continuar cando teñan todo administrativamente completo. Ademais, en dúas administracións que xa lle digo, de ámbito autonómico, a demarcación de costas
porque é a demarcación de ámbito autonómico, que senón o Ministerio xa de ámbito estatal non teñen ningunha necesidade de xogarse o tipo, a cara, o posto, un expediente sancionador por non facer os informes a tempo. Eles non teñen ningunha necesidade, pero ningunha. Se ainda fora dependente dun só goberno, dunha administración pública, aínda poderíase sospeitar algo. Pero dependendo de dous gobernos distintos, é que non cabe na cabeza xa. É que non é posible. Que teñen os informes? Pedinnos. E cando os teña, os farei entrega dos mesmos informes. Non teñan vostedes ninguna dúbida. Xa o dixen tamén na comisión. Se alguén quería ir a facer unha visita á obra, veñen os representantes da demarcación de Costas e de Augas de Galicia, se lles fai ali tamén en persoa as preguntas que se lles consideren facer e se lles recrimina calquera recriminación pola súa parte. Están abertos a facer unha visita e explicar e atender as nosas inquedanzas e demandas o día e a hora que nosotros lles pongamos. Están á espera. Disculpe, o público non intervén. Garde silencio, por favor. Garde silencio. E, se tan flagrante que... Por poñerlle outro exemplo, os vixantes de Costas pasan por ali todos os días e vixían a obra. E terán que levantar actas e informes de como vai indo, que lle entregan á demarcación de Costas. Ante a máis mínima, evidentemente pararían a obra. Non é certo que a area non estea tratada, porque a filtran ali en orixen na montaña de area, antes de sacala, a filtran. E ali a filtran. Hai unha pala, precisamente hai que ir á obra para velo. Hai ali unha pala que filtra a area antes de cargala e levala para outro lado. E logo dispoño. Eu entendo que vostede teña dúbidas. Eu remarcolle. Están abertos a que lle fagamos unha visita e nos expliquen todo o proceso cando nosotros queramos. E cando eu teño os informes, yo los paso. Segundo aviso. Garde silencio, por favor. Está vostede como público. E, polo tanto, a expensas deso quedo. Pero que non me cabe na cabeza. E a area, certo, se lle poderá tamén preguntar, era apta para ir á praia. Por suposto que era apta. E foi a demarcación de Costas quen dixo a area na praia acaba levándoselle a marea. E, polo tanto, consideramos máis útil que vaya para o Piñeira. E así foi como, mediante informe, evidentemente, unha vez advertida ali persoalmente, tomaron a decisión. Pero que xa foi deles. Pero a area pode ir para a praia sin ningún problema. Eles mesmos dixeron que era apta. A demarcación de Costas estou falando. O dixo. Terá un informe que evidentemente constarán Augas de Galicia e do cal pedimos copia. E cando o teñamos, yo trasladaremos. Pero bueno, por esa regla de tres, vostedes tamén pediron os informes da última actuación, porque cando foi a primeira fase da obra de saneamento, ali tamén saeu arena e restos. Teñen os informes deses restos. Os teñen vostedes, os pediron. Están no Concello, ten o Concello copia deses informes. Parei. Segunda quenda de intervención, señor Rodríguez. Bueno, pois, polo que vemos, vostede lle gusta a actuación, está de acordo, lle gusta o que están facendo. A vostede lle gusta. Acaba de dicilo. Lle gusta o que están facendo. Non está nada en contra. Está ben para vostede. Os informes, cando xa pase un ano e xa non haya volta atrás, como se acaba de decir aquí. Os informes deben de ser antes, os proxectos antes, non cando xa non haya nada que facer. Mire, vostede dixo en prensa que acataba a aprobación dunha moción que, por certo, presentou
o portavoz de Somos Cabanas aquí neste pleno, donde se pedía o estudo da reutilización no entorno do Piñeiral. Non decía aquí, ali, na area, de un lado nin outro. Vostede é un manipulador de libro totalmente. Sale por peteneras, aquí o pide o pleno, hai unha moción aprobada, pois non é así. Non é así. A verdade é que desde que están vostedes no goberno hai unha devastación total do Piñeiral. Entendemos que as obras de Augas de Galicia, son obras necesarias que hai que facer, pero hai moitas formas de facelas. Aquí non se pode, non chegan as administracións e fan o que lles dá a gana, e non pode ser. É verdad que se anagou o Piñeiral a todo meter, todo o que daba. É verdad, con augas blancas, negras, amarillas e azules, de todo tipo. Con residuos de todo tipo, que, por certo, ahora quedan tapados con máis residuos, con máis area, que vostede di que é unha area que se está tratando. Pois mire, eu vou por aí, paseo, vexo as obras, son xubilada, teño tempo. Eu vexo como criban a area cunha pala de xoguete. Unha pala de xoguete, eso non é tratar unha area, é quitarlle un arume, eso que é? Unha cribación cunha pala de xoguete, calquera que pase por aí o pode ver. Non existe un informe, non existe nada que diga que a área é apta porque o di vostede, porque di Augas de Galicia, porque todo o que digan a vostede lle parece ben, lle gusta, está encantado o que está pasando no Piñeiral. Un mar de area no Piñeiral, compactada, deixando enterrado especies de todo tipo, biodiversidade de todo tipo. A area é a area, non é cemento, que, bueno, é o único que lle falta. Non é cemento. Lle volvo a repetir, nós vemos que isto é unha tremenda barbaridade e consideramos que roza o delito medioambiental. Pero vostede lle gusta, é unha obra que lle gusta. Fai Augas de Galicia, acaba de dicir ahora. Pois nós non vamos ser cómplices desto. E lle exiximos que, en canto teña os informes, que faga o favor inmediatamente de facérnoslos chegar. Según vostedes, son favorables, está todo moi ben. Pásenos os informes que os queremos ter. E, se é posible, antes do próximo catástrofe que se lle ocurra a vostede, dar parabén no Piñeiral. Nada máis. Señor Varela. Volvemos ás épocas casi tiña esquecidas, non? Cando o alcalde de turno amenazaba aquí ao público. Temos que agradecer que teñamos público. Nun tempo no que cada vez hai menos presencialidade, non? Pois que haxa público debería ser un motivo de honra para un pleno. Que a xente, que a veciñanza acuda aos plenos, que acuda a ver estes debates. Sería o lóxico, sería o bon. Hai moita xente que o sigue por internet, pero tamén é moi importante que o sigan aquí. E que veña aquí o alcalde a chulearse como o seu mentor aquí, que le encantaba sacar a xente fora dos plenos, mandaba a policía local para sacar a xente dos plenos, pois, bueno, vemos que copia todo vostede. Dito isto, Augas de Galiza. Xa lo dixen na comisión tamén. Unha entidade nada sospeitosa, unha entidade que valora positivamente un atentado ecolóxico como Altri, no que din que é maravilloso, que é precioso, que ten unha chimenea que la van pintar de verde. Esos informes favorables. Entón, que me diga vostede aquí que Augas de Galiza, en colaboración con Costas e co terceira pata do banco, con vostede, hai 3 administracións que están de acordo. Augas de Galiza, Costas do Estado e o alcalde do Concello de Cabanas. Os 3 responsables por igual. Porque vostede falaba de que Costas ten vigilantes, e Cabanas tamén ten policía local. Mandou vostede a policía local facer algún informe sobre o que está pasando aí? Dicía a compañeira do Partido Socialista tamén. Vostede ve como están filtrando esa área? E parecelle ben. Non sei se vostede é experto, a mellor tamén nos sorprende, e tamén é experto en filtrados de areas. Porque se filtran a area a Ecoapá, que fan cos refugallos? Quedan no chan. Porque eu outro día botei a tarde mirando como traballaban ali e o que vin é unha excavadora acabando nun lado
un volquete carretando area e outra apisonando a area máis de medio metro na altura do que estaba, calculado a ollo. Repito, yo quería dicir na intervención anterior, tapando a biodiversidade que hai aí. Ese informe que vostede defende en prensa, que defendeu outro día na Voz de Galicia, que defendeu, non sei, onte ou antonte no Diario de Ferrol, volvía a defender un informe que vostede non ten e que non leu. Que confianza podemos ter nun alcalde que defende un informe que non ve e di que todo se está facendo conforme a ese informe e que é maravilloso? Fala ese informe da biodiversidade? Fala dos cogomelos, das orquídeas e outras especies que le mencionaba na anterior intervención? Respóndanos. Así de sinxelo. Porque vostede é igual de cómplice que as outras dúas administracións. E me dá igual que se poñan de acordo, que sexan de diferente cor, se están permitindo os tres, Costas, Augas de Galiza e vostede como alcalde do Concello de Cabanas unha agresión medioambiental, son os tres igual de responsables, sexan do PP, sexan do PSOE, me dá exactamente igual. Son os tres igualmente responsables. E, polo tanto, repítolle, nós non imos quedar calados ante esta agresión ambiental. E a que está esperando? A que este o dano feito, porque claro, agora con esta área están tapando toda a desfeita que fixeron anteriormente. É maravilloso. Botar cemento. Calquer día nos sorprenden e fan o mesmo que no Pino. Saben que fixeron os seus compañeiros do Partido Popular do Pino? Acaban de cementar unha carballeira. Calquer día tamén nos sorprenden e cementan o noso piñeiral. Moitas grazas, señor Presardiña. Sí. O do cemento piñeiral non é nada novo, iso xa está no Plan Xeral de Ordenación Municipal que se autoriza en construcións, un piñeiral. Iso non é nada novo. Podense incluso incrementar. Entón, a ver, vai todo nunha dirección. Iso para nós está moi claro. Xa fai bastante tempo, de feito xa nos opuxemos, o mentor do señor alcalde foi un dos principais impulsores desa modificación normativa que pasa da prohibición total de calquera construción das normas subsidiarias e, sin ningún tipo de xustificación, memoria, motivo, ni moito menos, escolle e di, non, é que se poden facer desta maneira. E construcións. Fala de construcións. E fala de zona verde, urbana. Está todo urbanizado, segundo o Plan Xeral. Entón, vai nunha liña que ten moita coherencia, moitísima coherencia, con todas esas actuacións que estamos vendo e que veremos. Por iso non podemos apoiar. Por iso non confiamos. Porque para nós está bastante claro. Sin abundar, claro, falan das cogumelos, efectivamente. Viriato, saben cantas especies de setas documentou aí a Asociación Viriato? 100. Saben que hai níscalos, hai boletus, entre outras setas comestibles? Saben? Non lles importa. Entre outras cousas, pero, bueno. E, xa que o público non o pode decir, efectivamente, estamos diante dunha duna arborada, é un complexo lunar. Un complexo lunar que os veciños ocuparon de controlalo a través dunha plantación sistemática de piñeiros que comezou nos anos 1910. A raíz do cambio, da creación da Feira do 21, que se fixo aí. Por que fixeron iso? Pois porque a area chegáballes e arrasaba todos os anos. Entón, os pinos é a única especie que está comprobado que controla os complexos dunares. É algo que os franceses, cousa que a vostede non lle gusta, evidentemente, porque escoitar estas cousas non son agradables, os franceses controlaron xa no século XVII. E vostede veu aquí pois, a aparcar os coches en vertical e a botar area nunha duna arborada. Iso que vou facer? A cadratura do círculo ou o invento, mellor dito, de todo. Non deixa falar aos veciños, verdad? Pero deixa que unha persoa que eu, de verdade, se descoñece a lei, é problema seu. Eu non lle vou estar todos os días dicindo que o que está facendo que está mal. E que vostede diga, non, é que me encanta. Mire, é dicir, para a vale de constitución dun órgano colexiado, o pleno concretamente, ten que estar vostede a secretaria. Por que parei? Pois porque hai un artigo 90 do ROF que o di claramente. Se falta un dos dous, eu non podo seguir.
E vostede tampouco suspendeu a sesión. E ao final, e por iso digo que isto é a casa de Tócame Roque. Porque teño que decilo e teño todo o dereito a decilo. Porque non hai respeto por nada. Aproba un prezo público vulnerando, é dicir, os principios constitucionais de igualdade, e despois aquí hai alguén que se pode creer en riba de todo o mundo, e os demais que somos la última mierdecilla que está allí, estamos hablando e estamos discutindo e estamos dicindo tonterías, claro, efectivamente. E non merecemos nin mínimo respeto cando, polo menos, estamos falando. Esa é a situación deste Concello, non é outra. Están elevando, están estirando hasta o máximo, e vai romper, vai romper. Porque as faltas de respeto, evidentemente, non levan a ningún lado, senón que levan a outro tipo de situacións de restauración do respeto. E se non se respeta a opinión dun veciño, moito menos vamos respetar, evidentemente, o que acaba de pasar aquí, que é bastante máis grave. Que un veciño proteste, normal, vaya. E ten todo o dereito. Se ten que dicir algo, que o diga. Xa que se pode coller, baixar, coller ir ao café e deixar o pleno abandonado cando aquí hai unha obligación legal, sinceramente, isto sí que non o entendo. Se hai unha obligación legal para o veciño, tamén hai para os demais. Se non hai obligación legal para os demais, para os veciños tampouco, E para nós tampouco, que foi o que lle dixen. Entón falamos cando nos dá a gana, como nos dá a gana, levantamos a man, levantámonos, vamos hasta aí, falamos con vostede, é dicir, facemos todo o que nos dé a gana. Podemos facelo? Vai nos deixar facelo? Non. Por qué? Porque somos, que lle acabo de decir, que nin siquiera nos respetan. Unha falta de respeto, señor alcalde. Que se creen? Que están por riba de todo o mundo? Iso que se creen, verdade? Pois non. E hai mecanismos, E xa lle dixen un. E isto vou non poñer de manifesto. Teño clarísimo onde, E vou non facer. Primeira protesta que teño que facer na historia deste Concello, con respecto a iso. Por qué? Porque considero que non podo seguir falando se falta unha das dúas persoas que ten que estar aquí. Teñen que estar sustituídas automáticamente. Eu non vi ninguna sustitución, nin vi nada, por iso parei. É lóxico, legal. Que me teño lido a lei, home, seima a lei, malo será, home, que me equivoque. Vostede di, non, é que pode facer, é que saen e entran. Eu non son esencial para continuar a sesión. De feito, vostedes acordaron, eu tive que marchar outro día por motivos justificados, e vostedes poderon seguir a sesión correctamente, verdade? E por qué? Ou poden tomar un acordo? Ou podo facer algo eu aquí no pleno se non están as persoas que teñen que estar? A que non? Por moitos medios electrónicos que teñamos e todo iso. Para iso existen os recesos, xa lle lo dixen antes. E ainda non o entendeu. Estamos moi cansados, que, bueno, pues paramos un pouco, pues cando acaba a súa intervención, pois paramos un pouquiño e tomamos un café, bebemos unha auga, que eu tamén teño a boca seca, e así, tranquilos todos, hombre, non pasa nada. Pero, home, mínimo respeto. Mínimo. É o que se pide. Creo que non o hai, A vista está. E vostede acaba de meter a pata. Totalmente. O sea, todo para uns dáselles todo, e para outros, usted cállese a boca. Usted non está en súa intervención, iso faino continuamente. Xa non aos veciños, senón tamén aos concelleiros. E despois resulta que permite este tipo de cousas. Mire, está desnudo e non ve que está desnudo. Ese é o seu problema. Con este proxecto, o dito, non hai respeto polo Piñeral, non merece que vostede o xestione, xa o dixemos. E dicímolo claramente e reinsistimos, porque evidentemente aquí hai persoas que poden facer algo máis para que non pase iso. Deberían de facelo. Non queren facelo? Bueno, pues, que asuman as súas responsabilidades, nada máis. Moitas grazas, señor Pesadiña. Pois alégrame que lea vostede a lei e sepa, por tanto, cales son as quendas de intervención do público, en que momento e en que circunstancias. Estou completamente de acordo con vostede. A lei hai que respetala para todo, tanto para unha cousa como para a outra, non solamente cando nos interesa. En este caso, ademais concretamente, lle digo, respondendo tamén ao señor Valela, a miña intención non é expulsar a nadie. Estou completamente de acordo en que é unha alegría que a xente veña aquí a falar e o faga a falar, a intervir, a ver o pleno e a participar da realidade democrática do
do Concello. A mi gusto de que interveña, e de feito, cando o público quere intervir, ten que facer normalmente unha solicitude por rexistro de entrada 1 ou 2 días antes. E de feito, normalmente, se algunha vez veu aquí algunha persoa, creo recordar, non fixo co tempo suficiente a súa solicitude, deixóuselle falar ao final do pleno, aínda que non estivera o tempo estimado que reglamentariamente facía. E, polo tanto, se vostede, así yo invito, se ao final do pleno vostede quere intervir, eu lle invito a que veña ao micrófono e o faga. Mais que nada porque se fala desde aí tampouco se lle vai escoitar. É dicir, o vamos a escoitar nós, pero non vai sair na acta nin nada. Polo tanto, eu non teño ningún problema, pero ten que ser ao final do pleno, non na metade. Señor Presardiña, por un momento, sí. Unha cuestión de orde, acabo de dicir que eu teño ganas de beber, pido un receso e aproveitamos e escoitamos o que teño que dicir ao veciño tamén. Estou de acordo con iso. Antes da final do pleno, antes nada, porque queres evidentemente falar un momento fora do pleno, evidentemente, e solicito un receso. Podemos ter un receso? Sí, por suposto. Grazas. Quero un receso ata 40 e 35, non sei, 5 minutos, 5 minutiños. Cuestión é que eu estou aquí pola barbaridade que se está facendo na comunidade. Que non é un piñeirado, é un complexo lunar. Non llevamos chamar piñeira da Magdalena, que non se pode, a luna é a parte máis cómoda, rellenada de terra, que é onde os árboles teñen a humedade, onde collen a humedade. É iso o que está pasando. É un atentado medioambiental, pero en toda regla. É o que veño precisamente iso, a denunciar o atentado medioambiental que está cometendo o Piñeirado da Magdalena. Non viña máis que a iso, porque eu vou camiñar con moita frecuencia. Non me coincido cando empezou porque eu estaba fora. Pero cando vin de volta, vin aquela barbaridade e se pegar máis á cabeza. Porque aí, para facer iso, se necesita un estudio de impacto medioambiental, unha evaluación de impacto medioambiental, que non hai. Que non aviso por ningún lado. O sea, que non pode rellenar unha duna. Porque a alguén se ocurre. Eso non se pode facer. Porque o que están matando é todo o que hai que ver. Ao largo dos anos, non o veremos ao mellor en 4 ou 5 anos, pero ao mellor dentro de 10 ou 15 anos vamos ver os piñeiros secos, pinos secos. Porque é o que vai a pasar. Porque lle estás quitando toda a base da humedade dos pinos. Eso está permitindo. Eu falo cos que saltan ali, pero os que saltan ali se ríen de mí porque ela mira, eu recibo órdenes, non fago nada. Precisamente viño ao pleno de hoxe solamente para falar dese tema, porque é un tema que me interesa. Eu non quero ver Piñeirada, que meus bisavós foron plantar máis Piñeirada, os piñeiros, que eu ou os meus netos vexan iso totalmente destruído. Precisamente veño para decir eso. Esa barbaridade hai que parala. Parala xa. Non podemos seguir botando o que a área no fondo da luna. E se está se facendo. Eu o único que quería dicir no pleno. Eu botei que ir interno de Cafilleiro. E luchei moito por ese pinar. De feito, os únicos pinos que se plantamos nós. Plantamos pinos, non plantamos pinos sensibles, plantamos pinos que xa tiñan unha certa envergadura. Facíamos un metro cúbico de terra, excavábamos, facíamos un metro cúbico, echíamos de terra e aí plantamos pinos. Non o que está facendo aí vosotros, que iso ao final vai vir a sequía e non vai haber para nada. Tamén intentamos así, pero ao final reconocimos que eso non funcionaba. É o que quería dicir. E moitas grazas, por deixarme falar. No, a ver.
retomamos a sesión, disculpen que tiña o micro apagado. Volvo a reiteralo, a min a obra de Augas de Galicia na fase 3 do saneamento que se fixo ano pasado, eu xa dixen aquí, a mí non me gustou como se fixo a obra. E a min dame igual que sea a Xunta de Galicia. A min esa obra non me gustou, non me gustou o que se fixo, o dixen xa aquí máis dunha vez, o volvo a repetir, e non teño problema en dicilo. En este caso, nesta actuación, a marxe de que ao que está aquí, aí, lles guste máis ou lles guste menos, eso, o sea, non cabe na cabeza que coa vixiancia que ten corpos de seguridade, costas, Augas de Galicia, que non teñan todos os informes en riba da mesa. Que igualmente están pedidos, xa lle digo. Evidentemente, cando os teñamos serán preceptivos de transmitilo. Mentres tanto, tampouco hai moito máis, porque senón xa actuarían algúns de oficio. E o corpo de seguridade que estábamos falando fai un momento, pasa por ali ve aquelo, e ante a mínima xa actúa de oficio, non ten problema ningún. O cal, o que lle podo eu transmitir neste momento. Procedemos á votación do punto. De acordo? Votos a favor de aprobar o expediente de contratación da obra mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno? Abstencións? E voto en contra ningún. Visto este punto, pasamos polo tanto ao 4, que sería pois informes de presidencia, dentro do cal o 4.1 as resolucións da alcaldía. Dase conta en das resolucións de alcaldía número 243 de 21 de marzo de 2025 ata a resolución de alcaldía 452-2025 de 23 de maio. Pasamos ás mocións de urxencia. Teño entendido que o Grupo Socialista tiña xa polo menos unha para presentar. Señora Rodríguez, bueno, agora deberías poñer a urxencia, pero xa sabe que nós imos votar a favor de todas. Por lo tanto, se queredes, procedemos a votar xa a urxencia e nomeadamente continuamos. ¿Lles parece? Votos a favor da proposta de moción? Da urxencia, perdón, da urxencia. Vista a urxencia, procede a expoñer a moción. Eu quería facer un comentario que nos temos unha moción polo mesmo tema, entón, pois, se a portavoz do PSOE está de acordo, pois podemos debatelas no mesmo, o sea, conxuntamente, para facer a... Se lle parece, primeiro lemos unha, logo lemos outra e vemos se poden concordar. Eu creo que sí, pero... Vale, votamos a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia da moción? Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Moitas grazas. Esta é unha moción que presenta o Grupo Municipal Socialista de aquí do Concello de Cabanas para a súa consideración, debate e posterior aprobación polo Pleno con motivo da problemática na residencia de maiores de Laraxe, Domusví. A residencia de maiores de Laraxe, en Cabanas, propiedade da Xunta de Galicia e xestionada por Domusví, dispón de 2 prazas en habitacións individuais e 180 prazas en habitacións dobres, prazas concertadas coa Consellería de Asuntos Sociais e Igualdade da Xunta de Galicia. Todas as residentes están empadroadas no noso concello, viven nel, son veciñas e veciños do noso concello, 182 veciñas e veciños. Esta residencia, como todas as xestionadas por Domusví e outras do sector sociosanitario privado da comunidade galega, están neste momento con protestas do seu persoal, reclamando melloras das condicións salariais, a inclusión de complementos en caso de incapacidade temporal, compensacións polos festivos traballados, beneficios sociais e unha reducción de xornada laboral anual, o que de alguna maneira, a pesar dos servicios mínimos que, bueno, sempre é o mesmo persoal todos os días, sempre é mínimos, a pesar de todo isto, altera a vida cotidiá e os servicios aos residentes. Esta residencia conta con habitacións distribuídas en varias plantas, con servicios asistenciais, hosteleiros e zonas comúns,
fundamentalmente na planta baixa, polo que os ascensores ou montacargas son fundamentais para garantir o acceso dos residentes ás áreas comúns e aos comedores. Bueno, ou mesmamente sair do centro. Pois ben, dous dos ascensores adaptados que existen botou varios meses fora de servicio e outro recentemente sufreu averías que, mentras non se emendaron, mantivo os residentes hacinados nas plantas das habitacións, polos corredores ou nunha pequena sala comedor que hai nas plantas, e isto impide atendelos adecuadamente. Por suposto, nestas condicións, a visita dos familiares faise moi complicada, xa que os residentes ocupan corredores nas plantas e non se poden desplazar ás zonas comúns de lecer. Por lo tanto, para que a convivencia nesta residencia e en todas sexa posible, é necesario que as instalacións sexan adecuadas, pero, sobre todo, deben de existir protocolos adecuados ante estas situacións de averías, como mínimo. Está claro que solucionar esta situación non pode ser responsabilidade dos traballadores e moito menos dos residentes. Esta responsabilidade é da concesionaria e, fundamentalmente, da administración, que non ten suficientes instrumentos de control e inspección sobre o mantemento das instalacións, así como a prestación de servicios se se realizan de acordo cos pregos de concesión en condicións óptimas de calidade e funcionamento. É indudable que se trata dun novo caso no que a Consellería, responsable último da prestación do servicio público, desenténdese das súas competencias cando privatiza a xestión das súas residencias en concesionarios privados e non realiza un seguimento e control de como a concesionaria presta o servicio público en concesión, cumprindo cos pregos da mesma. Entonces, solicitamos este acordo, que o Concello de Cabanas inste a Consellería de Asuntos Sociais a realización das funcións de inspección e control das condicións en que a concesionaria Domus Vida Residencia de Maiores de Laraxe, en Cabanas, presta os servicios aos residentes e realiza adecuadamente o mantemento das infraestructuras para os servicios hostaleiros, sanitarios e de lecer dos residentes. Bueno, esta é a exposición da nosa moción agora. Señor Varela, se lle parece ler vostede agora a súa, concordamos os puntos comuns. Moitas grazas. Ben, pois vai un pouco na mesma línea. Pois, na parroquia de Laraxe existe unha residencia maiores de titularidade pública xestionada por unha empresa privada. Esta residencia localízase nun edificio con 60 anos de antigüedade que amosa os efectos do paso do tempo en moitas das súas instalacións e servizos. De feito, o pasado 18 de abril avariou un dos ascensores do servizo, o que deixou o centro cun único elevador de pequenas dimensións, dado que outro dos ascensores está fora de servizo desde o mes de setembro de 2024. Esta situación deuse ademais en pleno Venres Santo, data festiva, motivo que parece ser o culpable de que ninguén acudise a reparar este ascensor ata a seguinte semana. A situación derivada desta avaría, seguida a deixadez da dirección do centro na dilixencia necesaria para pôr en servizo o segundo ascensor, provocou que os profesionais do centro tivesen que autoxestionarse para poder dar os servizos aos residentes do mellor xeito posible, utilizando as escaleiras para subir e baixar roupa, útiles ou mesmo a comida. A organización das comidas, das visitas ou dos paseos recaeu no persoal da residencia, véndose abocadas todas elas a facer un sobreesforzo para manter unhas condicións mínimas na atención das persoas usuarias. Compre lembrar, neste punto, que a residencia conta con 182 prazas cunha alta porcentaxe de grandes dependentes, ao que se suma o baixo rateo de xerocultoras por praza. Por desgraza, isto non é nada novo. A situación provocada por as averías dos ascensores súmanse a diferentes problemas en cociña e outros servizos e outras eivas que afectan ao servizo de recollida de auga residuais municipais. A toda esta marea de problemas tamén se suma a situación das traballadoras inmersas no proceso de negociación do novo convenio colectivo. Ata o momento non houve acordo coa patronal do sector, toda vez que a representación sindical e as propias traballadoras non ven na proposta formulada polas empresas unha mellora das súas condicións laborais. Compre lembrar que as condicións laborais e salariais das traballadoras das residencias privadas son profundamente precarias. Así, a modo de exemplo, e partindo de casos reais, hai traballadoras con contratos indefinidos e antigüedades superiores a 10 anos que non perciben nin sequera o salario mínimo interprofesional.
Así mesmo, os complementos por oportunidade ou festivos son pírricos tendo en conta o traballo que deben desenvolver. Malia que se trata de empresas privadas, a práctica totalidade delas reciben importantes cantidades de diñeiro público pola vía da concertación de prazas, un feito que exixe a aplicación decidida da Xunta de Galiza na garantía dunhas boas condicións laborais e salariais das traballadoras. Por todo o anteriormente exposto, desde o Grupo Municipal do BNG, propónse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Demandar da Xunta de Galiza, primeiro, inspeccionar a residencia de maiores de Laraxe a fin de determinar as carencias técnicas que presenta. Segundo, auditar a prestación dos servizos da empresa concesionaria para determinar se están cumprindo cos mínimos legalmente exixibles. Terceiro, obrigar a reformar ou cambiar aqueles aspectos da edificación que presenten un estado deficitario e moi especialmente os que están baixo a xestión directa do Concello de Cabanas. Cuarto, exixir que se cumpran os rateos de profesionais en cada unha das especialidades sinaladas legalmente, así como mediar no conflito laboral entre as traballadoras do centro e a patronal para que se acaden unhas condicións laborais dignas. Non sei ata que punto pois desexa o Grupo Socialista mesturar as mocións ou coller algo ou nada ou botalas por separado. Se queren un par de minutos para debatilo incluso ou o que sexa. Sí, estivemos vendo que nos tres primeiros puntos do acordo da moción que presentamos nós poden estar incluídos no punto único que ten a moción do Partido Socialista e o que si non ten esa moción é a parte de demandar da Xunta de Galiza exixir que se cumpran os rateos de profesionais en cada unha das especialidades sinaladas legalmente, así como mediar no conflito laboral entre as traballadoras do centro e a patronal para que se acaden unhas condicións laborais dignas. Por lo tanto, a proposta sería sustituir os acordos. O primeiro acordo sería o da moción do Partido Socialista e o segundo o que acabo de ler, non? Demandar a Xunta de Galiza, exixir que se cumpran os rateos, etc. Creo que teño que intervir eu agora antes de proceder á votación da modificación. Por parte do Grupo Popular imos votar a favor. Primeiro porque non é máis que cumprir ademais a lei e exixir que se cumpra a lei, co cal eso sempre é necesario e ben. Si nos gustaría matizar aquí un par de cuestións, concretamente falaba máis a moción do Grupo Socialista sobre os ascensores. Nos interesamos xa polo estado dos ascensores xa no último trimestre do ano pasado, precisamente porque nos chegaban queixas deste estado destes dous ascensores, un vello e outro tamén moi vello que estaba averiado. Naquel momento, pois, nos dixeron que o averiado, pois, que estaba pendente, parece ser, dunha peza que viña de non sei onde, porque era un ascensor moi antigo e costaba encontralo e o que fora. E lle surximos, evidentemente, a que o reparasen canto antes, porque estar cun só ascensor nunha infraestructura deste tipo é crítico. Pasaba o tempo e o ascensor non se arreglaba. E, polo tanto, lle volvimos a intervir outra vez, neste caso, pois, a Consellería da Xunta de Galicia, urxindo novamente a que este ascensor tiña que estar reparado canto antes.
Parece ser que como a peza mencionada, que non sei cal era, non a atopaban, a antigüedade do ascensor, ao final valoraron directamente por realizar o cambio do ascensor. A información que eu tiña xa de fai, non quero, eu creo que foi en marzo aproximadamente, sei que foi máis dun mes e medio, foi que xa estaba contratado, é dicir, realizado o contrato e axudicado e todo, para o cambio completo dese ascensor que está averiado, incluso a empresa, que é a empresa Otis, o único que estaban á espera era de que a empresa pois viñera e fixera o cambio, que lles daba uns prazos de entrega pois de, non sei se, bueno, dun tempo que excedía o normal. Esa foi a información que tive en marzo. Evidentemente non é igualmente aceptable, a mí non me gusta que haxa un só ascensor nunha infraestructura, pois neste caso dunha residencia de maiores no Concello de Cabanas tanto tempo. Non é necesario. As queixas nós tamén la dimos persoalmente á Consellería. E, polo tanto, aquí tamén votamos a favor. Sabemos únicamente, ou quixera manifestar isto como puntualización, a cal é o estado actual dese ascensor e que está previsto o seu arranxo nunha cuestión, vamos a decir, de tempo próxima, porque xa está axudicado o contrato e xa leva en marzo, cando preguntei, axudicado, que eles estaban soamente á espera de que a empresa que realiza as obras e o cambio do ascensor fixera a obra, porque estaban esperando, pois, estarían pois, en algún outro tipo de obra. Eu non o discuto, porque evidentemente unha empresa terá unha quenda de actuacións e unhas prioridades. Esta debe de ser urxente, en todo caso, e tería que ser urxente e se acaso por riba doutras, pero bueno, nós non temos coñecemento de cal é o estado de cola de actuacións desta empresa, tampouco vamos entrar aí. Sí que é certo que en marzo estaba contratado o novo ascensor. E, en todo caso, o nos apoio a moción porque neste tempo pois, tiña que xa estar colocado. E do resto é simplemente cumplir, evidentemente, as condicións laborais, polo tanto, nós imos estar de acordo. E agora sí, votamos, parece, a modificación da proposta, incluindo o punto que dixo o señor Valela no nome do BNG. De acordo? Votos a favor da proposta da modificación? Ben. É modificada a moción, que sigue co... Sí, señor Presardín. Igualmente era por se había que modificar a votación, de acordo? Equivoqueime, o sinto. Votamos a moción, de acordo? Como queda con eses dous puntos. Votos a favor da moción única. Vale, votos a favor. Disculpen o erro. Seguinte moción, algunha máis? Adiante, señor Presardinha. Primeira, en relación, bueno, esta vai por moción de urxencia, porque é o motivo de que vai por moción de urxencia é porque na Comisión de Asuntos de Pleno houve un acordo de dictame polo que se dirá conta, dación de conta ao Pleno da Corporación do dictame da Comisión Informativa de Asuntos de Pleno que se pediu por parte da data de 2 de maio, que se pediu por parte dos grupos da oposición sobre a actuación preventiva do Piñeiral da Maldadeina, non? Nun expediente concreto que estivemos analizando nesa comisión, que non aparece no expediente do Pleno, para nosa sorpresa, a pesar de que se pide aí dar conta, a ver, non se lle dá un prazo, evidentemente, pero é vontade de vostede incorporar este dictame, este informe dictame da Comisión de Asuntos de Pleno ao Pleno da Corporación. Non o fai, pois entendemos que, bueno, pois eu rexistreino, comprobino agora tal, non estaba na comisión que correspondía, porque tamén é un lío andar buscando aí o sitio onde hai que meter os documentos tal, metino na comisión de contas, que era anterior, non metí na comisión de urbanismo, que era a que tiña que ser, pero eu en principio os dictames achegueinos por escrito na mesma data. E bueno, estaban aí disponibles para, bueno, se había que cambiar os de expediente, pois que os cambiaran de expediente, pero tampouco vi nada, nin vi ninguna notificación, bueno, é igual. En calquera caso, a comisión sí que aprobou
un informe de dictame sobre esa actuación de corta de 7 piñeiros de alrededor de 2 chiringuitos na Praia de Madalena, e hai un informe aí, e nós o que pedimos é que se trate, que se debata neste pleno da corporación este informe que expoñeremos e o acordo correspondente. É o que solicitamos, que xa é algo que tratado, por iso non teño aquí o documento, bueno, teño o documento, supoño que non. É dicir, do que falamos na comisión e o que está exposto ali, nada máis. Votamos urxencia, de acordo. Votos a favor de urxencia? Ben, adiante, por favor. Sí, na comisión de 2 de maio, a petición da oposición, dos grupos da oposición, esa comisión informativa, pois analizamos o expediente 313/2025, que despois do seu estudo, é dicir, que estudamos o expediente, o que se constataron unha serie de cuestións no informe da comisión que paso a expoñer, é dicir, ese informe da comisión tiña por finalidade valorar a tramitación dese expediente de corta de piñeiros na Madalena e segundo as funcións de supervisión e fiscalización que se atribúe nese caso á Comisión de Asuntos de Pleno e que o Pleno tamén, é dicir, non ten delegadas esas funcións na comisión, tamén pode exercelos, evidentemente, en calquera momento para facer a correspondente supervisión, fiscalización, control e o que faga falta, non? En canto á súa actuación no pleno. Por iso está legitimado a presentar esta moción á vista de que o alcalde bloqueou ou censurou este informe, non? Sen incorporalo ao expediente do presente pleno. Nese informe, nese estudo do expediente, constatase que a corta de piñeiros da Madalena produciuse o pasado 28 de febreiro, tal e como alertaron diversos veciños. Evidentemente non consta no expediente ninguna queixa neste sentido, ningunha, de que os veciños se queixasen por esa corta que se produciu alrededor dos chiringuitos. E pola contra, o expediente inicio a alcaldía de oficio, así consta no expediente, o 5 de marzo de 2025. Na sede electrónica de Gabanas, sede.gal, non consta documento con metadatos dos arquivos digitais visibles no expediente. Isto tamén é unha deficiencia que vimos advertindo reiteradamente, dificultando o control e fiscalización da comisión. Quen suscribe naquel momento, que era esta proposta de informe dictame, quen suscribe comprobou os seguintes datos na plataforma Gestiona a través de solicitude específica para comprobar que estaban aí. Na data de hoxe, só a alcaldía e o concelleiro Xosé Manuel Pérez Sardiña teñen acceso a ese expediente. Iso pasou no día da comisión, pero a día de hoxe segue sendo exactamente igual, non? Por que decimos isto? Pois porque no expediente consta informe sobre o estado do Piñeiral da Madalena, 15 de decembro de 2020, unha táboa Excel con exemplares para actuar da mesma data e unha solicitude de particular creada o propio 5 de marzo de 2025 ás 15:53:50. O sea, con posterioridade á corta, sobre perigo de caída de piñeiros sobre o local de hostelería. Todos estes documentos constan como subidos ao expediente de Gestiona o 5 de marzo de 2025, con posterioridade á corta. Como irregularidade salientable, o informe da Policía Local, que contabiliza 7 couces cortados, data do 3 de marzo de 2025, por lo tanto, é anterior. Non foron borrados foron borrados os datos de creación, polo tanto non podemos comprobar cando se creou ese documento, pero foi subido pola alcaldía, iso sí que consta, o 5 de abril de 2025. Un mes máis tarde, sen que a policía, polo que podemos comprobar e acabamos de explicar, teña acceso. É de supoñer que esa limitación de acceso ao expediente a documentación da Policía Local impide a asinatura do documento que a día de hoxe ainda non se produciu. Evidentemente, porque non pode asinar algo o que non pode acceder a Policía Local, entendo, na plataforma de Gestiona. E claro, 2 meses despois, agora xa estamos prácticamente chegando aos 3 meses despois. E ainda ese documento que está datado do 3 de marzo segue a día de hoxe sen asinar. E nós non temos un documento asinado nin temos nada. O que pedimos acceso. Por tanto, temos un acceso parcial e xa non só parcial, senón incluso que non estamos vendo os documentos orixinais. Estamos entregando unha documentación que ten graves deficiencias e as deficiencias estamos estudando por que se cometen e que o que está pasando aquí nesta xestión. Non? A comisión constata que o goberno local
non achega providencia, memoria de corta, informe técnico municipal sobre cada exemplar cortado, solicitude a demarcación de costas e carece de procedimento de contratación por escrito. Incúmplese, polo tanto, todo establecido pola legislación vixente sen que conste no expediente ningún tipo de motivación. A vista deste estudo, a Comisión de Asuntos do Pleno, en exercicio das súas funcións, de defensa dos dereitos dos veciños e supervisión da actividade administrativa municipal, informa que a tramitación do expediente 313-2025 presenta múltiples deficiencias formais e materiais que impiden garantir a legalidade e a transparencia da actuación. Segundo, existe restricción indebida de acceso aos metadatos dos documentos aos membros da corporación a través do apartado de expediente órganos colexiados da sede electrónica cabanas.sede.gal, data de creación e ou modificación e subida ao expediente. Terceiro, a contratación verbal e a ausencia de informe técnico individualizado sobre cada exemplar cortado vulneran a normativa de xestión patrimonial e de contratación pública. Os acordos eran unha recomendación e un ditame. A recomendación era a adopción de medidas correctoras á alcaldía, segundo indicado, e a fiscalización do expediente no que respecta á contratación pública e a xestión patrimonial. E segundo, dictaminar favorablemente a elevación do presente informe ao Pleno da Corporación para a dación de conta, que motiva o acordo do Pleno, evidentemente. É dicir, o Pleno acorda tomar coñecemento deste ditame, que está solicitado que veña ao Pleno, que sería o lóxico que teño que achegar eu como concelleiro e non o alcalde, que é o seu deber, no expediente correspondente, e, ademais, instar a que se cumpra a recomendación para adoptar medidas correctoras á alcaldía, segundo indicado, e a fiscalización do expediente no que respecta a contratación pública e xestión patrimonial. Nada máis e moitas grazas. Esa é a proposta que poñemos para o acordo do Pleno. Señor Rodríguez. Si pode facer o favor, señor Sardiña, pode repetir o acordo, é un punto de acordo. Punto de acordo é, primeiro, tomar a coñecemento deste informe que xa tratamos na comisión correspondente, non? Ese sería o primeiro punto. E o segundo punto, instar o cumprimento da recomendación que acordou a propia comisión, é dicir, porque aprobamos na comisión, que é a adopción de medidas correctoras á alcaldía, segundo indicado, e a fiscalización do expediente no que respecta a contratación pública e xestión patrimonial. Eso foi o que aprobamos na comisión, é exactamente o que tratamos aquí, e que instamos a alcaldía a que faga o seu traballo, que non o fixo, que nin siquiera chegou este ditame ao Pleno. De intervencións, señor Rodríguez. Sí, así o entendemos. De feito, este proceso co asunto a tratar da tala dos piñeiros no entorno dos chiringuitos da Palla da Madalena, lle fixemos un seguimento de cerca, o sea, cando nos dimos conta de o que estaba a suceder, inmediatamente antes do 5 de marzo, pedimos acceso ao expediente por escrito. Agora non teño a fecha, se non foi o 4, foi o 3. Pedimos acceso ao expediente. E cando se nos dá acceso ao expediente, consta o expediente data do 5, do 3. Se creou un expediente despois de levar a cabo a actuación da tala dos piñeiros sin comunicación, comunicación verbal, parece ser, a demarcación de costas e incumplindo todos os trámites legais que deberían de ter o proceso. Entón, por parte do Partido Socialista vamos a estar de acordo en esta moción. Señor Valera. Sí, máis do mesmo, por non repetir as palabras de tanto de Xosé Manuel como de Concepción, pues nos vamos a apoiar porque tamén estamos totalmente de acordo. Moitas grazas. Unha puntualización. Falaba vostede do acceso neste caso, a plataforma gestionada a policía. A policía normalmente, para o seu uso de informes, actuacións e similares, usa outro programa distinto ao de Gestiona, que é onde realizan os informes e os documentos, que chamase Gespol. E logo, posteriormente, se é necesario, fan o volcado destes archivos ou documentos ao expediente Gestiona. Eu a verdade é que non teño ningunha solicitude nin pola súa parte ou de quen sexa para poder poñer ese informe neste expediente.
Se é así, non hai ningún problema, dáselle acceso hoxe mesmo. Xa lle digo, a día de hoxe ninguén me dixo dame acceso a tal expediente para poder poñer ese informe ou que sexa. Eles o informe o teñen na súa plataforma en todo caso, pero será revisado, non hai ningunha dúda. Do resto da intervención, evidentemente a intervención nos imos abster porque sí que é certo que invita, entre comillas, ou pon de manifesto que debemos, e así ten que ser, cumplir os procedementos reglamentarios e legislativos vixentes para a adopción deste tipo de actuacións, así como dar conta no seguinte pleno, que non é mal, pero tamén é certo que xa vimos falando en anterior pleno, creo que foi no anterior ordinario, tamén nun extraordinario, precisamente desta actuación, no cal tamén pois, xa falamos de como foi a tramitación con costas, xa falamos de que non se realizou o contrato menor e xa falamos do expediente, co cal estamos máis no mesmo, estamos outra vez no mesmo punto. Mais alá de estar outra vez no mesmo punto e de que xa no anterior pleno, noutra comisión na que foi tratado isto, xa precisamente falamos, pois sí, precisamente de enmendar e cando vesen novas cortas facelo precisamente co contrato menor, co informe técnico similares, do que eu xa dixen aquí que tomábamos nota, non lle vexo eu máis, así o estaremos facendo, pois, se temos nalgún futuro, pois, algunha actuación máis que facer, de acordo? Mais alá deso, pois, neste caso, pois, nos absteremos. Non sei se tiña vostede algo máis que decir. Señor, era por seguir a orden, señor Pesardiña, despois, señora Rodríguez. Sí, adiante. Sí, para aclarar, é dicir, dime que a policía, bueno, ten outro programa. A min, vale, pode ter outro programa, efectivamente, pero nós temos accedido, e no caso do Camiño do Río, cando caeu o poste de teléfono, accedimos a un informe asinado pola Policía Local, nun expediente administrativo do propio Concello, en Gestiona. Entón, non sei cal é o problema, porque ese informe sí que está asinado, este outro non está asinado. Entón, o problema non é da plataforma, o problema é de que fixeron con ese informe para que a día de hoxe non este asinado. Penso que non é un problema da Policía Local, é un problema que aquí constatamos que é de outro tipo. Está constatado no informe da comisión. Tamén está constatado no informe da comisión que non achega a providencia, orde, para facer a corta. Vostede non fixe ningún documento de corta. Declarou na prensa, se lle vale a nota de prensa da Voz de Galicia que di que corta 3, pois eso para nós non é unha providencia, evidentemente. Ni para ninguén que traballe nunha administración. Memoria de corta, tampouco hai. Non hai unha memoria que xustifique esa corta. Informe técnico municipal. Sexa, a ver, urbanístico non é, é ambiental. Entón, carece totalmente deste informe. Solicitude de demarcación de costas. Tiña que existir esa solicitude por escrito. As solicitudes verbais son nulas de pleno dereito. Tampouco existe. E, ademais, o procedimento de contratación, evidentemente, foi directamente a dedo, verbal, chamou, corta e fai. E xa está. Esa foi a súa actuación. E iso está descrito perfectamente no informe da comisión. Pero perfectamente, con pelos e sinais. Que foi o que aprobamos os demais grupos e que vostedes na comisión votaron en contra. Estaban moi contentos de votar daquela en contra e agora parece que no pleno venlles un pouco a vergonza. Era hora, hombre. Agradecemos a súa abstención porque o que estamos constatando son graves irregularidades. E cando decimos de boas maneiras que se cumpra o normativa é porque previamente se incumpre flagrantemente. Tanto no acceso a documentación, como na tramitación, como despois tamén no que é a execución desa actuación. É todo irregular, todo. Aquí non hai nada normal, non? En este caso, pois, están máis que justificadas as propostas que facemos, porque con costas non houbo ningunha tramitación documental. E se non é tramitación documental, non hai tramitación, non existe. Nin verbal, nin moito menos. É dicir, además, dicímoslo, a contratación verbal e a ausencia de informe técnico individualizado vulneran a normativa de xestión patrimonial e contratación pública.
O permiso verbal tamén vulnera o réxime de concesión de autorizacións públicos. Iso para unha empresa vale ben, pero para unha administración pública non funcionan as cousas así. Entón, por iso insistimos nesta proposta e convidámolos a que cumpran a lei, que non se absteñan de cumprir a lei, porque iso tamén é moi feo. Señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Bueno, vista a presentación desta moción, a verdad que non a vira antes, eu tiña a primeira pregunta no seguinte punto de robos e preguntas que me ven dada ahora en este debate da moción do señor Sardiña. E a miña pregunta é, quería saber, o sea, debe ser a cuarta vez que lla fago, sí, quinta. Tiña o micro encendido, pero entón... Volvo a empezar? Non, nos robos e preguntas, Sí. es que agora estamos coa moción. Sí, pero bueno, me ven a colación, sí, me ven, se quere contestar ben, sino dentro dun minuto, ya volvo a preguntar. 4 ou 5 veces eu preguntei, pero dubido que me conteste, pero a canto ascendeu monetariamente a tala de cortas no Piñeiral, en esa zona en concreta, ao rededor dos chiringuitos? Pois, como xa lle dixen nas anteriores veces, e agora lle vou responder coa cifra, pero se non lle había respondido antes era porque precisamente todavía non tiñamos a factura, neste caso da empresa que realizou o servizo enriba da mesa. De acordo? A obra ou a adaptación destes piñeiros foron 1.100 euros, que justifícase pola perigosidade que tiñan enriba de caer enriba neste caso do establecemento. E, polo tanto, a perigosidade xustificou eso. E se non hai máis Moitas puntos, grazas. procedemos a votar a moción, de acordo? Votos a favor da moción? Vale, abstencións? En contra ningún, evidentemente. Non sei se hai algunha moción máis. Adiante, por favor. Ben, nesa mesma comisión de 2 de maio, outro dos puntos que tratamos foi queixas e suxestións do ano 2024. No acordo da moción, no acordo de ditame, o acordo da moción expoñerei despois, no ditame da comisión, a comisión ditaminou favorablemente elevar este informe ao pleno da corporación para a súa adopción da conta e se procede para a adopción de acordos. Como podemos ver, non hai informes da Comisión de Asuntos de Pleno, a pesar de que se solicita nestes informes a súa elevación ao pleno. Volvemos outra vez a toparnos nun caso en que os informes que fai e os traballos que facemos nunha comisión non chega ao pleno porque o alcalde bloquea e censura este tipo de actuacións de control e fiscalización das comisións que contribúen a traballar no pleno despois e controlar e fiscalizar os órganos de goberno. Entón, volvemos a estar non dous casos reiterados xa. Isto é unha reiteración. Se fai con bueno, pois é unha vez, vale, non pasa nada, pero son dous. É difícil pasar por alto dous dictames de comisión que non veñen e non chegan ao pleno da corporación. Deberían de estar no expediente do pleno da corporación, deste pleno ordinario, que cando hai que dar de conta destas cousas. Evidentemente, o traballo desta comisión nos entendemos que merece un acordo, unha proposta de acordo. Cal é o motivo de que se debe de ausencia? Pois evidentemente, a comisión se fixo este ditame a comezos de maio, porque fixo este ditame con máis de 15 días de antelación á celebración deste pleno, non entendemos como ditames das mesmas comisións ou da de urbanismo, é dicir, veñen a pleno e pasan por diante destes. Ou seja, sen seguir a prelación. Sen seguir unha orde. Porque, a ver, o lóxico é que se van os ditames posteriores tamén teria que ir aos anteriores. Iso sería o lóxico e o racional. Pero estes omítense e censúranse. Entón, que se recomendaba? Pois a creación inmediata do expediente electrónico,
completo sobre a queixa de suxestións do ano 2024, accesible para estudo dos membros da comisión, inclusión no expediente dos documentos, informes e respostas emitidas en relación coas devanditas queixas e suxestións e acceso a documentación conforme a Lei de Transparencia e a normativa local vixente. Estáse pedindo algo moi básico que a día de hoxe, evidentemente, non temos noticias de ningún tipo sobre este tema. Emotiva, máis que nunca, é dicir, queremos traballar sobre as queixas e suxestións que nos presentaron os veciños no ano 2024. Os concelleiros da oposición quixemos traballar e intentamos traballar, pero que o señor alcalde non nos deixa. Non nos deixa, porque esta petición foi feita pola comisión, non foi atendida, este pleno ten o deber, xa que o alcalde bloquea estas iniciativas, a acordar e instarlle a que cumpra estas recomendacións realizadas pola Comisión de Asuntos de Pleno. Entón, esa será a nosa proposta e motivámoslo en que, a ver, cando vamos traballar sobre as queixas e suxestións do ano 2024? No ano 2027? Porque a este paso vamos por camiño, porque a comisión, esta comisión de maio, está pedida desde comezos de abril, Desde comezos de abril. O sea, levamos 2 meses esperando a que se formen estes expedientes. Que non se formaron para a comisión pediunos, outro mes máis, e segue sen crearse todo iso. Entón, máis que xustificada a súa urxencia e a súa necesidade porque se están pasando amplamente os prazos legais previstos e de atención a demandas concretas de órganos colexiados, nada máis. Votamos a urxencia, de acordo. Votos a favor da urxencia, por unanimidade. Procede, polo tanto, a expoñer... Procedo a expoñer a moción que ven sendo que tratamos nesa comisión. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno emitiu un informe dictame sobre a tramitación e control do expediente de queixas e suxestións do ano 2024. Este informe tivo por finalidade valorar a tramitación do expediente de queixas e suxestións de 2024, que non existiu porque non tiñamos expediente na comisión, segundo as funcións de supervisión e fiscalización atribuídas á Comisión de Asuntos Plenos no momento e agora que exerce o Pleno da Corporación. Estudo do expediente. Os grupos municipais da oposición solicitaron a inclusión dun punto na orde do día relativo ás queixas e suxestións presentadas pola veciñanza no ano 2024 co fin de analizar a súa tramitación e resolución pola Administración Municipal de Cabanas. A SEMADE reiteraron por escrito a inclusión no expediente da documentación relacionada sen que, ata data, saibamos o seu paradoiro. Houve unha solicitud de comisión, que fixo a convocatoria, non se incluiu o expediente relacionado con queixas e suxestións do ano 2024, nin ninguna xustificación de por que sí ou por que non ou por que lle parecía, e, con todo, a comisión constata que non existe expediente habilitado nin documentación asociada accesible na sede electrónica cabanas.sede.gal, impedindo así o control efectivo por parte dos membros da corporación destas queixas e suxestións para realizar as actuacións convenientes ou determinar que actuacións hai que facer. Esta situación constitúe unha irregularidade administrativa ao obstaculizar a función fiscalizadora da comisión e acceso á información pública por parte dos representantes electos. En consecuencia, a comisión entende que o alcalde está a vulnerar o dereito fundamental á participación política recollido no artigo 23 da Constitución española sen que conste motivación xurídica ou administrativa ninguna no expediente. Conclusións. Non consta expediente electrónico nin documentación accesible relativa ás queixas e suxestións do ano 2024, a pesar das solicitudes presentadas polos grupos de oposición. Segundo, a inexistencia de expediente obstaculiza o labor da comisión e incumpre a normativa vixente en materia de transparencia, acceso a información e dereitos dos membros da corporación. Terceiro, a actuación da alcaldía pode ser contraria aos principios de boa administración e vulnerar dereitos fundamentais. Recomendacións que facemos agora un pouco para a creación inmediata de expediente electrónico completo sobre as queixas e suxestións do ano 2024, accesible para estudo dos membros da comisión. A inclusión no expediente dos documentos, informes e respostas emitidas en relación coas devanditas queixas e suxestións. O acceso á documentación conforme a Lei de Transparencia e a normativa local vixente. E a proposta de acordo, a vista destas recomendacións, é tomar coñecemento deste acordo da Comisión de Asuntos de Pleno e instar a que se cumpran as recomendacións feitas pola Comisión de Asuntos de Pleno e que acabo de ler. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Presardeña. Xa lle dixen na comisión que nós non estábamos en contra do informe de queixas e suxestións. Agora ben, un informe que tampouco nunca antes se facía,
hai que ver quen o fai, que se ten en conta, porque serán queixas e suxestións das que entran por rexistro de entrada. Se alguén ven persoalmente aquí a dar unha queixa, digo verbalmente, non por escrito. A recollemos, non a recollemos, como facemos, e toda esta problemática xa yo manifestei na comisión precisamente para darlle conta de que, sobre todo, comezar o primeiro ano facer este informe non é tan doado como un informe que se fai todos os anos consecutivamente. Pero nós estamos a favor. Falaba vostede da dilatación do tempo. Isto foi a principios deste mes. É que non dou tempo a facelo, pero non é que non queramos facelo, nós encantados, incluso o propio informe de queixas e suxestións sirve para tomar nota, para ver que se hai un tema principal por riba de outros, por ver se aumentan, se diminúen, eso é moi útil, pero é o que lle digo, que isto foi fai 3-4 semanas, bueno, 4 máis ben, falado, non dou tempo a traer unha recopilación de todas as queixas e suxestións do ano pasado, máis ver precisamente como se fai, que inclúe, que non inclúe, etcétera. Pero nós no propio informe estábamos completamente acordos, aínda incidindo que será o primeiro ano que se faga. Señora Rodríguez. Sí, moitas gracias. Bueno, nos vamos a estar a favor da moción e estaremos atentas e atentos a que se cumplan. Señor Varela. Sí, nos evidentemente tamén. Señor Besardiña. Ben, evidentemente tamén hai que dicir que aquí di que está a favor, pero é que resulta que na comisión votou en contra. Eu non o entendo. Na comisión fai unha cousa, no pleno di a contraria. O típico xogo do trileiro. Diante do público non quero parecer o que son, pero despois por detrás fai cousas bastante feas. E na comisión está claro, que votou en contra disto. E agora no pleno, que vai facer? Vai votar a favor tamén? Ou vai desaster, como no anterior, que tamén votou en contra na comisión? Ensine, saca careta. Díganos quen é. Estamos a favor. Votaron en contra. Principios deste mes, di. Por que manipula? Non foi a principios deste mes. Cando solicitamos a Comisión de Asuntos de Pleno que se celebrou no límite legal, porque vostede, claro, como nunca ten tempo a nada, porque nunca ten tempo a nada. Sabe cando solicitamos os concelleiros da oposición a Comisión de Asuntos de Pleno? Digo yo. Aquí non o saben. Está firmada o 6 de abril de 2025. Vamos para 2 meses. E vostede acabe de dicir a principios deste mes. A principios deste mes, que? A principios do mes anterior. Por que nos minte? Mondo nos pinos. Son 3? No, son 6, son 4, no, eso non se sabe nin cantos foron. E aquí igual. É que de verdade, é continuo, tema principal. Pero que tema principal nin que nada? O tema principal chámase queixas e suxestións dos veciños. Dixo, non sabemos cantas son. Home, que vostede diga iso demostra o seu interese polas queixas e suxestións que lle fan os seus veciños. Que é cero. Cero. Porque se fose unha persoa que traballa e que mira as cousas e que as estuda, algo que me recrimina a min, chegaría que a este pleno e diríanos, sí, señores concelleiros, efectivamente, hai tantas queixas e suxestións, porque eu dixenlle as queixas e suxestións ás que eu teño acceso parcial, grazas a vostede, do rexistro de entradas e saídas. Porque me faltan 4 meses do mes de, bueno, do ano pasado, de 2024. Mes de febreiro, mes de xaneiro, bueno, mes de marzo, abril e maio. Faltan 4 meses de acceso. Eu, simplemente cos accesos que teño, e sen facer máis opinións, detectei 29, 39, bueno, sí, 29 por aí. E dime vostede, ese é un gran traballo. Un gran traballo. 29 queixas e suxestións etiquetadas como tal.
É un gran traballo. Home, polo menos de boa vontade, achegue algo, pero é que nin iso achegou. Ou seja, 29 eliminando 4 meses que vostede ten ocultos baixo 7 chaves. Que problema hai? O problema é, bueno, sabemos cal é, que vostede non quere que o controlemos, non quere que o fiscalicemos, quere vivir como fai co Piñeiral e fai con todo, facer o que lle dá a gana. E deixarlle os seus acólitos que tamén fagan o que lles dé a gana, que é o máis importante neste Concello. E os demais que, no, que se callen la boca, que yo ya le dije que estamos a favor, claro. Que se calle la boca porque está desde principios deste mes e non nos deu tiempo. Papéis, señor alcalde. Iso é o que o cala a vostede. 6 de abril de 2025. Solicitude dun terzo do cuarto dos membros da comisión. Nada. A súa contestación foi non existe expediente. A comisión pídelle expediente e vostede contestación. Non, xa o faceremos no pleno. Iso non é unha contestación. Políticamente, estamos no noso dereito a decirlle que vostede fai o que lle dá a gana. E que a nosa proposta é claramente para que non faga o que lle dá a gana. Que ten que facer o que lle manda a comisión, o que lle piden os concelleiros e entregarnos a documentación, que é o que corresponde, nada máis. Que quere? Que lle fale de acceso a expedientes a quen a vostede lle convén? Que se fai inmediatamente, sen informe sequera de protección de datos e de nada? Falamos diso tamén? No mesmo día, ou seña, unha persoa, un veciño presenta, bueno, un veciño non, nin veciño é, dicir, unha persoa presenta unha solicitude de acceso a información e no mesma mañá dáselle acceso a información sen informe de protección de datos e sin ningún tipo. Os concelleiros invéntanse cousas de protección de datos. Qué maravilla de concello temos, ¿no? O sea, los míos y los que non son míos. Ese é o concello que quere vostede. E nós non estamos de acordo con iso e por iso yo temos que manifestar aquí no pleno abertamente que esas cousas non nas permitimos. E pediremos acceso a ese expediente de que como a alguén se lle pode dar acceso así de maneira inmediata, sin ningún tipo de informe de protección de datos e os concelleiros se nos pide que seamos, además, eu que sei, xa de sangre pura, porque non sei o que máis se nos pode pedir. E que xa non sei o que máis nos ten que pedir para poder acceder a un documento neste concello. Protección de datos, vostede. Non dea leccións porque mete a pata continuamente. Nada máis. Ben, pois, disculpe, en vez de principios de mes, era a finais do anterior, en todo caso, un mes dende a celebración da comisión ata hoxe. Porque vai un mes, non vai máis. Dende a celebración da comisión. Dende a celebración da comisión ata hoxe non vai máis dun mes. E eu os motivos os expuxen na comisión tamén. E xa lle dixen concretamente porque na comisión votaba en contra. E agora vou ter, sí, vou ter. E na comisión votei en contra. Porque, evidentemente, como lle digo, agora un informe como quen di, novo que ata agora nunca antes se había feito. Agora, de repente, é imprescindible. É o máis urxente. E non é así. É importante. É necesario. Pero nun mes non hai tempo material a facelo. Igualmente, eu estou de acordo no expediente e así o fixen. De acordo? Procedemos a votar a moción. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra ningún. Algunha moción máis? Adiante, por favor. Ben, sigo de... Sí. Temos aquí na moción, bueno, neste caso, aparte do anterior, que, bueno, pois, evidentemente nós non manipulamos as datas, vostedes sí, porque vostede di un mes e realmente foron 2, porque que se acompañado a solicitude de comisión, a continuación automáticamente presentamos por rexistro pois a solicitude desa información. O sea, que van 2 meses
que non contesta a solicitude de concelleiros, que teñen vostede 5 días naturais para resolver ese tipo de cuestións de acceso a información. Non son 2 meses, como se acaba de inventar, ou un mes, ou que lle dé a gana. Señor Sardiña, estamos na seguinte moción, por favor, expoña a urxencia. Sí, es que estamos na seguinte moción, pero estou introducindo a seguinte moción. Saben, vostedes non saben como se xogan estas cousas. O sea, algo tan sinxelo como intentar introducir unha seguinte moción e vostedes xa me entra outra, pois xa me corta a palabra sen motivo. Sen siquiera preguntarme de que estou falando. Estou introducindo a seguinte moción. Pedín a palabra para unha moción, verdade? Pódeme deixar... Ou pode mellor motivar por que me cortou a palabra? Porque ten vostede que expoñer a urxencia da seguinte moción. E agora mesmo está continuando coa anterior. Por favor, expoña a urxencia e continúe. Faga o favor. Non. Eu estaba expoñendo a urxencia da seguinte moción. E vostede cortoume. Está nervioso? Sí. Sí, porque me volveu a cortar o micro. Se non sabe xogar cos micros, non xogue. Ten que ter un motivo. Ten que ter un motivo. E non o ten. Porque non sabe. Ainda non me dou tempo a explicar de que estaba falando. Vostede pensa que estaba falando do anterior. Pois claro, e podo facer unha moción de urxencia sobre o que acabo de escoitar antes. Vostede sabe iso? Por que non me permite falar do que falamos antes? Se eu lle vou presentar unha moción en relación a iso. É que lle acabo de explicar, ademais. Vostede, é dicir, cando unhos concelleiros lle solicitan expresamente, ademais, que fai 2 meses, vai facer 2 meses, o acceso ao expediente, o acceso á documentación, por escrito, antes de que vostede convocara a comisión, que vostede a comisión convocouna no límite legal, como fai sempre, cando non lle interesa. Ou seja, un mes despois de que a solicitamos. Pois resulta que vostede incumpriu a normativa. Agora se inventou esa cousa da manga que tiene un mes para contestar. Mire, perdone, ten pendente de resolver unha solicitud de información. Ten que acordar unha comisión acceso a esa información e ten que acordar un pleno o acceso a esa información. Entonces a moción de urxencia é moi evidente. É moi evidente. E vai sobre os seus incumprimentos de acceso a información aos concelleiros. É que non se dá de conta. Moi fácil. O que solicitamos, evidentemente, a valoración da ausencia por parte do Pleno é a necesidade, que é a instar a alcaldía a que cumpra a normativa de acceso á información dos cargos electos. E aprobar o regulamento de acceso dos cargos electos aos expedientes e á documentación municipal. Esa é a nosa moción de urxencia. Iniciar un expediente para a creación do regulamento de acceso. En relación á normativa vixente, evidentemente, tendo en conta o tema da protección de datos e poñer de manifesto os seus incumprimentos en canto ao acceso á información. Que para iso hai que facer estas cousas. Esa é a nosa proposta. Moitas grazas. Se non hai quendas de intervención, votamos a urxencia. De acordo? Votos a favor da urxencia. Por unanimidade, por favor, expoña a moción. Sí, a vista das súas informacións equívocas sobre o que pasou co tema da queixas e suxestións, bloqueo do acceso a esa información, solicitouse por unha comisión extraordinaria
Solicitouse acceso ou a creación dun expediente ou o acceso ás queixas e xestións de 2024. Tampouco se deu en abril, a comezos de abril de 2025. A continuación, na comisión temos que facer un informe para poder acceder. Ese informe non o traslada ao pleno. No pleno temos que tratar unha moción de urxencia. Salía aprobada tamén no pleno, coa súa abstención neste caso, non co voto en contra da comisión. E ao final, di vostede, non, é que total, como ainda foi hai un mes, e iso non nos interesa. O sea, para vostede o acceso a información, coñecendo a lei de bases de réxime local, coñecendo que esa lei establece que os concelleiros temos dereito a acceso directo, no caso de que non sea resolución expresa en 5 días, que non a houbo, prohibíndonos o acceso, seguimos sen ter acceso. Por lo tanto, vemos máis que justificada a necesidade de crear un reglamento de acceso á documentación, porque vostede está incumplindo absolutamente todos os límites. E temos que poñerlo de manifesto. Está incumplindo todos os límites. Por que temos que estudar as queixas e xestións do ano 2024? Pois porque non temos ni siquiera un acceso normal ao rexistro de entrada e saída, os asentos dese rexistro de entrada e saída. Non hai nin iso con normalidade neste concello. E vostede segue ocultando a información, porque non lle interesa darlle a posibilidade, a posición de ver que é o que está facendo e de valorar se está ben, se está mal ou o que sexa. Por que lle molesta a vostede un informe? Evidentemente, sabemos que lle molestan os informes, que non lle gustan. Está poñendo todos os paus nas rodas para que non se leva adiante. Entendémolo perfectamente, políticamente, vostede defenda como queira, pero o que non podemos permitir é todo o que demais está facendo. Ou seja, nun pleno ven aquí a reírse da posición de que non, ainda me queda un mes. Vamos a ver. E xa lle dixen, un señor que esfórase, pideu un acceso á documentación sensible e nin siquiera un informe de protección de datos. É sangrante. É sangrante. Entón, e doulle na mesma mañá. Ou seja, unha petición posterior ao que fixemos os concelleiros tramita antes do que lle pedimos aos concelleiros. Iso ten un orde de prelación, señor alcalde? Ningunha. Os concelleiros, xa lle dixo moitas veces, parecemos peregrinos que vimos aquí indocumentados totalmente. E nin siquiera somos do concello, non somos membros da corporación, somos unha cousa aí extraña que andamos aquí molestando. ¿Sí? Aquí vimos defender os dereitos dos veciños, os seus intereses, falar con coñecemento de causa do que estamos falando. E para iso temos que ter información. Para iso a lei autorízanos acceso a esa información e para exercer as nosas funcións, actuais ou futuras, podemos desenvolver nos órganos colexiados aos que pertencemos. Vostede non entende nada disto. O único que entende é a este non lle dou porque non me interesa. Iso que fai. E a este le doi, e en la mesma mañana, en el mesmo momento, porque me interesa. E iso, señores e señores concelleiras, eu sí que o teño constatado. E podo falalo, e podo presentar unha moción de urxencia porque vexo como se está comportando este señor dunha maneira con uns e de outra maneira con quen lle interesa a él. Como fai co Piñeiral? Exactamente igual. A nosa proposta moi sinxela. A apertura de expediente para a elaboración dun regulamento de acceso á información dos membros da corporación municipal. Teñen un regulamento os veciños, home, pois por lo menos nosotros tamén teremos outro dereito que deben de facer. Non chega coa legislación estatal porque se está incumplindo reiteradamente, estáse buscando subrepticiamente excusas para non darnos acceso ni siquiera á documentación a que temos dereito para tratar en órganos colexiados. Isto xa supera o ámbito individual e convertese nun problema de pleno. Non é que un concelleiro solicita non lle dea, outro non, tal. É un problema xa de varios concelleiros que se está repetindo o problema e entendemos que é a mellor solución, non queda outra, nada máis. Moitas grazas. Fíxese que hasta estou de acordo, porque así vai vir o delegado de protección de datos facer o informe, deixará constancia nel no expediente e quedará novamente reflexado
cal é precisamente os datos que se poden dar e non en cada solicitude, co cal eu que se volva a pronunciar o delegado de protección de datos e incluílo neste expediente e facelo en base ao que di, vamos, completamente de acordo. A ver se por segunda vez, xa que xa fixo un informe con anterioridade o ano pasado, pois volve incluso a quedar máis claro. Non ten problema ningún. Alguén máis quere intervir? Señor Varela. Sí, simplemente para decir que estamos totalmente de acuerdo, evidente, de efecto, sufrimos esta censura que aplica vostede, ese rodillo ao acceso á información, amparándose en cuestións moi cuestionables, por valga a redundancia, e estamos totalmente de acordo co que propón o señor Sardiña. Creemos que é necesario, creemos que é moi necesario, e, polo tanto, pues, amosamos o noso voto a favor. Moitas grazas. Eu lle recado. En este caso, en o seu caso concretamente, as respostas foron bastante documentadas cos informes do delegado de protección de datos e cun informe tamén do Departamento Xurídico deste Concello. Estaba fundamentado. Votos a favor da proposta? Por unanimidade. Queda aprobada. Tiña unha última moción, non si? Son dúas máis. Dúas máis. Pois adiante coa seguinte, por favor. Sí, porque me dou unha oportunidade aí moi boa. Usted abreu a posibilidade e eu non a perdo, evidentemente. E agora vamos fiscalizar tamén ao señor da protección de datos e todo o demás. Non se preocupe. Porque para iso son os regulamentos, para evitar abusos. Para evitar abusos. De todos tipos, pero de todo tipo, me refiro. Abusos. E o que está facendo vostede é abusar da súa relación e dos seus intereses. Así de claro. Moción para instar a Xunta de Galicia a aumentar o financiamento da axuda no fogar do SAF e dos Servizos Sociais Municipais cara ao ano 2026. Bueno, sería o SAF tanto o propio como o de dependencia. Os acordos brevemente son instar a Xunta de Galicia a aumentar sustancialmente o número de horas anuais da axuda no fogar que se financia no Concello de Cabanas, solicitar a Xunta de Galicia que incremente o importe económico por hora de axuda no fogar garantindo a cobertura do custo real do servizo e permitindo unhas condicións laborais dignas para o persoal auxiliar. Propoñer ao Goberno galego que de cara ao ano 2026 establece un modelo de financiamento estable, equitativo e suficiente que recoñeza as realidades demográficas locais e permite aos concellos prestar este servizo con calidade e continuidade. Exixir a Xunta de Galicia un aumento do financiamento destinado aos servizos sociais de competencia municipal co fin de reforzar os equipos profesionais, mellorar a atención comunitaria e ampliar a cobertura dos servizos básicos, especialmente nos concellos con poboación envellecida como Cabanas. E quinto, dar traslado este acordo á Consellería de Política Territorial e Igualdade da Xunta de Galicia, a FEGAM, ao Parlamento de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación autonómica. Esta sería a proposta que entendemos que ten que ser agora, no mes de maio. Motivamos a urxencia en que isto ten que ver ten que se facer antes da elaboración do orzamento da comunidade autónoma, que é a que nos diriximos fundamentalmente. É unha petición que se debe facer formalmente, entendemos, dende o Pleno do Concello de Cabanas. Moitas grazas. Se ninguén ten nada que intervir, votamos a urxencia da moción. Eso é que quere intervir ou que quere... o que quere... Vale, procedemos a votar a urxencia. Votos a favor, unanimidade. Por favor, expoña a urxencia. Por favor, expoña a moción. Sí, agora sí. A moción. Ben, exposición de motivos. O Concello de Cabanas, con 3.297 habitantes, segundo os últimos datos publicados, presenta unha estrutura demográfica fortemente envellecida. Aparecen aproximadamente 1.105 persoas que superan os 65 anos de idade no noso padrón, o que representa aproximadamente o 33,5% da poboación. Esta porcentaxe está moi por riba da media galega, que é un 25%. E todo apunta a que se manterá o mesmo medrará nos vindeiros anos, segundo as proxeccións do Instituto Galego de Estatística. En calquera caso, a ver, esta sobrepoboación de 65 anos, unha parte dela, sobre 182, están
Pois, algúns deles do xeriátrico están censados aquí, ou bastantes. Entón, ainda así, é unha porcentaxe superior ao 25%, é dicir, en Cabanas temos unha porcentaxe importante de poboación que supera esta cuantía que é a media galega, non? Por lo tanto, nós estamos legitimados para solicitar unha maior atención e un maior incremento en ingresos. A prestación do servizo de axuda no fogar é unha ferramenta esencial para garantir a atención das persoas en situación de dependencia no seu contorno habitual e tamén unha axuda a moitos maiores que queren manter unha certa autonomía nas súas casas. Non? Entón, porén, o número de horas asignadas pola Xunta de Galicia e Concello de Cabanas son 17.556 horas anuais, que é claramente insuficiente, que non se corresponde, non? Para dar resposta á demanda actual e futura. De feito, segundo as estimacións baseadas na poboación maior de 75 anos e nos estándares medios de atención, estímase que alrededor dun 15% das persoas maiores precisan axuda domiciliaria, o que en Cabanas equivale a aproximadamente máis de 150 usuarios potenciais, ou mellor algúns menos, é dicir, 100 ou por aí, non? Entón, cunha media de 20 horas mensuais por persoa, supón que hai unha cobertura claramente insuficiente, non nos saen as contas, porque eso supera claramente os 30.000 horas de axuda no fogar, cando, en principio, estamos ao 50%, e máis, ligeiramente por riba, non? A prestación destas horas require valorar as necesidades do cadro de persoal en canto a auxiliares de axuda no fogar, considerando xornadas anuais medias de 1.820 horas por profesional. Esta realidade supera amplamente os recursos que actualmente se dispoñen por parte do Concello, cun persoal sobrecargado que acaba incluso rebaixado por esa sobrecarga, por falta de sustitucións que se produciu neste Concello, houbo despois a continuación as consecuentes baixas de persoal rebaixado que por contracturas, problemas físicos, o que sexa, pois tivo que deixar de traballar co conseguinte problema para o servizo, perda de calidade do servizo, perda de todo isto, non? Evidentemente afecta e impacta directamente nas condicións laborais dignas do persoal. E tamén compromete a sustentabilidade do servizo. E tamén incrementa o custe do servizo. Toda esta situación, esa sobrecarga. Os usuarios tamén temos coñecemento porque así nos lo comentaron, que presentaron unha serie de escritos para o incremento das horas de atención pasado 2024. Esas queixas e suxestións que vostede tanto nos oculta teñen que ver directamente con esta moción, que non podemos documentar en maior medida porque vostede nos bloquea o acceso á información. E, claro, nós cando facemos as cousas non as facemos con datos persoais, facémonos exercendo a política, que é isto, estudando as cousas e traendo os debates a un pleno onde temos que resolver, e temos que pedir, e temos que poñer o dedo no sitio onde fallan os servizos. É para iso para o que temos a información. E acabo de poñer manifesto que nos falta, porque non podemos solicitala convenientemente, e claro, por o alcalde, como non é prioritario, bueno, dentro de 2 meses lles darei a información, que malo será. Esa é a súa opinión, o que nos acaba de manifestar fai 5 minutos. Que non lle importa que nós poidamos traballar ou non. Pois mire, señor alcalde, non se preocupe, xa nos buscaremos a maneira de poder traballar e de ter as cousas claras para todo o mundo, para que se poida traballar neste Concello cunha mínima dignidade e con respeto. Cun mínimo de dignidade e con respeto. E nós estamos aquí precisamente para buscar unha solución para esas persoas maiores que optan por permanecer no seu domicilio, no seu contorno, e que o Concello non chega porque a Xunta de Galicia non achega os suficientes recursos para afrontar a situación. Inda que temos unha contribución da Deputación da Coruña, é insuficiente para que o Concello poida asumir todo o que lle fai falta os nosos cidadáns e cidadás. En paralelo, bueno, pues os servizos sociais de atención primaria tamén representan un nivel crecente de intervención e atención, sen que o financiamento autonómico se evolucione en paralelo. As achegas por convenio resultan insuficientes para cubrir os custos reais dos equipos profesionais e das necesidades da veciñanza. Por todo isto, propoñemos esos acordos que xa lin antes e que recordo que instar a Xunta de Galicia a aumentar sustancialmente o número de horas anuais de axuda ao fogar, que se financian no Concello de Cabanas, solicitar a Xunta de Galicia que incremente o importe económico por hora de axuda no fogar, garantindo a cobertura do custo real do servizo e permitindo unhas condicións laborais dignas para o persoal auxiliar de axuda a domicilio,
propoñer ao Goberno galego que de cara ao ano 2026 establece un modelo de financiamento estable, equitativo e suficiente que recoñeza as realidades demográficas locais e permita aos concellos prestar este servizo con calidade e continuidade. Cuarto, exixir a Xunta de Galicia un aumento do financiamento destinado aos servizos sociais de competencia municipal co fin de reforzar os equipos profesionais, mellorar a atención comunitaria e ampliar a cobertura dos servizos básicos, especialmente nos concellos con poboación envellecida como Cabanas. E dar traslado este acordo á Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, a FEGAMP, ao Parlamento de Galicia e os grupos parlamentarios con representación autonómica. Nada máis. Moitas grazas. Non sei se vostede admite modificación na moción. Eu tería unha suxerencia que sería... Quero dicir, nos puntos non temos inconvinte. A mí sí que me gustaría incorporar un punto máis, que sería instar ao Goberno Central a que realice o pago do 50% da Lei de Dependencia segundo o que o propio Goberno Central aprobou na súa lei, e que actualmente debelle a Xunta de Galicia 2.500 millóns de euros en atrasos acumulados. E, polo tanto, instar tamén ao Goberno Central a que realice o abono da súa parte da cuantía. Esa sería a modificación que nós propoñemos como un punto adherido a maiores, e no resto non temos nada que decir. Que na intervencións... Sí, sería unha cuestión simplemente. Eu, por cuestións laborais, teño que abandonar o pleno. Siento non poder continuar. Grazas. Grazas. Señor... Yo también me tengo que ausentar por motivos laborales. E alguén máis quere intervir no debate da moción? Por parte do Partido Socialista estamos de acordo que sí que hai que invertir máis en servicios sociais, que a Xunta de Galicia ten que asumir as súas competencias e as debería de asumir 100%, non ser nós os concellos pequenos os que temos que asumilas cando é competencia delas. E nada máis, vamos estar de acordo coa moción. Señora González, encendeu o micrófono sen querer. Vale. Señor Pérez Sardiña, segundo a quenda, non sei se acepta vostede o punto... Sí, se os demais de grupos están de acordo, sí, non teño ningún problema, pero teñen que estar todos os grupos de acordo. Pois non sei se o Grupo Socialista e o Grupo do BNG ten algún inconvinte. Un momento, é que preferimos deixala tal como está, porque, bueno, os datos que temos non os temos claros. Bueno, podemos traer en outro momento. Nós, neste caso, nos vamos a abster, en todo caso. Sí que, bueno, é coñecido igualmente, poño novamente manifesto que é verdad que a Lei de Dependencia asume que o 50% do Estado e o 50% da Xunta de Galicia. As demandas nos parecen ben. Parecenos óptimo tamén reclamarlle ao Estado o 50% do que non está a asumir dende fai varios anos. E, polo tanto, nos imos a abster. E, polo tanto, queda como está. Procedemos a votación. De acordo, votos a favor. Abstencións. E ningún en contra. Tiña vostede unha moción máis? Sí. Era a moción en defensa do pobo palestino e pola paz no Oriente Próximo. Que internacional, pero, bueno, dadas as circunstancias, entendemos que a corporación sí que debe ter polo menos unha declaración institucional ou algo en relación aos graves feitos que se están producindo en Gaza, na zona de Palestina. Bueno, a nosa intención era achegar esta proposta e que se fose votada por a pleno corporación. Votamos a urxencia, salvo que alguén teña algo que intervir. Votos a favor da urxencia. Por favor, expoña a moción. Sí, moción en defensa do pobo palestino e pola paz no Oriente Próximo. Exposición de motivos. O conflito en Palestina ten as súas raíces no colonialismo europeo do século XX, durante o mandato británico de 1920 a 1948, impulsado pola Declaración de Balfour de 1917 que prometía un fogar nacional xudeo en terras palestinas. Facilitouse unha migración masiva de xudeus europeos, moitos fuxindo do antisemitismo en Europa,
E con toda esta política ignorou os dereitos da poboación árabe palestina ou cristiá palestina que constituía a maioría absoluta do territorio. A medida que aumentaba a inmigración xudía, tamén crecía a resistencia palestina. As tensións escalaron con formación de milicias sionistas como a Haganá, o Irgun e a banda Stern, que levaron a cabo ataques contra civis palestinos e británicos. A ONU propuxo en 1947 un plan de partición que asignaba o 55% de Palestina a un Estado xudeo, a pesar de que os xudeos representaban só un terzo da poboación que posuían menos do 7% da terra. O 14 de maio de 1948, as forzas sionistas declararon unilateralmente a creación de Israel, iniciando unha campaña militar que resultou da destrucción de máis de 500 aldeas palestinas e a expulsión masiva da súa poboación nativa. Este evento, coñecido como Nakba, catástrofe en árabe, deixou máis de 700.000 palestinos desplazados, moitos dos cales aínda viven como refugiados en campamentos en Líbano, Xordania, Siria e os territorios ocupados. E Israel non só se apoderou do 77% da Palestina histórica, senón que tamén implementou leis discriminatorias para impedir o retorno dos refuxiados, violando a Resolución 194 da ONU. Mentres tanto, os territorios restantes, Cisjordania e Gaza, caeron baixo a ocupación xordana e exipcia ata que Israel os invadiu en 1967, consolidando un réxime de apartheid. Dende entón, Palestina sofre desposesión, ocupación e violacións sistemáticas de dereitos. Resolucións da ONU condenaron estas accións, pero Israel consolidou o seu control. Hoxe, millóns de refuxiados palestinos, moitos en Gaza e Cisjordania, sen esperando o seu dereito ao retorno. Dende outubro de 2023, Israel impuxo un asedio total a Gaza, desplazando o 90% da súa poboación. Os bombardeos causaron máis de 52.400 mortos, 13.000 deles son nenos, agora xa está un pouco máis, é dicir, entre 13.000 e 15.000 e 11.000 desaparecidos. Segundo a ONU, The Lancet suxire que as cifras reais poderían ser un 70% maiores. O bloqueo israelí restrinxe a axuda humanitaria, provocando fame negra, falta de auga potable e enfermidades. Máis de 50 nenos morreron de inanición en 2 meses. A comunidade internacional denuncia estas accións como crimes de guerra, pero Israel continúa a súa ofensiva afondando a catástrofe humanitaria. O recente anuncio de Israel de estender as súas actividades militares e prolongar a súa ocupación en Gaza, unha flagrante vulneración do dereito internacional, continúa afondando a gravidade da realidade que sofre o pobo palestino. Gaza é o fogar de miles de persoas palestinas, así como unha parte integral do territorio da Palestina histórica. Por este motivo, deberánse garantir os seus dereitos inalienables, a libre determinación e o retorno, e tamén os seus dereitos cívicos. Por iso, o Grupo Mixto, a través da candidatura veciñal, eleva o pleno a corporación os seguintes acordos. Primeiro, instar ao goberno de Israel a un cesamento do fogo permanente que poña fin ao xenocidio palestino. Segundo, romper todas as relacións institucionais con entidades, empresas e israelíes e o bloqueo de calquera relación comercial e instar ao goberno de España a poñer fin á compravenda de armas con Israel, a ruptura de relacións diplomáticas con Israel e a impulsar a rescisión dos tratados e convenios da Unión Europea e Israel. Declarar o seu compromiso en favor da paz fronte ás guerras e as súas, do pleno, e as súas consecuencias, e aposta polo abandono da vía militar, optando pola vía do diálogo, a negociación e a paz para abordar os conflitos. E instar a Unión Europea e, en xeral, a comunidade internacional a redobrar os esforzos para impulsar as xestións diplomáticas encamiñadas á liberación de todos os reféns e persoas presas e a consecución dunha paz xusta e duradoira para o pobo palestino. Moitas grazas. Quenda de intervencións. Señora González, adiante. Nada, simplemente que vamos a votar a favor, que nos parece moi axeitada a moción. Moitas grazas. Por parte do Grupo Popular, a ver, a moción nos parece ben, evidentemente. O que está a suceder hoxe en día, cazas similares, non ten nome, e mes tras mes continúan este tipo de actuacións por parte de Israel, e o que nos chega polos medios de comunicación, evidentemente, pois a toda vista non ten xustificación ninguna. Polo tanto, é imposible non estar de acordo. Pero tamén é certo que, neste sentido, dende o Goberno central, concretamente o ministro de Asuntos Exteriores de España, Álvarez, indicou recentemente que aquí os únicos capacitados para pronunciarse sobre cuestións internacionais eran el e o presidente do Goberno, Pedro Sánchez.
e que o resto, incluído membros de outras cores do seu goberno, non estaban para falar de asuntos internacionais. Claro, nós estamos completamente de acordo no punto. Nos gustaría máis ben que a moción fora instar ao Goberno Central de España a que realizara as accións oportunas e tomara en consideración a nosa proposta de aí cesar as relacións diplomáticas con Israel, aumentar as accións encamiñadas a conseguir a paz e lograr un detimento completo do conflito. Pero instar dende o Concello de Cabanas ao Goberno de Israel directamente non o vemos. Nos instar directamente ao Goberno de Israel a que deteña isto, pois non lle encontro moito encaixe. A min gustaríame que analizalo a través do Goberno de España, que fora o Goberno Central español, o cal recibir a nosa proposta, que tomase nota das que entrarán ao longo de todo o país e a partir de aí que faga o que teña que facer. Sería co que eu estaría máis de acordo. Non sei se o Grupo Socialista como ve o que di. Señor Real. Bo día a todos, ainda xa casi son tardes. Bueno, ás veces resumir ou ser máis concreto é o mellor e non cabe duda que todo o que está pasando ahora mesmo na zona de Palestina é unha auténtica xenocidio. Estamos falando de mortes constatables, estamos falando de mortes que van a vir pola imposibilidade de achegar a axuda humanitaria directa e logo despois os que se poden recuperar fixo que van a ter unhas eivas ao largo da súa vida que van a ser, digamos que sumatorias. Por lo tanto, é un xenocidio. Entón, todo o que veña a ser constatable, ainda que sea nun pleno que sabemos perfectamente, bueno, eu casi son consciente de que é un pataleo, pero o temos que facer, estamos de acordo. Non temos a potestad dende aquí de decir que X goberno ou X empresas ou outros gobernos ou Unión Económica Europea deixe de ter relacións comerciais con Israel por estes motivos, como presión, pero sirve como pataleo e unha auténtica pena que solo, inda que nada máis que morrer unha persona, era unha auténtica tragedia. Entonces non é unha persona, levamos xa que non sei a canto vai ascender isto no corto plazo. É triste que ocurra isto vindo de onde ven, é dicir, de esa población que sufreu no seu momento un escarnio grandísimo, entonces é impensable, bueno, simplemente a cerrazón dos dirigentes que están mandando agora mismo que non miran máis que posiblemente o seu beneficio personal. Por lo tanto, estamos de acordo en todo. E decides, ainda que sabemos tamén que é un pataleo, pero estamos de acordo en patalear. E se conseguimos fazer máis ruido, pues, con este pequeno desde aquí, pues, estamos a favor. De acordo, procedemos. Para que vostedes tamén se sintan incluídos, entendo que sí, efectivamente, tamén é un pataleo. É un pataleo. Tampouco, a ver, se quere tanto formalismo, pois non hai ningún problema de dicir, pois, acorda, instar o goberno de España a que o goberno de Israel tal, B, romper todas as relacións, C, instar a Unión Europea, e 2, iso xa non corresponde ao goberno de España, pero sí a nós, é dicir, declarar o compromiso da corporación en favor da paz, fronte ás guerras e as súas consecuencias e apostar polo abandono da vía militar, optando pola vía do diálogo, a negociación e a paz para abordar os conflitos. Entón, así xa quedaría un pouco máis segundo a formalidade que me dixo vostede, que ao final é unha formalidade, porque a declaración tal e como é, enténdese a ver que esta corporación non intenta ter relacións internacionais, o que tenta é, que comentou perfectamente Delfín, que é un pataleo, dicir, hasta aquí non podemos permitir este tipo de cousas a estas alturas, nada máis. Totalmente de acordo, e así o facemos e agradecemos ademais esa pequena modificación, incluso o Gallá que instando o goberno, neste caso de España, un concello máis outro, pois se cabe todavía teñan máis enriba da mesa as opcións para poder actuar. Procedemos á votación, polo tanto, sí, señor González. Que como asomou de repente, pensei que quería intervir. Procedemos á votación, de acordo? Votos a favor? Pois por unanimidade.
Había unha máis? Non. Entón pasaríamos ao derradeiro punto, que serían rogos e preguntas. Señora Rodríguez. Bueno, pois moitas grazas. Vamos quedando menos. A ver, a primeira pregunta xa lla fixen antes. Xa me contestou 1.100 euros a tala de Sete Pinos, vale. Queríamos saber que uso se lle está dando ao circuito municipal no polígono de Vilar do Colo. No polígono de Vilar do Colo, pois como ben se sabe que acaba de haber unha rodada, está sendo utilizado polo motoclub que temos aquí instalado en Cabanas, e próximamente tamén vai haber unha competición que será a nivel campeonato galego. Moitas grazas. Queríamos saber se cambiou a frecuencia na recollida de voluminosos. Digo porque estiveron os trastos tirados á beira dos contenedores por todo o concello sin recoller, polo menos durante 15 días o mes pasado. Se cambiou a frecuencia, saben da problemática que houbo, que pasou? Non temos coñecemento de... Bueno, evidentemente a frecuencia non cambiou. E logo non temos coñecemento deso. O miraremos, non sei se en algún punto concreto, se son varios, se ocorreu algo, pero non, a frecuencia en todo caso non cambiou. Vale, non o saben, non teñen constancia de ninguna queixa por ese motivo, polo que parece, vale. A ver, as empresas teñen a obriga de xestionar os seus residuos. Ao longo do polígono de Vilar do Colo, estamos a ver contenedores municipais diante das empresas. Queremos saber se agora o Concello lle xestiona os residuos das empresas privadas, porque o mesmo sucede ca recollida de cartón na residencia de maiores de Laraxe. Faise cargo o Concello de semellante volumen de cartón que depositan ali? Como vostede xa sabe, precisamente as empresas son as responsables de xestionar ou contratar outra empresa que lle xestione os residuos que serán pola súa actividade económica. Eso non significa que na rúa e concretamente no polígono pois non haya contedores para calquera outra cousa que poida ser pois que lle podería algún exemplo, pero tampouco quero exemplificarlo concretamente, pois unha persoa que vaya por ali e saia de algún establecemento que hai na zona como usuario do establecemento, estou falando, pois de algún supermercado, similares, non sei, estou poñendo un exemplo como comer un xeado e o envoltorio e demais, eso ten que ir para os contenedores que están nas rúas. Non escuda nin dificulta que a empresa evidentemente ten que xestionar os residuos da súa actividade. Pero nas rúas evidentemente hai contedores por se xente allea a esas empresas pasa ser algún residuo pois que poida botar. Se logo hai algunha empresa da que hai constancia que fai mal uso deso, pois evidentemente habrá que notificar e tomar cartas no asunto. Pois lle recomendo que dé unha volta polo polígono. Ademais, son contenedores que o propio Concello, son municipais, e colocou aí. Vai dar unha volta. Estamos aquí, Dixen o propio Concello. O propio Concello. Claro, nós non colocamos ningún Non, xa está. contenedor dentro do polígono, ningún lado. Ningún. Ningún. Os que hai estaban de antes. Non sabemos como chegaron aí. Bueno, moi ben. Moitas grazas. Os actos vandálicos, por desgraza, ocorren en todos os lados. Pero nos sitios que están abandonados, pois son máis frecuentes, entendemos. Isto sucede na infraestructura do CIN, no areal, onde os vándalos fixeron unha serie de pintadas na madeira. É unha infraestructura abandonada, infrautilizada, vacía de contido desde que chegaron vostedes a este goberno. Podemos saber polo concelleiro de Infraestructuras, o señor González, en conversacións informais, que xa andaban mirando de lixar e barnizar e a pintada e, bueno, volver a poñer en condicións óptimas a
a estrutura. A pregunta é, que usos, aparte de ser o soporte para o vandalismo, teñen pensado darlle ao CIN? Que usos? Moitas grazas. Vamos a ver, o CIM, ademais xa de ser un centro que permite a súa visita por xente que achegase ao municipio e quere visitar pois, o medio mariño, novamente repetimos, a oficina de turismo que está ao seu carón, calquera persoa que entre na oficina de turismo solicita ver o CIM, xa hai un cartel que o avisa, se lle abre evidentemente a porta para que o vai a ver e realice a visita, máis alá deso que xa é permanentemente, sempre que a oficina de turismo está aberta, recentemente foi unha infraestructura que axudou e, vamos a decir, serviu como base para a celebración do Día das Letras Galegas ali no Parque do Areal. Recentemente houbo unha actividade digital con gafas de realidade virtual realizada no Concello de Cabanas, no cal podías visualizar o municipio pois, en 360 grados e coñecer os ODS, que son os Obxectivos de Desenvolvemento Sostibles. Dita actividade tamén tivo lugar no Centro Interpretativo do Medio Marino novamente. E agora, para este ano, a subvención do GALP acadada en 2023 con 3 anualidades, para o último ano que este, hai prevista pois, como xustificación ao beiro precisamente do GALP e continuando co CIM, que foi precisamente unha subvención acadada por con este organismo, diversas actuacións para ensalzar o produto mariñeiro pois, da zona, para poñer de manifesto pois, todas as artes da pesca e similares, así como profundizar un pouco máis pois, nos distintos pois, aparellos e temas da cuestión. Será pois, cuestión pois, seguramente do vindeiro mes que podamos ter completamente toda a actividade programada para executar, e esa vai ser a base que vais estar usando para levarlo a cabo, como non podía ser de outra maneira, porque precisamente é o Centro Interpretativo do Medio Mariño. Ademais, van a ser, non vai ser unha actividade ningún día, vai ser durante varias semanas, durante varios días, en base precisamente á xustificación do GALP deste ano, co cal pois vai ter bastante uso nas vindeiras semanas. Polo que acaba de decir, entendemos que hai unha exposición constante, porque vostede dixo calqueira que persoa que quera visitar o CIN pide as chaves ali en Socorrismo e vai a ver o que hai en turismo. Sí, agora mesmo, evidentemente, o CIM está, ten non ten decoración, pero están ali as redes, están ali os carteles nas paredes, e hai xente que o vai visitar, evidentemente, non ten máis que achegarse á oficina de turismo, solicitar ver o centro interpretativo, e pode velo. Evidentemente, ten que estar a oficina de turismo aberta, pero sendo así, o centro interpretativo conta con todos estes aparellos, con todos estes carteles, con todas estas fotos, e permite ser visitado, evidentemente. No entorno do Parque do Areal, antes había unha wifi aberto. Ahora non está por algún motivo ou estaba antes mal, non recordo. Non hai wifi aberto para usuarios do parque, verdad? Non se fixo ningunha modificación. Yo teño que mirar porque non sou consciente agora de que pode pasar ou que sexa. Se que hai algo apagado ou algo que sexa así, non houbo ningunha modificación con ningunha intención e, polo tanto, xa lle digo que yo teño que mirar. Bueno, como xa falamos agora con motivo, co gallo do Día das Letras Galegas, celebraron vostedes no Parque do Areal unha merenda e un pequeno espectáculo que a pesar do bo día que fixo, desgraciadamente non tuvo moito público, non sabemos por qué. Para elo, pois, rozaron o parque, que, a verdade que lle facía bastante falta. Nos días seguintes a esta actuación, pois, a verdade que chamaba bastante atención ver o parque tan rozadiño, tan bonito, porque, a ver, é un entorno, a verdade que dá gusto, e sobre todo cando se mantén, pois, máis. Sin embargo, no medio do parque había unha serie de vertedoiros, un aquí, outro ali, outro lá.
Xustamente alrededor das papeleiras. As papeleiras. Somos conscientes de que os páxaros e outros animais a maioría, outros animais, outras veces non son animais, son os responsables, non? Destas desfeitas. E a pregunta que lle volvo a facer por terceira vez ou cuarta, non sei xa. Cando van a colocar as papeleiras con tapa que xa estaban encargadas no noso goberno e evitarían este tipo de problemas no parque? A próxima semana colocamos unha o xoves pasado na esquina xusto da pista do 3x3. A modo de proba, estivemos preparando, como sabe, había que facerlle no interior algo para suxetar a bolsa e tal. Temos todo preparado, acabouse onte de preparar os arillos a eso. A próxima semana colocaremos todo. Celebramos, de verdad, non sabe canto. A ver, outra pregunta. Cando e como se van a facer cargo da limpeza das franxas secundarias, xa que Cabanas non vai a formar parte das actuacións de medidas de prevención da Xunta de Galiza? Por que quedamos fora desta actuación? Eu teño que mirar agora mesmo porque non teño os datos en riba da mesa. É unha pregunta moi concreta para responderlle así directamente. Vale, non sei, o sea, o que entendo que non ten idea de como van a limpar as franxas secundarias, o sea, non o van a facer. Nin dunha maneira nin de outra, vale. É verdad, bueno, é verdad que me sorprendeu agora mismo, non supo salir de outra maneira. Bueno, quería saber se xa saben, se investigaron por que se pagou un recibo de auga de máis de 200 euros na escola unitaria de Irís. Como xa lle comentamos en algún pleno onde vimos os reparos de intervención en unha serie de facturas. Nos chamou a atención que non investigaron nada, non saben. Non, aquí non sei, dese recibo non sei nada, da factura esa. Pero bueno, pero yo digo eu que ahora non o teño aquí, pero lle digo, yo busco, porque de feito teño en outra documentación de outro pleno, e yo busco o número de recibo, a fecha, todo, Sí, Non, xa non miro. o sea, quero decir, a mí me chamou a atención porque son 200 euros nunha escola que ten un uso pouco, quer decir, que non debería de chegar ao mínimo, e entendo que pois, é ou un mal uso ou unha rotura ou algo que habrá que investigar, digo eu. O investigamos, non temos aviso evidentemente de rotura ningunha e ademais a empresa manda normalmente unha carta aos propietarios conforme pode vostede ter unha rotura ou similares por un consumo tal e non a recibimos. Por eso me extraña, porque, o sea, me parece unha factura elevada, Sí. Non, para unha escola que non ten uso, moi pouco. Totalmente de acordo. Outra pregunta, por que están a desmantelar o Parque Municipal de Santa Cruz? Se va a desmantelar? Sí, que están facendo? Están desmantelando, deixando perder os xogos, quitándoos? Non, nada. Non se está facendo nada. Que nada xa o sei. Claro. Nada, eso é a resposta que quería escoitar. Nada. Vale. Sobre o estado do edificio no areal do Pino, como lle chamamos, bueno, a última noticia pola parte deste goberno é que os propietarios presentaron un proxecto, supoñemos que de rehabilitación, mas o tempo vai pasando e non se ve nada. A pregunta é, non lles dá verdadeiro noxo, porque a min sí, pasar por esta zona e ver a montoneira de vallas rotas, apiladas, unhas en riba de outras, e sin cumprir ningún tipo de función, máis que danar a vista e a imaxe da estrada principal pois do noso concello. Por que? O sea, eso non están cumplindo ninguna función. Por que están aí? Non cumplen ningunha función porque evidentemente a xente as move. Porque cando quedan colocadas por parte do Concello quedan colocadas dunha maneira. E logo a xente vai facendo, algúns, non todos, non hai que generalizar, nin moito menos, van facendo o que queren. Mire, señora Rodríguez, máis que eu ver ese edificio noutras condicións, creo que compartimos o desexo
o galla que se faga canto antes. Referente ao expediente, eu lle podo decir que efectivamente fixeron un proxecto modificado, o meteron aquí, que foi a resposta última que lle di, e estaban pendentes dun estudio de, falolle de memoria, non? Creo recordar, de impacto paisaxístico. Perdoe que lle estou falando de memoria, pero que estaban pendentes desa cuestión para poder ter a obtención da licencia, que non seríamos, evidentemente, en este caso, non estamos a expensas nosas. Canto antes, mellor, porque é unha zona céntrica do Concello de Cabanas, porque ten un perigo telo así edificio, evidentemente non é plato de bon gusto para nadie, e porque a xente, evidentemente, pois moitas ou algunhas delas acaban movendo as vallas. Nós, canto antes se faga, pois moito mellor, evidentemente. As vallas teñen unha suxección ao chan, ou tiñan? Sí, non todas, evidentemente, pero algunha delas sí, pero xa sabemos igualmente que acaba afloxando, acaban movendo, acaban rompendo o pé da valla co resto da valla, eso xa sabemos como vai. Sabemos que estaba, pois, nese sentido, as pós, e logo igual non estaban. Nese caso, concretamente, igual non é tan evidente, pero noutros lados, pois cando estivo tamén a costa do 21 cortada ao tráfico, tamén se poñían unhas vallas, se atornillaban o chan, se poñía unha cinta. Houve unha vez que eu presenciei que acabábamos de facer todo eso, ainda non habíamos chegado abaixo e xa había un vehículo descendendo. Durou 3 minutos. Non é que o exemplo sexa o mesmo, pero sí que nos sirve para ilustrar que da igual que estean suxeitas ao chan. Bueno, eu paso constantemente por aí e nunca as vexo colocadas no sitio. Vale. No inexistente inventario municipal temos coches, temos tractores, temos desbrozadoras e tamén temos un barco municipal, que é o Anduriño. Queríamos saber que noticias temos sobre Anduriño. Xa está listo o motor novo? Vaise botar a flote este verán? Teñen listo o estudio económico para ver a súa viabilidade? Pois o Anduriño tocou auga onte, precisamente. Así que xa o pode incluso vostede ver dende o Pantalán na senda entre Pontes. O motor está listo, funciona perfectamente, comprobado de onte. Os seguros están listos dende onte. Os certificados de navegabilidade, radiocomunicacións e seguridade tamén están emitidos dende fai 3 semanas. O despacho por tempo está feito tamén polo que resta de ano. Con toda, evidentemente, para ter os certificados con todos os chalecos e medidas que ten que tomar. E nos queda únicamente, pois, o patrón do barco, evidentemente que terá que leválo a alguén que non vai en piloto automático, e logo poñelo a funcionar. Neso estamos. Estudo económico? O estudo económico vai en previsión do que podamos obter este verán por el. É dicir, os costes están moi claros. O barco, toda a modificación que se fixo foi a cargo dunha subvención, non lle custou nada ao Concello de Cabanas e, polo tanto, o Concello de Cabanas ten en custes o patrón, ten en custes as tasas dos certificados de navegabilidade, seguridade e radiocomunicacións e ten os custes da posible electricidade. A partir de aí, o que máis difícil é cuantificar é precisamente os ingresos. Sabemos que xa existe unha ordenanza municipal cun prezo para o Anduriño, sabemos que caben 8 prazas por viaxe, sabemos que pode estar os viaxes alrededor de 2-3 ao día, pero vese moi influído pola meteoroloxía que poida vir este tempo e polo verán. Evidentemente, nós estamos seguros de que vai ser unha boa aposta. Estamos tamén moi convencidos de que non soamente hai que mirar os cartos, que isto precisamente é un reclamo turístico para a zona, que pode ser que veña alguén ao Anduriño porque é algo único da zona e acabe consumindo ou realizando máis negocios e comercios na zona. Estou convencido pois, que se colles outros concellos, incluso de arredor, de algunha feira ou algunha feira que realizan, seguramente contablemente o Concello
os euros non lle foron os ingresados polos gastados, pero que non se fai solamente por eso, se fai por un reclamo turístico, se fai por unha dinamización económica do lugar, se fai por unha persoa que ven aquí ao Anduriño e mañá pode estar volvendo a comer ou coa familia na praia, non hai solamente que mirar os euros económicos. Da mesma maneira que o resto de concellos da contorna, cando fan unha feira, non miran solamente os euros, porque senón estou convencido que lles daba pérdidas. Non se trata de ter ganancias, claro que non é un negocio, pero que todo o que gaste no Anduriño a maiores, que vai a ser bastante, o vai a ter que quitar, pois, ao mellor dunha carretera, de servicios sociais, de emerxencia social, de outros lados, porque os cartos non nacen nas pedras. Bueno, teño outra pregunta. Na Comisión de Contas, o venres pasado, vimos unhos informes de fiscalización. En esos informes vimos a existencia de gran cantidad de reparos, de facturas por parte de intervención. Pero particularmente chámanos a atención o reparo suspensivo na obra do Pai das Viñas. Nesta resolución de intervención ven a decir que nos atopamos cunha modificación no contrato que resulta ser nula de pleno dereito por incumplir todos e cada un dos trámites do procedemento previsto na Lei de Contratos do Sector Público. Ademais, non queda reflexo na certificación incluída no expediente, aínda que, supostamente, se ten executado debendo advertirlle da gravidade destes feitos. Así mesmo, contástase un incumplimento do prazo de execución da obra. Un incumplimento do prazo de execución da obra, sen que se teñan adoptado as medidas previstas na Lei de Contratos do Sector Público. E todo isto a marxe dos requisitos da subvención concedida. Se non se cumpriron os plazos, se non se realizou ningún trámite necesario como audiencia previa ao contratista, informe xurídico de secretaría e o acordo do órgano de contratación aprobando o referido modificado, se ademais o responsable do contrato en informe 3/10/24 pon de manifesto a necesidade dunha modificación do proxecto con un aumento de 1.389,44 €, supoñendo que na base de impoñible do contrato a certificación da obra e factura que se inclúen no expediente non reflexan ainda encima este aumento, senón que ainda encima coinciden co prezo da adxudicación. Entonces, non sei, visto, se na certificación aparece un total diferente do que considera o contratista para poder realizar a obra con as modificacións pertinentes, que pasou? Que pasou? O sea, como se lle pagou? Non sei. Como se lle pagou ao contratista? Non se lle pagou, pagóuselle. Que pasaría? Que nos pode explicar deste asunto? Non entendemos moito. Pois é unha mágoa que non meta vostede a pregunta por rexistro para ter aquí a información concretamente, porque agora lle falo eu de oídas, de oídas non, do que coñezo de memoria do momento. Agora, yo lo mirarei e lle responderei, pero que agora mesmo es que non lle podo decir... Non é para estar contento non coñecer este asunto, yo digo de verdade. É evidente que a obra, había un informe técnico de finalización de obra, e evidentemente de que a obra, según ese informe, finalizouse antes ou durante o período da xustificación da subvención, e, polo tanto, yo terei que mirar. Vamos a ver. Aparte disto, bueno, xa me está aquí troleando o micro, para que non siga falando. A ver. Un requisito desta subvención era, aparte diso, era que as melloras fosen para un parque público, sin cumplir. O Parque das Viñas é un parque exclusivo para o pai, que xa existía, e, bueno, estamos de acordo que ten que seguir existindo, un parque que ten que estar aí, no pai. Pero é un parque que está pechado para as crianzas que non son usuarias do pai. Non é un parque público. Incumple unha parte dun requisito para dos pregos da subvención. Non entendemos. É que non entendemos como ya diron, que eso xa non entendemos.
De verdad, non sabemos que pasou aquí. E con esta serie de incumplimentos. Entonces, mire, a pregunta que llevo a facer vai ser un cortapega da documentación que nos mandou vostede na Comisión de Contas. Estudia e conteste no próximo pleno. Porque é serio, non saber que pasou aquí. Se certifica unha obra polos mesmos cartos do contrato que houbo que modificar, aumentarlle máis cartos, pero, sin embargo, se certifica polo mismo. O contratista tamén ten que estar contento. Bueno, non sei. Non sei. Isto non podo estar contento con isto, xa yo digo. No próximo pleno, yo vou a volver a preguntar, o sea, que vaya preparando a documentación. Xa yo digo ahora. Vale, non fai falta que yo pida por escrito. De verdad, porque a marxe da lei, isto é este americano, de verdade, nos tempos de John Wayne. Bueno, teño outra pregunta, eu vou rematando. Que criterios se tiveron en conta para as inscripcións no campamento de verán? Tivose en conta a conciliación? Se tiveron en conta as familias monoparentais para algo? Evidentemente, a conciliación é precisamente o criterio máis importante neste tipo de campamentos. A xustificación da necesidade de conciliación, por eso, precisamente na documentación, lembro que solicítaselle unha xustificación ou horario laboral ou algo que indique por que teñen que xustificar. Tamén incluen no seu momento pois a prioridade empadroados e empadroadas, tamén a orde de recepción. Evidentemente, as familias monoparentais me pilla concretamente neste detalle, pero en todo caso, ao que eran as bases da convocatoria estaban publicadas na web do Concello para precisamente poder ver todas as exposicións e motivos que sumaban puntos. Vostede non a sabe todas. Bueno, vale. Bueno, Moitas gracias. algo que engadir, por exemplo, tamén a matrícula no CIP de Amariño. A estar matriculado no CEI. É un dos requisitos a maiores. Sí, pues menos, o sea, por exemplo, de 0 a 3 anos non hai campamento, non? Hai un Concilia e hai un Deportivo. E non teñen que estar matriculados no Grade Mariño, entón. Bueno, en canto ao Deportivo, por exemplo, depende da idade, pois é un dos requisitos a maiores que dentro dun orde, pois son para os campamentos, respondendo a súa pregunta. Vale, moitas grazas. Que se sabe despois de ano e medio do derrumbe do muro na rúa Pau da Guía? Ali chegaron, colocaron unha verxa metálica encima da acera, punto. Ali sigue no medio da acera. Bueno, claro, casi non se ve, porque a cantidade de erva e maleza que hai ali, non se ve a valla, xa, bueno, isto é un rogo, lle rogamos que fagan o favor de, a ver se pode ser neste ano, se lle toca este ano, que desbrocen por esa zona, vale. E me queda a última pregunta. Vostedes saben que existe unha ordenanza prohibindo calquer tipo de publicidade ou propaganda en mobiliario urbano no Concello de Cabanas. Bueno, sí, no, saben, sí que o saben. Non é unha pregunta, sei que o saben, que de feito nas campañas electorais se incumplen sempre, poñen a propaganda nas farolas e tal, bueno. Están tomando medidas sancionadoras contra as empresas anunciadoras que incumplen esta ordenanza? Soubemos dun caso, tamén soubemos que foron retiradas inmediatamente, co cal, pois non, houbo, pero xa a Policía Local non chegou a tempo, xa estaban retiradas. Pero en caso de Belusi, e ademais actúan tamén se non fai falta de oficio para realizar este procedimento. Eu falo dun caso do paseo marítimo, concretamente, que o que, bueno. Eu digo porque cada 2 por 3 daqui a Fene... Bueno, nada máis, moitas gracias. Señora González. Bueno, vou abreviar e resumir bastantes preguntas porque eu teño que marchar, que teño unha cita médica. Nada, vou a facer solo... A ver... Bueno, teñamos unha pregunta. Vimos que se fundiu o comezo da Costa do 21. Que pasou e que medidas se tomaron en canto a isto?
Foi o arranxo do alumeado da zona. Precisamente o señor Varela, creo recordar, fai un par de plenos, mencionou que naquela zona o alumeado saltaba con moita frecuencia e se pasaban varios días. Atopouse que precisamente entre estas dúas farolas o cableado estaba mal, era o que provocaba este tipo de fallos e, polo tanto, no seu momento procedeuse a sustituir o cableado por un novo que evitase que saltase, pero había quedado, vamos a decir, dunha maneira un pouco máis provisional e había que proceder, polo tanto, ao correcto agochamento do cableado eléctrico, primeiro por seguridade, segundo por visión e terceiro, pois, para que non supuxera un menoscabo dese camiño. E así se fixo. Bueno, isto é unha pregunta para o concelleiro de normalización lingüística. Podenos decir a que se debe a cancelación do certame de poesía? Que se viña celebrando todos os anos. Bueno, sería a cuarta edición. Sería a cuarta edición. Este ano, vostedes sabe evidentemente que hai novo persoal no área. Achegouse pois unha proposta nova e diferente e pareceunos ben probar pois con algo distinto, evidentemente, da mesma forma que o ano pasado fíxose a exposición de Cabanas un pobo de artistas na Escola Laica, con moito éxito de obras, por certo, e algunhas delas abraiantes, a verdade. Esa foi a que tivo lugar o ano pasado e este ano, pois, en vez de pois, continuar coa que sería a segunda edición da exposición de Cabanas un pobo de artistas, pois decidimos novamente probar pois outro tipo de actividades para intentar variar e continuar facendo distintas. Pero son incompatibles as actividades, porque o certame de poesía tiña moito número de participantes en todas as edicións. Quero dicir, porque deixe de facer o sea, propoñan unha actividade nova, non teñen por que sustituir outra que ten participación e ten unha actividade exitosa entre participaba xente de toda Galiza en esa proba. Estamos de acordo, pero igualmente a proposta era pois probar unha oferta nova e distinta. Probar unha merenda. Bueno, a pregunta tamén para a Concellería de Normalización, que xa vexo que vostede todas as concellerías, nos poden decir quen fixo o cartaz co que felicitaron o Día das Letras Galegas no Concello? Si se contratou, quen deseñou ese cartaz? Foi interno. Foi interno. Non se contratou a ninguén e, de feito, É que creo que foi... É que foi unha reducción da fotografía que utilizou o Partido Popular para felicitar o Día das Letras Galegas, ladearon un pouco a fotografía e acortaron un pouquiño e puxeron a do Concello de Cabanas. Entonces, a miña pregunta era si eso lles parece axeitado, non molestarse, nin siquera en deseñar propio. O cartaz é propio dende o momento que a fotografía é distinta en canto á súa edición posterior. Vostedes, o problema que teñen é que non comproban moito, porque facendo eso, pois mira, dígolle claramente, é que voulle expoñer os motivos, porque ademais esta é unha cuestión desas críticas que a veces un xa non entende. Esta fotografía está nun portal de imaxes libres de dereitos de autor. Vostede sabe ou debe saber, porque tamén usarán esos portales como o resto de xente. Neste caso, é unha fotografía libre que é a da pandereta, coa persoa e as mans detrás. Que o Partido Popular de Galicia decide coller esa fotografía e facerlle unha edición, está moi ben. O Concelleiro Cabanas, buscando precisamente unha foto do mesmo e sin ningún tipo de conexión, atopa a mesma fotografía e realiza unha edición completamente distinta, polos logos e demais. Pero que, ademais, hai unha rede social que se chama Eume Vivo, que depende da Deputación da Coruña, concretamente da área de turismo. Concretamente a área de turismo xa sabemos quen a leva a Deputación da Coruña, a área do BNG, se non lembro mal. Ben,
Pois a área de turismo do BNG da Deputación da Coruña usou a mesma foto tamén. Non era exactamente a mesma. Ah, non era exactamente a mesma. Non era a mesma Estaba un foto. pouco- Infórmese vostede tamén. Co cal, igual, vai resultar que o que fai as publicacións do PP tamén acaba facendo os da Deputación tamén. A ver. A ver, Seguinte pregunta. traballen un poquinho, infórmese mellor. Bueno, e a última pregunta ven por unha queixa que recibimos pois con motivo da celebración pois dunha festa ou actuación ou algo similar nun local de hostelería da Avenida do Areal. Ampliouse a terraza do establecemento de tal xeita que se ocupaba por completo a beirarrúa durante pois esa tarde ou horas que durou esta situación, e isto obrigaba aos peóns a baixarse da acera para pasar, incluindo persoas con mobilidade reducida. Tiñan que baixar a calzada para poder continuar o percorrido, porque ademais puxeron pois, tamén como unha especie de bidóns rodeando a terraza. Entonces, bueno, según nos informan e non nos consta que esta ampliación fora autorizada polo Concello, entendo que non, porque non creo que o Concello autorizara facer unha barbaridade así, tendo en conta, bueno, pues que se incumple pues, la Convención sobre Dereitos das Persoas con Discapacidade e toda que ven de Europa e dai para baixo todas as normativas posibles. A pregunta é si eran coñecedores desta ocupación de beirarrúa, si lle parece correcto que isto se poida facer, si nos pode indicar si deron a debida autorización para incumplir todas estas normativas posibles e si pensan adoptar algunha medida para que non se repita esta situación. O primeiro é investigar o caso, evidentemente. E se hai algunha persoa que detecta calquera tipo de irregularidade, o que ten que facer é chamar a policía local ou Si, chamou a Garda Civil, Civil, pero non que vayan ali. acudiron. Que non acudiron. Pois que vayan Chamou a ali, Garda Civil, pero non acudiron. que levanten acta, que tomen fotografía e habrá que dirimir as responsabilidades que haxa que dirimir. Eso é o que ten que facer a persoa que advirta calquera tipo desta cuestión, sen dudalo, ademais. A medida que vai a tomar o Concello non é vixilar que isto non suceda, non? Senón que o que lle pase, que chame a Garda Civil. Esa é a resposta que nos está dando. O sea, Concello de oficio se detecta calquera tipo destas cuestións, evidentemente actúa e tamén actúa con informe da Policía Local. Sí. Agora, Está seguro que o Concello actúa en función das... Está seguro? Se vostede o advirte ou ve tan seguro estado que está dicindo, É que teño fotos, Moi ben, pero o que ten que facer é chamar os corpos de forzas de seguridade, que son os que actúan, os que levantan o informe. Vale, eu digo, así, o Concello tiña coñecemento desa invasión da beirarrúa? Eu non tiña coñecemento desa invasión, de acordo? Se é unha invasión permanente, que non sei de canto tipo, de que forma, habrá que mirala, eu non teño ningún problema. E se algunha persoa momentaneamente ve algo, pois terá que chamar e presentar a pertinente denuncia e dirimirse, xa os técnicos xa moven o expediente directamente para realizar o que teñan que facer. De acordo? Señor Pérez Sardiña. Bos días. A ver, como non van cortar a Nacional? Se xa cortan camiños, a ver, estes non paran nos camiños. Chegarán a ver se se meten, a ver se privatizan para cañes conveña os bens municipais, porque outra cousa xa non vin xeita a maneira de xustificarse. Ben. Ratas. Debe facer máis un ano. Debe facer máis un ano, sí. Que lles dixen que había ratas no chao da aldea, nos conductores que están ali. As ratas non é que sexan moi agradables, non é que agora haxa moito movimento por ali, pero sí que o hai persoas que paran ali, que aparcan, que pasean, que botanse a elas, botanse as persoas que pasan, non?
Hai persoas que botan ali o lixo e que teñen que mirar moi ben que non lles traben. Porque claro, desde que lle lo dixen, xa tiveron tempo a facer bastantes camadas, é dicir, a multiplicación é importante nesa zona, non? Tiveron tempo de reproducirse, estenderse e facer máis. É que as ratas son bastante... Nese tema teñen unha reproducción moi rápida. E claro, se lle lo din fai un ano, pois esperamos que non tarde tanto como para entregarnos os documentos, non? Porque ademais é algo que lle afecta aos veciños e veciñas. Digo eu, non sei, pero iso parece ser que tampouco lle vai. A mí dá-me a impresión de que se lles pasou por alto absolutamente e que non fixeron nada. Que para estar na mesma situación, pois explícame a min que fixeron ali no chao da aldea para que persista e siga e non faga o Concello nada para evitar un problema que está ademais de arredor dos colectores municipais. E as ratas métense nos colectores municipais. Que van facer? Se non fixeron nada, que vai dicir, no, é que ainda temos un mes. Ainda temos un mes para resolver os problemas das ratas. Vai me dicir iso? Como me contestou por o tema da documentación. Eu entendo que é un rogo para que actuemos nas ratas aí, que hai preguntas como tal, non. Mas que un rogo xa é unha pataleta. Mira, por motivos personales teño que ausentar, disculpe. É que eu tamén. Teño que, Sí, veña, vai, teño que vai. ir ao médico. Vayan que hai moito máis que facer por aí. Sí. Entende que é un rogo, non? Bueno, pois se é un rogo, pois xa sabe que xa llo fixen fai un ano e sigue sin facelo. Entón, pois así estamos. Ben, seguimos. Que Vamos facer un receso de 3 minutos. 3 minutos, pois facémolo, sí.
Adiante, señor Pérez Sardiña, estaba vostede Estaba en formulando uso a da seguinte palabra, pregunta. sí. Pero vamos, que non hai ningún problema por continuar. Imos ver. Bueno, despois do tema das ratas, que é un tema bastante evidente, que demostra que non pouca cousa fan. Temos tamén que dicirlle do tema da comentou a compañera o tema das franxas secundarias, pero estamos detectando que os incumprimentos dos expedientes de malezas, que aquí pois se levan da cada maneira, de ti para min, pois resulta que non son comunicados á Xunta para que inicie os expedientes sancionadores correspondentes no caso de que non se execute en zona rústica, non? Porque pasan os prazos e o Concello non fai esa comunicación á Xunta de Galicia. Pódeme explicar por que non lle comunican á Xunta de Galicia os incumprimentos de prazos en canto á execución das malezas? Pódeme dar unha explicación verosímil? Eu o que lle podo decir é que os expedientes siguen pois, a súa tramitación administrativa, que non decido eu e que tampouco son eu quen está aí levándoos, ni moito menos. Os expedientes reciben, os propietarios reciben unha comunicación, despois desa reciben unha segunda comunicación, e logo posteriormente podese proceder á execución subsidiaria. Revisarei o que vostede di en todo caso, pero o que lle podo trasladar neste momento. Os expedientes evidentemente teñen instructor, teñen todo tipo de figuras legais que son os que se levan e ben levados están mentres ninguén, nin moito menos diga o contrario. Léolle literalmente. En caso de que a parcela denunciada sese rústica, debido a que a masa denunciada, a maleza, está situada nunha franxa secundaria de protección de ámbito municipal, porque non aparecen, esas franxas secundarias non aparecen no aviso da Xunta, pero hai franxas secundarias, evidentemente, de ámbito municipal, de non ser atendido o requerimento municipal, é dicir, cando o Concello fai unha notificación, ese requerimento que fai o Concello ten que ser atendido nun prazo. Ao pasar ese prazo, o Concello dará traslado de todo actuado á Consellería de Medio Rural e proporá a incoación de expediente sancionador. E este procedemento estano omitindo de maneira sistemática. Porque nas saídas non hai comunicacións á Consellería. A pesar de que nos cape iso, podemos deducir que non existen estas comunicacións. Porque en ningún caso os decretos de maleza incorporan esta cuestión. Entón, realmente estamos vendo como determinadas malezas pois seguen ano tras ano sen executarse. Pero tampouco é que se incoen expedientes, nin sancionados, nin de ningún tipo. É dicir, estou falando de zona rústica, en zona urbana xa é unha cuestión do Concello, que tamén lle tiña que comentar, que aquí temos unha magnífica parcela municipal que está en solo rústico, se non o sabían. Esta parcela onde está situado o Concello é solo rústico, ni siquiera dotacional. Non temos nas normas subsidiarias esta parcela prevista como dotacional. Ainda así fixose o Concello aquí, non? Ben, no que eu non teño nada que ver, é dicir, a mí non me buscan en ese sistema porque iso foi unha cuestión de corporacións anteriores a que eu me incorporara a este Concello. En calquera caso, miren, teñen toda esa parte de aí, sen rozar. E teñen toda esta parte de aquí, toda esta parte que ven polo camiño tras da vila, chea de felgos, silvas e toxos. Toxos, pero non de agora, toxos que xa están criados desde fai 2 anos polo menos. Son bons, ademais. Florean que, bueno, danlle unha vista ao camiño inglés bárbara, sobre todo cando están amarelos. Pero, a ver, están ao pé de vivendas que están en solo urbano. Vale?
Entón, a ver, o Concello tamén ten que ocuparse de que os seus bens esteñan limpos. E os toxos que están por aí, neste caso aquí ao lado do Concello, teñen o seu tempo, están criados, levan bastante tempo, e ainda non os cortaron, non sei se ocorre cortalos. Están nunha parcela municipal. Municipal. Aquí non é só que veña un veciño que temos aquí que é moi bon, que nos ven rozar de vez en cando a erva. Por qué? Porque lle fai falta para o animal, entón, pois, colle a erva por aquí e ainda nos quita un pouco o traballo. Pero, a ver, dependendo dos demais non se fan as cousas, né? Con rozar a erva ou con non la rocen, pois non solucionamos o tema. Hai que facer o demais o traballo que falta. É bastante, e nesta parcela, concretamente, está toda rodeada de solo urbano. Temos árbores que están incrementando a súa aporte, que son perigosas para a estabilidade do arribadón que está nesta parte de aquí, que baixa do camiño da rúa de abaixo. E temos outro tipo de maleza tamén bastante importante e problemática a hora de incendios, ao lado dun transformador da luz, e de cables de media tensión, e temos ali todo iso así abandonado nesta mesma parcela municipal. Entón, eu non entendo cales son as súas políticas de malezas, que estaba moi contento delas e moi orgulloso, e agora resulta que non leva nada. Non entendín, non sei, a mellor entendín mal. Pero agora parece que non leva nada. Bueno, pois vayan levando o que teñen que é propio. É un novo robo, vale? Neste sentido. Que teñen bastante. Tanto no que lle teñen que comunicar á Xunta, como no que ten que facer o Concello nos seus deberes. Ben, non sei se ten algo que dicir, supoño que non, verdade? Bueno, pois, que hai? O ano pasado gastaron o que vimos na liquidación do orzamento, bueno, no estado de execución, vimos que na partida do orzamento municipal, bueno, non, pero nunha partida do orzamento municipal relacionada co urbanismo, vimos que gastaron unha serie, uns cartos aí sobre 10.000 euros, unha cousa así, no plan xeral da ordenación municipal. Pódenos explicar que fixeron, porque nós preguntamos no pasado ano, reiteradamente neste pleno, de que fixeran, nunca me non respondeu nada e nunca nos dixo que gastaran algo no plan xeral. E vimos con un pequeno gasto aí, ou polo menos nesa partida. Pódenos explicar a que se debe iso? Pois a verdade é que non teño aquí os datos do gasto desa partida. Non? Yo lo teño que mirar. O mellor confundíme, non sei, pero eu doume esa impresión, É dicir, cando comprobei, cando fixen esta anotación, sí que vin aí como un gasto, o sea, a partida non quedou completa, é dicir, restouse algo. En gasto, non en tal, bueno, pois nada, se non se acorda. Despois, reparacións de Viacua. Recentemente, de maneira reiterada, resulta que se veñen relacionando, bueno, nos pedimos no seu momento que cando se realizase unha reparación ou que fose, que se dese un aviso por parte da concesionaria que debe municipal do Servicio de Abastecemento, de Saneamento e Depuración, e que en principio se fixese unha difusión a nivel como cando se fan os cortes de electricidade, unha cousa así, pois igual para a auga, que é o lóxico, non? Está vendo distintas obras, concretamente houve algunha que afectou incluso a rede xeral, aí na zona da Torre, en Porto, que cortou varias veces, non? A auga, e gustaríanos saber por que o Concello non anuncia este tipo de obras, ou se vai haber cortes, ou que está facendo coa concesionaria, porque actúa absolutamente sin ningún tipo de información, e nos pedimos expresamente que anunciasen ese tipo de actuacións. Sí, evidentemente, cando se responde a información dase este tipo de averías, evidentemente non están programadas, veñen sen aviso previo, totalmente de improvisto, non sempre é posible realizar o anuncio en tempo e forma do que nos gustaría. Sempre que é posible, o intentamos realizar, obviamente. Non é o mesmo cun corte programado que un pode pensar ou poñer o anuncio con anterioridade, elaboralo, etcétera, etcétera. Neste caso, pois, na medida do posible inténtase dar, pero non sempre é posible, e moitas veces incluso o arranxo é rápido, afortunadamente, é moi rápido, a veces incluso xa quitándolle non sentido, pero sí que quitándolle un pouco de importancia ao propio anuncio que se poida facer.
Bueno, pero terá que notificar a concesionaria de alguma maneira de que está realizando esas actividades e que vai cortar ou que vai facer pois outras cousas, non sei. É dicir, eu non entendo como se pode traballar con tal grau de descoordinación. Porque, bueno, un día recrimínanos que si ven a auga turba que temos que avisalo, que non sei que, pero outro día aquí Viacua non ten que avisalo para nada, pode facer o que lle dé a gana, aquí os únicos que temos deberes de avisalo a vostedes somos nós. Miren, non, perdoe, está por escrito que é Viacua que ten que avisar, está por escrito. Non está por escrito que nós que teñamos que avisalo a vostede de que hai unha auga turba. Iso non está por escrito en ningún lado. O que está por escrito é que a Viacua, se hai un corte, se hai unha reparación, se o que sexa, ten que estar anunciado. Ten que ser de público coñecemento. Por qué? Porque a xente ten que, ou ben, facer previsión de auga, ou ben ten que cociñar, ou ben ten necesidades de lavar roupa, ou ben mil cousas. É dicir, ese tipo de cousas teñen que estar avisadas, como pasa tamén cando se corta a electricidade. Exactamente igual. E aí non estamos vendo que a vostede, por exemplo, se lle diga non, é que ustedes teñen que avisar. No, isto dixénolo a nós, que nós non temos ninguna obrigación de avisarle a vostede que hai auga turba. Ocúpase vostede de facer as súas funcións. Para iso está. E para iso cobra. Pero nosotros, é dicir, facemos a nosa función e ben. Viacua está cobrando unhas tasas, está cobrando ela directamente, está gestionando todo iso, e resulta que, ao final, como se non existisan, é dicir, o Concello. Nin os veciños, nin os abogados, nin ninguén. É dicir, pasan por encima de todo, incluso do propio contrato, que establece a obrigación de les avisar. Que vai facer para que cumpran o contrato? Evidentemente haberá que exixirlles que cumpran o contrato toda vez que... E non o fixo? Sí. Sí. Bueno, non sei. Non sei. Despois, en relación a Viacua tamén, tiñamos outra pregunta, porque estamos vendo unha serie de decretos, unha concatenación de decretos últimamente, nos últimos días e aí atrás, relativos a que están dando de alta conexións de abastecemento, saneamento, depuración, que pagan 90 euros e tal, non sei. Podenme explicar un pouco a que motivan eses decretos e todo iso? Trátase dunha regularización xa por parte neste caso de Viacua, cando deuse conta de que había certos domicilios que ou non estaban dados de alta no abastecemento ou non estaban séndolles repercutido o gasto do saneamento e, sen embargo, dispoñían de dita conexión. Polo tanto, pois, é unha regularización para que acaben dando a alta porque non a tiñan na práctica, pero non a tiñan legalmente posta, para logo despois proceder a cobrarlle o que lle corresponda en cada caso, tanto por abastecemento ou por saneamento. Imagino, non falo de memoria, habrá algúns casos que pode ser normalmente de saneamento, porque o abastecemento leva contador é un pouco máis difícil ou queda un pouco máis constatado unha posible perda de agua de abastecemento na traída. Pero no caso de saneamento, que é o que a miran de parte, había algunha casa, pois, polo que fora, que estaba conectada á rede, e, sen embargo, non constaba a súa alta na propia rede, polo tanto, non se lle estaba repercutindo no recibo de Viacua. Vale. Bueno. No, eu digo yo porque a carta que está chegando ás casas é terrorífica. Unha carta asinada, un garabato, sin nome e apelidos da persoa que asina, explicando ali unhas cousas que, nalgún caso, son falsas. Entón, eu non sei que tipo de supervisión están levando desa actuación, pero non vimos ningún decreto da alcaldía facendo unha relación de persoas que non están dadas de alta, porque iso debería ser o iniciar o expediente, e despois a empresa, que neste caso a concesionaria, que se ten que ocupar da xestión, terá que facer sobre datos obxectivos, non sobre o que lle pareza a ela. Vostedes comprobaron que efectivamente é así? Porque o que estou vendo é que non. E a min ensináronme cartas e claramente me din que non, porque á vista das facturas que pasa Viacua e á vista da carta non se correspondía. Ou seja, están pagando o
o servizo de abastecemento, saneamento e depuración. Están dados de alta en todos os servizos. Están pagando todos os servizos porque son abonados da auga, pero tamén do saneamento e da depuración. E díxelles que se lles van cobrar atrasos cando os teñen pagados. Pero vamos a ver, que control político administrativo se está facendo no Concello dese tipo de actuacións da empresa concesionaria? Como podes reclamarlle estes cartos a abogados que xa teñen pago os seus recibos? Aí falla algo. E non se está facendo unha fiscalización conveniente das actuacións da concesionaria. Por tanto, rogámoslle que revisen o que están facendo. E que fagan un decreto do que está dicindo. Se hai casos que non digo que non, pero, primeiro revisen e casen a facturación, facturas que se están emitindo e que se levan emitido nos últimos anos, que están en poder da concesionaria, contrástenas co que se está perdindo a mesma concesionaria, que ten a mesma documentación. Que pasa? A concesionaria emite unha factura e despois non a contabiliza? E despois reclámalles a eses veciños que non pagaron? Que pasa aí? Aí pode pasar moitas cousas, Entón, as cousas fanse seriamente e fanse dentro do Concello que ten que solicitar información e ten que contrastar que todo o que está mandando a concesionaria é correcto. E a alcaldía teria que ver. Pois non se fixeron estas altas no saneamento, que non digo que non, pode haberlas, pode haber, efectivamente. Ou incluso hai vivendas que teñen obrigatoriamente que estar pagando saneamento e non están enganchadas. Non o sabe iso. Iso sabe, verdade? Non teñen que estar enganchadas. O saneamento é de obrigado pagamento. Se está accesible, evidentemente. Se pasa por dentro dunha casa, a casa non engancha, pero ten que pagar o saneamento ainda que non esteña enganchada. É así. Porque un servicio municipal de carácter obrigatorio. A auga non. Pero o saneamento sí. Entón, eu non sei o que están facendo. Revisen, rogo que revisen o que están facendo, porque non ten pés nin cabeza. Pero bueno, con ese tema de Viacua. A continuación, no camiño as obras do Cadaval deixaron unha fochanca ali importante na zona, que cada vez está máis grande. Cando teñen pensado reparala? Habrá que preguntar aos de Viacua, que foron quen a deixaron a... Non é aí. Non é esa? Non. É na subida. Na subida, efectivamente. Onde escaravellan ali os coches, sí. Precisamente mañá quedei co da empresa ali. Mañá van a ver, vale. Sí. A ver, veremos mañá xa tapan tamén. No. Vou revisar ali co... Ainda vai revisar, non? Bueno, pois falta fai que revise. Algo máis que iso tamén. Vale, bueno, pois se revisan, boteñe por ali algo porque está a cousa complicada. De camiño que revisan, pois botenlle algo xa, que aquilo non se ten tal, e a ver se resolve. Porque a nos sorpréndenos ver o alcalde que iso xa está, iso hai garantía, iso tal, pero ao final ali o fuchanco se mismo, non o cambian, non? E a ver se resolven ese tema. Porque eu xa lle comentei tamén que quedara mal, pero non vimos que actuaran, entón, bueno, pois non lle dou tempo antes do pleno, despois. Despois tamén quedaron nese sitio quedaron espellos poñer. Vanos poñer. Onde no Cadaval? Sí. Tamén van revisar iso mañá? Si van? Se van revisar mañá os sitios dos espellos? Non. Iso non foi falta revisalo? Bueno, pois acórdense de poñelos. E aproveitando que teñen que coller unha rolada de espellos, pois miren, entre o camiño que está, que é máis necesario que non poñen unha señal de camiño cerrado cando non hai tal camiño, se apuraran tanto a poñer un espello no cruce da encrucelada entre a Pedra do Couto e Formarís, evitábanse perigos ali tamén. Ali tamén hai que poñer un espello. Xa de fai moito tempo, ademais.
Porque os coches que veñen de arriba non ven os que veñen dun lado, nin os que veñen de baixo, non se ve nada. Entón aí hai falta de visibilidade, hai un problema, hai que mirar un sitio para poñer ali ben un espello e que haxa visibilidade. Porque non encontro así. Entón, os que veñen de aquí non ven os que veñen de aquí, e os que veñen de baixo non ven os que veñen de arriba nin os de outro lado, non se ve. Tal como está aquel cruce. Entón, acórdense dos do Cadaval e acórdense tamén do cruce da Pedra do Couto. Despois, que fixeron coa... Bueno, temos un expediente aí en estudo na Comisión de Asuntos de Pleno que é sobre o Camiño do Río, bueno, ese camiño que tal, que, bueno, a situación das cadeas é a mesma. Van facer algo en relación a iso, aparte de van completar o expediente, pediron os informes, canto van tardar os informes? Non sabemos canto van tardar. Pero Están pedidos? Sí, están pedidos. E a cuestión está en que teñen que, eu sei desde o principio, que diriman o que teñan que dirimir e o... Pero onde está a providencia? Porque nós no expediente non podemos ver a providencia. Bueno, pois xa ya buscaré, pero evidentemente... Non, a mí con que me diaces o expediente, que yo vou solicitar por escrito, evidentemente, quero ver a providencia. Moi ben, este foi xa un asunto tratado máis plenos, tamén tratado... Sí, pero a providencia ninguén a veu. Tratado tamén cos servicios de urbanísticos. Verbalmente. Sí. Entón non corren os prazos, vale, parecernos moi ben. Miren, vostede fai unha providencia e ten un prazo para facer un informe. Que iso sabe o que yo informou a secretaria nese outro expediente que comentan antes do Pai das Viñas. É dicir, presentalle a secretaria o último día, a última hora do venres, para fágame bueno, te quero pagar isto, teño que pagar isto, a última hora, e dillo ali claramente. Ou seja, de repente non hai tempo para facer as cousas. Despois, por o que lle parece, prolonga. Pero non, eu quero ver a providencia. Como a fai para unha cousa, que hai que facer dun minuto para outro, tamén o pode facer para este caso do Río, que xa levamos 3 meses bourando en vostede. A ver se fai algo. A parte de dar largas. Entón, solicitarei por escrito acceso ao expediente xa que me di que non está por escrito. Para comprobar que efectivamente sí que está por escrito que temos que volver á comisión, pero xa cos informes e cos prazos todos claritos. Non cando lle parece a vostede. Nós non lle damos 15 minutos para firmar, Temos prazos máis amplos, pero, ainda así, hai uns prazos legais. Eses prazos legais hai que cumprilos, obrigatoriamente. E polo que vemos, nada hai. O mesmo co Camiño de Formarís. Igual que no Camiño do Río, tamén a moda de poñer cadeas. Penso que ven todo da mesma factoría. Hai algunha providencia pedindo os informes? Sí. Desculpe. Sí, a ver, levante. Do Camiño do Río, concretamente, hai providencia. Feito hai dende marzo, se non lembro mal. Cando solicitase o expediente o poderá ver. Pero está pedida mínimo de marzo está pedido o informe dos servicios técnicos. Do Camiño de Formarís, falolle de memoria, pero outro tanto similar. Eu teño que mirar. Pero tamén solicítase informe técnico ou informe urbanístico precisamente para dirimir que tipo de paso hai, que tipo de propiedade é, se ten que estar a cadena ou non. Que é o informe que precisamente necesitamos para poder continuar con isto. Non está no expediente, seminar, vale. Camiño de Formarís tamén lle vou ter que pedir acceso ao expediente, porque, dime, a providencia do Camiño do Río estaba desde marzo, pero a nós non nos ensinou esa providencia no expediente. Esa providencia non existía. Había outra cousa, que era un documento que non tiña nada que ver con iso. Entón, además era de outro asunto.
non era tal providencia, que non sei onde vai esa providencia, debe estar perdida. Entón, se hai un expediente, ese expediente está aberto, non hai unha providencia que obrigue á resolución e a emisión de informes, evidentemente, aí non está facendo nada. Esa é a conclusión directa e clara. Camiño de Formarís, evidentemente, despois de 2 anos e pico, que foi a última solicitude que fixen a min ninguén me notificou máis nada sobre ese expediente, pero que absolutamente nada. Non está resolto. Providencia. Pois vendo o que está facendo o Camiño do Río, tamén dubido que fixera nada no Camiño de Formarís, máxime cando vostede non lle chega a documentación ao defensor del pueblo, que lle está reclamando. Non achegou o expediente ao defensor del pueblo. Por qué? E mire que non lle leva pedido, Si leva 2 anos pedíndolle a vostede que faga, que lle chegue a información e que lle diga que pasa. E non o fai. Por sistema, que ten que ocultar? O que lle falta? É dicir, que sen resolver as cousas se resolve todo o demais. As cousas resolvense con insultos, con falta de respeto, veciños que van aos seus terreos alí, que non poden nin pasar tranquilamente. É dicir, aquilo é, unha batalla campal, non, o seguinte. Pero faltas de respeto continuas. A nos isto nos viñeron a bater no noso portal. É dicir, pero ustedes que se creen? Tanto tempo lle leva derimir un camiño? Home, se leva, pois iso, xuntar 23 documentos, ou 29, os que señan de queixas e suxestións, 2 meses, eu o camiño non o vexo, Con vostede non o vexo, hasta por lo menos 2050. O Concello non ten documentación propia que acredite esa titularidade? Seguramente que non. Pero, home, acabanse de meter a facer aí un prezo público entre Río de Monín Público e Marítima Terrestre e aquí, que máis dá? A min son cousas que me sorprenden soberanamente. Pero hai documentación histórica. Estou esperando por vostedes. Esperando, Eu xa sei por onde vai o camiño e sei por todo. Porque hai documentación de sobra para saber por onde van os camiños, se se quere, E mire se non hai documentación de sobra. En todos os lados, ademais. Busque onde busque, aparece. E mandar un correo electrónico e xa lle ven de volta. Mire que fácil. E ando con escrituras, con non sei que se temos que ir pola casilla. Pero que contestacións son esas? Que contestacións son esas? Hai documentación municipal, xa lle dixe. Que o acredita porque a un veciño non se lle manda repoñer un vial cando non é municipal. Iso primeiro. Está por escrito. Está por escrito, Ou senón, pois xa que é tanto propiedade privada, pois que indemnicen os que fixeron o traballo aí. Porque para algo terá que ser, terán que pagalo, digo eu, non? Se tanta propiedade privada que non a é, Xa yo digo. Xa yo digo e xa teño clarito. E con documentos. Clarito e con documentos. Que é no que se basean outros concellos normais, por todos os lados, saben? E que piden a documentación onde teñen que pedila. Que parece que aquí pois non vale nada, e todo está mal, e todo non sei que. Non, mire, a documentación de sobra, que acredita a titularidade dos bens. E incluso aparece nos documentos paso público. Paso público. P. público. E non hai escapatoria. Pero claro, como todos son moi listos, pois hai que deixalos. Facemos un receso. Sí, facemos un receso que irán.
Adiante, por favor, continúe. Continuamos. Entón, pois, a salvagarda dos camiños que fai vostede, camiños públicos, de uso público, non existe. O Camiño do Río, non sei, supoño que será de titularidade privada, aí sí, pero sí que hai un paso a un ben patrimonial, ese outro tema. Pero o camiño que lle estou expoñendo é de titularidade pública, porque vai a unha fonte pública, tuvo uso público, sempre, e aparece claramente na planimetría. É que non hai máis nada que discutir, aparte de que aparecen documentos oficiais deste Concello e de outras administracións. Que máis queren? Busquen, se queren. Eu non lles vou facer o traballo, teño claro, e cando me digan que acabaron, ou se non antes, porque ao mellor eu xa vou por outra vía, xa me canso de aguantalos a vostedes e as súas convenencias e a veciños que son absolutamente faltas de todo tipo de respeto a veciñanza, as persoas que pasan por ali, que xa me dieron as queixas de todo, e que xa dixeron e que lles vai chegar, porque a ver, hai xente que incluso quere falar con vostedes, porque que lles parece impresentable o que están facendo ali. E van falar con vostedes. Xo dixer claramente, ademais, porque ademais insultos graves, gordos, pero vamos a ver, que eso non se pode permitir. Pois se creen ali, porque como o alcalde non fai nada, pois mira, xa está. Non. Non pode ser. Ponte de Formarís, que pública. Vostede dixo que tiña estudiando iso tamén ten que estudiar a fonte. Revisou algo desde a última vez? Xa fixo privada, volveu na pública, que fixo en todo este tempo? Pero isto non vai en liña coa pregunta que acabamos. Pero unha cousa é o camiño e outra a fonte, porque vostede tamén puxo en cuestión a fonte. Eu non lle preguntaría pola fonte se vostede non puxera en cuestión a titularidade pública da fonte. Evidentemente. Para min é o mesmo caso, a ver, comillas, ou relacionado. Eu non lle vou preguntar pola fonte. Se vostede cuestiona por titularidade da fonte, pois eu teño que preguntarlle pola fonte, claro que sí. Non foi, eu non pregunto por preguntar, eu pregunto porque vexo que hai determinadas cuestións que vostede non ten claras, entón pregúntolle a ver que fixo. Se segue apoiando que seña privada, se que sexa pública. Veña. Eu non apoio nin que sea privada nin que sea pública. Eu apoio o que din os informes ou o que dirán Que informes? os informes que o determinen, que determinen. de urbanismo. Cando este o informe, esa será a postura. Cando esteña. Cal é o prazo de emisión de informes? Sabe o prazo de emisión de informes? Desde que hai unha providencia da alcaldía, Pregúntolle. Sábeo? Dun minuto para outro? Dependendo da urxencia do asunto. Como fai vostede para determinar unha cousa e outra? Non me responde. Xa non o sabe. Mire, señor Pérez Avellán, non estamos aquí para xogar ao trivial. Se ten algunha pregunta que facer, faga, e se non pasa a seguir. Estou preguntando, cal é o prazo que... Cal é o prazo... A ver, a pregunta é clara, concisa, eu non estou xogando trivial, eu estou xogando, é dicir, estou dicindo, cal é o prazo para vostede para facerlle un informe? É dicir, desde que lle levo preguntando este sitio, mire, xa podíamos estar saindo por la porta, pero que non lle vou permitir. Pois diga vostede o que ten que decir. Eu pregunteille que o que ten que decir algo é vostede, non que se xogamos o trivial. O trivial xoga vostede e a ser trilero tamén, que me parece moi ben. Sobre todo a ser trilero, iso sí, que o leva ben. Pero eu estou facendo unha pregunta concreta e vostede non me contesta. Porque pregúntolle, bueno, vostede ocorreuselle dicir que a fonte era privada, que había discusión, que o acceso era pola parte de abaixo, pola carretera, tamén o dixo. Que o camiño que estaba en dúbida a titularidade, vale. Pero de todo iso, como alcalde, que fixo para resolver esa situación? Cantas veces yo levo preguntado, cantos plenos yo levo preguntado? E ningún me deu unha resolución, o que quere dicir que vostede non quere resolver a situación.
E eu pregúntolle, que prazos teñen para emitir os informes? Porque vostede, supoño que dará prazos, pero a lei pon outra cousa. Para unhas cousas o prazo é dun día, de un cuarto de hora, de 20 minutos. Para outros casos son 10 días, para outros casos son un mes, para outro caso son 3 meses, para outro caso son 2050. Explíqueme. Porque é o que estou vendo, que hai distintos prazos para segundo que. Ese é o problema de fondo. Entón, xa lle dá igual. Vale. Mire, puxeron unha bala ali no cruce de Formarisos pola mañá e preguntan aos veciños que van facer o día 29 de maio. Ali. Hai unha valla. Sí. Van facer unha entrada para unha finca subindo á má izquierda. Non sei justamente cal é a finca. Vale. Solicitaron, pero que penso que a semana pasada, a Porto do Camiño. Corte de camiño? Mm. A que hora van cortar? Pois- Corte de camiño de cal? Cal camiño van cortar? Van cortar o camiño de Formarís? Si, eu penso que debe ser a media altura, máis ou menos. Media altura? Sí, o sea, non todo o camiño. O sea, a valla se puxo informativa debaixo para Sí. que se vire e tal, e mañá van facer as obras, polo visto. Mañá van facer as obras, se van cortar o camiño. Mm. Vale, importante saber porque os veciños non sabemos, Pois, Mañá como saímos dali? O pon no cartel da valla. Sí, pon no cartel, pero non sabemos cales son os motivos, ni sabemos a que ven iso, se vai ser unha corta total, parcial, porque ali tampouco van especificado. Nin horario tampouco. A partir das 8 da mañá. Non quero mentir, por iso non estou seguro, pero bueno, desde pola mañá empezará. Naturalmente terán que adaptarse, que saia a xente da casa, nin se dará máis remedio. Sí, a ver, iso sí, por suposto. Iso non haberá problema. Bueno, vale. Vale, é importante saberlo. E como concelleiro teño que preguntar aquí porque no outro sitio non podo saberlo. E os veciños pregúntame porque dicen, que pasa aquí? Vale. Outra pregunta máis relativa aos criterios de concesión de locais municipais. Estamos vendo unha serie de decretos que, bueno, autorizan o uso de locais municipais a particulares, a persoas particulares, e gustaríanos, porque, en principio, na concesión non se explica cal é o motivo, non? Nin cal é a finalidade para outorgar ese local municipal. Entón, gustaríanos que nos deixe unha explicación sobre iso. Sobre a autorización dos locais, pero dependendo de cada autorización, pois Non sei, nós non vemos, é que dependendo de cada autorización o decreto non especifica a finalidade nunca. Por iso lle temos que preguntar. Habería que ceñirse a un decreto en concreto e ver cal foi ese local, a data e o motivo. Normalmente adoitan ser pois algún tipo de evento deportivo entre amigos e familia, de carácter totalmente informal, adoitan ser algún tipo pois de celebración de algún cumpleanos de algún neno ou nena pequeno, senón pois evidentemente tamén a reunión de algunha asociación ou sociedade que solicita o local para facer ali a xuntanza. Eu creo que o 90 ou o 100% das veces son esos tres supostos, pero claro, habería que ver cada un deles. Vale. Ben. Pois nada. Pois con isto listo. Moitas grazas. Grazas a todos por asistir e levantamos, polo tanto, a sesión.